A todos os presentes e os que estades en liña e benvidos a esta edición do Parlamento Xove 2024, programa organizado, como saben, pola Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. Temos con nós para inaugurar esta edición na fase de bacharelato o IES Francisco Asorey de Cambados e o IES Nosa Señora dos Anxos Grandes de Lugo. Pois nada, o que teremos que decidir en primeiro lugar, sabemos que estamos aquí para debater acerca de se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial e o que debemos dilucidar é que equipo vai defender cada unha das posturas. Entón, un capitán ou capitana voluntario para decidir que postura teñen que defender o que queirades. Francisco Asorey de Cambaos a favor e Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo en contra. Por moitas grazas ás dúas. Moitas grazas e presentarvos aos membros encargados de xulgar este debate, Carlota Santalices, Alba Lorenzo e o que vos fala, Juan Andrés Bayón. Así que, sen máis, damos paso ao equipo que defende a postura a favor. Moitas grazas. Disculpad, ¿quién tiene el PowerPoint de los dos equipos? ¿Quién lo solicitó? Vosotros, ¿no? Sí. ¿Avisáis cuando lo queréis poner? Sí, xa, xa. Queremos poñelo xa, por favor. Xa? Vale. Xa. Está aí. Este. Tes mano. Vale. Apunta aquí, por favor. Así. Este aquí o controlo. Prometeo é un titán da antigüedade clásica que roboulle o lume aos deuses para darllo aos humanos, concedéndolle así un gran poder. Así pois, Zeus enfadouse moitísimo e castigouno encadeando a unha pedra e que unha aguia pola noite fora e coméralle o fígado. Como este era inmortal, rexenerábase polo día e a aguia volvía pola noite causando así un castigo eterno. Moi boas tardes, eu son Lucía de la Paz Grande e veño do Instituto IES Francisco Asorey, xunto de Cambados, xunto aos meus compañeiros Héctor, Anxo e Diego, imos defender a postura totalmente a favor de que os estados deben limitar o desarrollo da intelixencia artificial. Así pois, consideramos que antes debemos definir uns conceptos que, como por exemplo, o que entendemos por Estado, que son os gobernos e todo o aparato de institucións dun país. E por outra parte, temos a intelixencia artificial, que recollemos a definición da páxina web de IBM, que esta é unha empresa que a define como a intelixencia artificial un campo que combina a información e sólidos conxuntos de datos para permitir a resolución de un problema. Vamos a falar de empresas tanto de Estado, tanto en plural e singular, diferentemente, e referímonos á intelixencia artificial pola abreviatura IA. A intelixencia artificial é como un relámpago na noite que pode causar maravillas e temores. Así pois, os gobernos álzanse como guardiáns sopesando a seguridade e a ética. Deben as máquinas estar controladas, os seus algoritmos estar limitados por leis humanas? Pois, ben, esta pregunta retumba no pasillo do tempo, porque limitar a intelixencia artificial é un acto de prudencia e un freo á súa potencia, porque os algoritmos que serán? Os nosos aliados ou os nosos verdugos? Pois a nosa tese é que os estados teñen o deber moral e político de limitar a intelixencia artificial e a basamos en tres sólidos argumentos. O primeiro argumento é o argumento. Moral ou sociopolítico, no que, remontando a teoría de Marx, xa fai tempo atrás, hai unha loita de clases, a clase dominante e a clase dominada, que esto fixo evolucionar a historia ao longo do tempo. Actualmente hai un avance moi grande no sector cuaternario, o cual, que é o sector da informática e da tecnoloxía, o cual pode influir moitísimo nas fontes de búsqueda e na opinión pública, poñendo así en risco a nosa democracia. O noso segundo argumento é o argumento histórico, que xa vai tempo que a tecnoloxía estáse desarrollando de forma moi rápida e os estados deben limitala, así, por exemplo, como pasou na industria nuclear e na industria farmacéutica, que tiveron que tomar medidas para limitala, o que causou positivas consecuencias. Por último, temos o argumento económico, que actualmente o sector cuaternario está crecendo moito e pode influir na estrutura política e superestructura. Así que, só me queda preguntar, seremos nós os novos Prometeos? Moitas grazas. A todos. Vale, a ver que... Teño que darlle o... Aquí mostro o gráfico. Teño que darlle... Non. Aquí mostro o gráfico este que Non sei se eles teñen que... Eles teñen, vale. Pois vamos a utilizar A tesis, toma, teño eu aquí unha. Sí, claro. Sí. Pero o sea, vai, sí, en conta. Argumento económico. Vou. Que no, xa. Claro. Vale. Moitas grazas, Lucía, pola túa intervención. Damos paso ao equipo que defende a postura en contra. O único que vexo que pode atacar é isto. Non sei se Yo nací en un pueblecito como de otro cualquiera. Era de esas niñas que corría por la calle, que jugaban con muñecas. Pensaba que vivía feliz junto con mis madres, María y Pilar, y junto con mi hermana Alicia. <clears throat> Pero ahora ya he crecido. Ha llegado el momento de que me vaya y dé paso hacia la gran ciudad. Pero no estoy muy segura de que a mi familia le haga mucha gracia. Muy buenos días, mi nombre es Bianca Rivero y hoy junto con mis compañeras Alicia, María y Pilar, represento al IES Nosa Señora dos Ollos Grandes en este debate. Ante la pregunta formulada de si el Estado debería poner límites en el desarrollo de la inteligencia artificial, nosotras respondemos que es una malísima idea. Debido a esto, hemos desarrollado nuestra tesis. El miedo es la peor de las limitaciones. Antes de comenzar, cabe dejar en claro una serie de conceptos. En primer lugar, el propio concepto de inteligencia artificial, que según el Plan de Recuperación y Transformación del Gobierno de España, es un campo de la informática que se enfoca en crear sistemas que puedan realizar tareas que normalmente requieren de inteligencia humana. En segundo lugar, el empirista John Locke nos define Estado como aquella institución encargada de proteger los derechos naturales, entre ellos la vida o la libertad, para el bienestar ciudadano. Y por último, el concepto de desarrollo, que se define como el conjunto de cambios que se experimentan. Debido a esto, hemos desarrollado nuestros tres argumentos. El primero, argumento de límite. El segundo, argumento de humanismo. Y el tercero, argumento de avance. En nuestro primer argumento de límite, establecemos que no podemos establecer límites a nuestro desarrollo, a nuestro pensamiento o uso de la razón. Como afirma el filósofo Wittgenstein en su Tractatus. A su vez, la inteligencia artificial es una extensión de nosotros mismos, que trata de superar nuestras limitaciones. Es por eso que no debemos ni podemos establecer límites. Pues estos vienen a la par de la ciencia, tal y como afirma el investigador Amador Menéndez. Es por ello que el Estado no debería de entrometerse. Nuestro segundo argumento, de humanismo. Naturalmente, ofrecemos una visión plenamente antropocéntrica, pues proponemos una base que tiene como referencia el humanismo digital. Aquel que recupera los valores clásicos teniendo a la persona como punto de referencia y poniendo la tecnología a su servicio. A su vez, promueve la ética y los valores para desarrollar los grandes retos. El ser humano es el centro de todo y es por ello que emplea la inteligencia artificial como amplificación de sus capacidades. Según el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, serán cerebros de letras los que logren instalar valores éticos y cívicos en la tecnología, y no el Estado como tal, pues personas con carreras tales como historia o filosofía serán las que den forma a esta nueva tecnología. Por último, nuestro argumento de avance. Las personas seguimos las bases que instauró Aristóteles en su época, y es que el ser humano, ante todo, busca la felicidad, la cual hallamos mediante la evolución. Fijémonos un segundo y démonos cuenta de todo lo que hemos encontrado gracias a la inteligencia artificial. Estoy segura de que saben de lo que les hablo cuando les menciono películas como Star Wars o Avatar. Coincidirán en que son películas de ciencia ficción, pero actualmente nos estamos adentrando en la ciencia realidad, tal y como afirma el experto en inteligencia artificial Mo Gawdat en su obra La inteligencia que asusta. En consecuencia, podemos decir que pertenecemos a la aldea global de Marshall McLuhan. Les pido, por favor, que abran los ojos y dejen de ver todo lo que es mínimamente impresionante como un auténtico peligro. Por eso les digo, el miedo es la peor de las limitaciones. Recapitulando, estamos totalmente en desacuerdo sobre el hecho en que el Estado ponga límites en el desarrollo de la IA. Esto lo evidenciamos con nuestros tres argumentos. El primero, de límite, no podemos establecer límites a nuestro propio desarrollo. El segundo, de humanismo, en el cual proponemos un humanismo digital con una visión antropocéntrica. Y el tercero, de avance. La felicidad la logramos mediante la evolución. Dejamos atrás la ciencia ficción y nos adentramos en la ciencia realidad. Y ahora estoy convencida de que mi destino en la ciudad será espléndido. No haré caso a mi familia, no pueden retenerme de por vida. Moitas grazas pola intervención, Bianca. Damos paso á primeira refutación do equipo que defende a postura a favor. Imagínense una ciudad llena de coches, llenas de tráfico, llena de automóviles. Unos automóviles sin control, sin un equipo de policía que los pueda regular. Bien, para nosotros, estos automóviles son como la inteligencia artificial, necesitan de alguien que los guíe. Para nosotros, este grupo de policía, este equipo de policía, sería el Estado, los Estados, ¿no? Entonces, nosotros defendemos que los Estados tienen el deber moral y político de limitar la inteligencia artificial. Para ello, como ya dijo nuestra compañera Lucía en la introducción, nos basamos en tres sólidos argumentos. Para empezar, debemos empezar con el argumento moral. Bien, en este argumento moral, básicamente a grandes trazos, lo que defendemos es que hay que mantener el status quo actual. El status quo actual que se identifica con la democracia, que es el sistema de gobierno imperante en la mayor parte del mundo. Bien, ¿por qué debemos defender este status quo actual? Pues bien, como decía Churchill, la democracia es el peor sistema de gobierno a excepción de todos los demás, ¿no? Es un poco retórico incluso. Bien, debido a la revolución técnico-científica que se está dando últimamente en el mundo, que está afectando, como mencionaba también nuestra compañera, al sector cuaternario y a esta cuaternarización, esto sumado a las características de la posmodernidade mencionadas en la obra de Pedro Baños, como vemos aquí en libros como La encrucijada mundial, Que estas características serían, pues, entre otras, la globalización, el auge de las masas o la infantilización social, pues contribuyen a que la inteligencia artificial y estas nuevas tecnologías se consideren un arma de control de la opinión pública. Bien, además, estas nuevas tecnologías van a dar paso a un cambio estructural y a un cambio en el modo de producción que va a generar una serie de contradicciones, pues van a estar dos modos de producción coexistiendo a la vez, esto atendiendo a la filosofía marxista, y por tanto se va a dar paso a una lucha de clases, ¿no? A una lucha entre dos clases dominantes que va a destruir pues la superestructura actual, lo que pondría en peligro que siguiese existiendo esta democracia. Bien, damos paso a otro argumento, que es el argumento histórico. En numerosas ocasiones a lo largo de la historia se ha demostrado que el Estado es más capaz que cualquier otro organismo o que nadie de poner límites a nuevos problemas, nuevos desafíos y sobre todo temas relacionados con las nuevas tecnologías, ¿no? Para esto nos basamos, por ejemplo, en el tema de la energía atómica y la energía nuclear. Como bien sabéis, en el siglo pasado hubo una serie de problemas y una serie de guerras que afectaron a esta energía atómica y a esta energía nuclear. Y el Estado, en organizaciones como el Organismo Internacional de la Energía Atómica, ha demostrado ser capaz de poner límites y establecer límites al desarrollo y a la investigación y al uso también de esta energía atómica. ¿Y no cree usted que la investigación científica y técnica, según defiende el CSIC, es un derecho fundamental y entonces los estados estarían coartando nuestro avance? Bien, también mencionáis en vuestro argumento de avance y en vuestro primer argumento que no debemos establecer límites a nuestro desarrollo, ¿no? Es lo que defendéis. Pero este desarrollo se ha demostrado a lo largo de la historia de la humanidad que no siempre es bueno. Hay veces que el avance científico da lugar, por ejemplo, a terrorismo. ¿A ustedes esto le parece bien? Pues a mí no. Entonces, otro ejemplo de regulación del Estado ha sido maravilloso en el ámbito, en la industria farmacéutica, donde se encargan, pues, también en distintas leyes y organismos, por ejemplo, del gobierno español, del Estado español, de limitar los fármacos, como por ejemplo en este libro que veis aquí, de Food and Drug Administration, donde se narra, pues, este control de fármacos, ¿no? Y por último, vamos a dar paso a nuestro último argumento, el argumento económico. Este argumento económico tiene un poco que ver con el moral y básicamente es la defensa de este mismo status quo, pero más centrado en esta cuaternarización de la que hablábamos, ¿no? Estos peligros y estos riesgos que pone esta amenaza sin precedentes, que se trata de la nueva inteligencia artificial, ¿no? Para esto nos basamos en, como decíamos antes, la filosofía marxista y que se están generando una serie de contradicciones en nuestras superestructuras. Entonces, para concluir, defendemos la tesis de que el Estado, los Estados, tienen el deber moral y político de regular la inteligencia artificial. Gracias. Moitas grazas, Héctor, pola túa intervención. Damos paso ao equipo da Nosa Señora dos Ollos Grandes para facer a súa refutación. Escoitaron o que dixo a miña filla Bianca? Dice que quere marcharse vivir á cidade. Está claro que o noso pobo é pequeno, pero aquí nunca lle faltou de nada. Ademais, imixínense agora nunha cidade, con esos altos edificios, coches por todos lados. Ademais, hai perigo en cada esquina. Sempre vai haber xente malintencionada que te poida atacar e até roubar. Sen dúbida, aquí no pobo estará moito máis segura. Bo día, excelentísimo xurado, compañeiros debatintes e querido público. O meu nome é María Díaz e vou ser a encargada de realizar a primeira refutación completamente en contra frente á pregunta planteada neste debate. Debería o Estado limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Permítame comenzar esta intervención recordándolles a nosa tese. O medo é a peor das limitacións. Para respaldar esta tese contamos con tres argumentos. Un primeiro argumento de límite, un segundo de humanismo e un terceiro de avance. Antes de comezar cos meus argumentos, gustaríame falar sobre os seus. Dixeron na súa tese que os estados teñen o deber moral e político el de delimitar. Eso contrasta moito co noso argumento de límite. Co noso primeiro argumento, co de límite, perdón, que me equivoquei. Non debemos limitar a intelixencia artificial, porque esta misma creouse para superar as nosas propias limitacións, ofrecéndonos así eficacia e ferramentas. Porque xa o dicía o investigador e científico Amador Menéndez no seu libro A historia do futuro. A tecnoloxía fíxonos máis libres. Permitiunos quebrar limitacións, incluídas as relativas á discapacidade humana, e a medicina, a ciencia, a exploración. E eso, señores, eso é liberdade. Tamén mencionan vostedes os seus tres argumentos teñen un moral. Un segundito. E que gustaríame decir que as igualdades, señores, existían antes da intelixencia artificial. O mal uso sí que as pode aumentar, pero tamén as pode frenar. Como demostramos neste gráfico? As desigualdades aumentan, pero tamén aumentan os postos de traballo e aumentan as empresas, o sea, tal. Randstad Research, Centro de Estudios do Mercado Laboral, así o demostra neste gráfico. E agora sí, a súa pregunta. Nós entendemos que a intelixencia artificial, tal como a amosa Pedro Baños no seu libro O dominio mental, supón de algún xeito un novo xeito de atentado potencial contra a integridade individual, porque supón un motivo de control mental de cada individuo, pero tamén de control social. Neste sentido, defendemos que o Estado ten que limitar. A que responderíades vos a isto? Como non vamos a limitar isto? Isto ten que ser limitado por seu bo uso. Reformule a pregunta, por favor. A pregunta vén a ser, como podedes defender que non debemos limitar algo que pode servir de instrumento para o dominio social e o dominio mental de cada individuo? Para eso contamos cos algoritmos éticos e ademais contamos con esta gráfica do Estatista, donde se menciona que as desigualdades aumentan axudan na educación, porque como poden ver, os países menos desarrollados, aumentan a educación e aumentan os postos de traballo gracias á intelixencia artificial. Ahora, si me deixan, continuo cos meus argumentos. Temos un segundo argumento, o de humanismo. Sostemos unha base que ten como referencia o humanismo digital. Os medios digitais atópanse ao noso servicio para unha amplificación das nosas capacidades e nós somos os que temos o control. E precisamente a eso se debe que as facultades humanísticas sexan as máis buscadas e importantes para o desenvolvemento da IA. E se non, miren vostedes o abraiante interés que amosan as empresas tecnolóxicas por humanistas. E empresas que poden ser Google, que anunciou que contratará a máis de 4.000 humanistas nos próximos anos. Así, a transformación digital está potenciando cada vez máis a disciplina das humanidades. Vosotros decís que la tecnología fue creada para superarnos, pero sin embargo nosotros opinamos que, aunque fue creada para esto, no fue creada para sustituirnos. ¿Cómo podéis defender eso? Non defendemos eso. Sí, defendemos eso. Humanismo... Reformule a pregunta. Básicamente vengo a decir que la tecnología fue creada para superar nuestras capacidades, pero no para sustituirnos tampoco en el ámbito laboral o político. Porque eso xa o dicía José Ángel Alonso, o director da empresa global KPMG, que a IA non vai ser capaz de reemplazarnos, aunque intente, porque nós temos características intrínsecas aos humanos como poden ser o pensamento, o crítico, a empatía, os sentimentos, e eso a IA non vai poder desarrollar. Contamos tamén cun terceiro argumento, o de avance. Señores, avanzamos ata chegar á sociedade de hoxe, ata chegar ao que somos. Estamos na era digital. Xa o demostraba Marshall McLuhan co seu concepto de aldea global. E falando precisamente da aldea global, gustaríame facer unha viaxe pola aldea global, pasando polo argumento de límite, polo de humanismo e polo de avance. Moitas grazas. Moitas grazas, María, pola túa intervención. Damos paso á segunda refutación do equipo que defende a postura a favor. a presentación, por favor. Sí. Bueno, para comezar a miña intervención, gustaríame citar un dos mellores aforismos do famoso autor romano Séneca. Dum inter homines sumus, colemus humanitate. Mentres que somos e vivimos entre homes, debemos de coidar da humanidade e queremos seguir sendo homes. Neste sentido, entendemos que a intelixencia artificial de algún xeito coarta a integridade individual de cada individuo. En este sentido, é un novo xeito de alienación. Hola a todos, eu son Anxo Pérez Crego, xunto cos meus compañeiros vou a defender a postura de que o Estado ten a obligación moral e política de limitar a IA e tomar medidas en este asunto. Así pois, baseámonos no primeiro argumento. Como podedes ver, o primeiro argumento político-social parte dunha lectura social que se basea no libro de Pedro Baños La encrucijada mundial e noutro que é El dominio mental. Así pois, entendemos que a intelixencia artificial é unha nova ferramenta de control mental que pode coartar a liberdade de cada individuo. Falamos de chips que se poden impoñer, falamos de outro tipo de tecnoloxías. Neste sentido, supón un atentado, pero tamén é un instrumento no contexto da cuaternarización de control da información a través de algoritmos. Neste sentido, creamos que pode coartar tamén a capacidade de cada persoa e tamén da sociedade de levar a cabo unha lecturas libres do que está a ocorrer no mundo. Citamos a Marx porque nos baseamos tamén na súa visión do mundo, na súa lectura. Tamén temos un argumento histórico. No noso argumento histórico baseámonos, queremos demostrar que ademais o Estado é un instrumento máis eficiente para levar a cabo este tipo de intervencións. Falamos de exemplos históricos, verídicos, empíricos, demostrables. Podemos falar no caso de enerxía nuclear, podemos falar de bombas, podemos falar de moitas cousas, os exemplos son claros. Por exemplo, na pandemia o Estado interviu e nós consideramos que o fixo moi ben. O Estado pode ter as súas fallas, certamente, pero nese sentido consideramos que a pesar dos erros que poida ter, é un instrumento máis eficiente. Non hai outro tan eficiente como o Estado e os Estados están a amosar día a día. Por último, temos un terceiro argumento, que é o argumento económico. Sí. Fala vostede sobre bombas, pero que pasa coa medicina ou educación? Non se Bueno, nese sentido o Estado tamén intervén, non? A medicina, por exemplo, no sector farmacéutico, quen se encarga? As axencias estatais son as que se encargan de vixilar a produción de fármacos. Entón, neste sentido, creemos que aí o Estado tamén está a amosar a súa capacidade. ¿Y qué medidas propone su equipo para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial por parte de las bueno, empresas? No, por parte? De las empresas, o sea, a las empresas por parte del Estado. Bueno, nós entendemos que o sea, espera, non entendí a pregunta, pode repetir. ¿Qué medidas propone su equipo para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial a las empresas por parte del Estado? Bueno, nós entendemos que o Estado ten que facer unha clara intervención e como se manifesta esa intervención concretamente? Bueno, haberá que limitar, pois, por exemplo, naqueles casos que a intelixencia artificial supoña unha medida, pois, falábamos de control mental, non? Neste sentido explícano moi ben Pedro Baños no seu libro O dominio mental, que aí hai unha gran ferramenta de control mental, porque a través de chips, por exemplo, que se poidan implantar, pero tamén falamos a nivel social, como unha medida de control da información. Neste sentido, haberá que intervir no mercado, porque senón supón un novo xeito de alienación. Paso ao noso terceiro argumento, que é o argumento económico. Nós falamos dunha revolución científico-técnica que explica no seu libro Harry Braverman Trabajo e Capital Monopolista. A partir dos anos 70 e 70, unha serie de economistas, entre eles el, todos de corte marxista, entenden que vai haber un cambio na estructura económica, por exemplo, en Europa e tamén en Estados Unidos. A partir destes anos, a revolución científico-técnica provoca, sobre todo, o feito de que o capital, hai un cambio na estrutura do capital, do capitalismo. Ahora, a intelixencia artificial, concretamente, pero a tecnoloxía deixa de ser unha ferramenta máis e pasa a ser parte íntegra do capital, do que dispoñen e as estruturas económicas das potencias mundiais. Neste sentido, entendemos que este cambio social na dinámica de loita de clases supón un novo xeito de producir e, por tanto, supón unha nova loita de clases. Unha nova loita de clases na cal temos unha superestructura cun modo de produción determinado que a sustenta e temos tamén unha nova clase. Esta nova clase supón unha nova loita de clases. Cara a onde levará esta loita de clases? Acabará co status quo actual? Acabará coa democracia? Podemos permitir O remate da democracia. Donde sostemos esto? Pois tamén en La civilización en la encrucijada. Citamos así o autor checo Radovan Richta. Neste sentido, consideramos que o Estado ten a obligación de limitar a intelixencia artificial porque é un atentado contra a integridade individual e a integridade social do status quo actual e da democracia. Moitas gracias pola súa atención. Moitas grazas pola intervención. Damos paso á segunda quenda de refutación do equipo que defende a postura en contra. Señoras, señores, la familia Hoyos Grandes se está desmoronando. Ya han escuchado a mi mujer María y la verdad la entiendo a la perfección. La ciudad tiene sus peligros, como todo. Al descubrir el fuego, algunos se quemaron. Y al descubrir la química, otros se drogaron. ¿Qué pasará esta vez? Muy buenos días, mi nombre es Pilar y represento el segundo turno de refutación en la postura totalmente en contra a la pregunta formulada para el IES Nosa Señora dos Hoyos Grandes de Lugo. Le recuerdo nuestra tesis. El miedo es la peor de las limitaciones, la cual sostenemos con tres argumentos. Un primer argumento de límite, un segundo argumento de humanismo y un tercer argumento de avance. Ahora sí me gustaría atacar lo primeramente dicho por el equipo contrario. En su tesis sostienen que los estados tienen el deber moral y político de limitar. Mas, lamento decirles que esto es totalmente imposible. No solo no debemos, sino que es imposible y completamente inútil establecer límites al desarrollo, pues este es exponencial. En el caso de que los estados se pusiesen de acuerdo para cualquier medida, llegaría un punto en el que a la hora de hacer esta medida, la inteligencia artificial ya habría avanzado tanto que se quedaría totalmente escasa. Además, les presentamos el humanismo digital. En nuestro segundo argumento de humanismo, adaptamos al siglo XXI la corriente renacentista que se basea en el antropocentrismo. Lo que necesitamos no es limitar el desarrollo, sino conducirlo hacia algoritmos éticos, como propone la doctora Elga Nowotny en su libro La fe en la inteligencia artificial. ¿Y quiénes son entonces los encargados de modular este desarrollo?, se preguntarán ustedes. Pues no son otros que los que estudian la rama de humanidades y estudian nuestra condición humana. Los líderes de las humanidades digitales son justo lo que necesitamos para dirigir la transformación digital y garantizar la condición humana. Se lo repito una vez más, señores, no son límites lo que necesitamos, porque, como bien sostiene nuestra tesis, el miedo es la peor de las limitaciones. Además, defienden mantener el status quo. Mas esto es totalmente imposible, pues como bien dice nuestro argumento de avance, no estamos en una era de cambios, sino en un cambio de era. Abran los ojos. La era de la ciencia ficción ha terminado. Vivimos en la era de la ciencia realidad, pero la base de nuestra sociedad siempre ha sido la misma, las redes que nos conectan. Mas gracias a la inteligencia artificial, estas redes se han avivado, pues ahora son redes de información, como sustenta Manuel Castells. Aprovechémoslas e atrevámonos a ir más allá. Les proponemos la teoría del ilímite, como una capacidad de una persona de realizarse al máximo y rebelarse contra los límites socialmente impuestos, pues debemos recorrer el camino del descubrimiento sin imposiciones estatales de ningún tipo. Y permítanme decirles que si ustedes pretenden coartar ese derecho fundamental de investigación científica y técnica, no velan ustedes ni por el bienestar ni por los derechos humanos. Además, en su argumento económico hablan de una lucha de clases, la cual también sostenemos con nuestro cambio de era. Ya atacados sus argumentos, permítanme pasar a nuestra línea argumental. En nuestro primer argumento de límite, decimos que, como bien he dicho, la sociedad no está informada sobre el funcionamiento de los avances, como bien expone el Tractatus de Wittgenstein, por lo que los estados nunca se pondrían de acuerdo en ninguna medida. Más allá de esto, parémonos a pensarlo por un segundo. ¿Son los límites realmente necesarios? ¿Buscamos límites con el deseo de sostener tradiciones o realmente hay un argumento sólido tras esta propuesta? Permítanme responderles de antemano que es la primera. Según la definición de tecnología de Douglas Adams en su libro La Guía del Autoestopista Galáctico, todo lo creado tras nuestros 35 años es antinatural, totalmente irónico. Pero no se dan cuenta que limitar la inteligencia artificial sería totalmente ilógico, pues esta es una prolongación de las capacidades humanas. Y entonces limitarla sería limitar el avance humano. No deben tener miedo, señores. La inteligencia artificial no va a reemplazar las capacidades humanas, pues nuestras células son unas máquinas inteligentes perfectamente entrenadas, como sostiene el director de KPMG Lighthouse, José Ángel Alonso. Ya lo han visto ustedes y ya se lo hemos demostrado nosotras. Con nuestros tres argumentos de límite, es totalmente imposible e ilógico establecer límites. Un segundo argumento de humanismo, pues lo que necesitamos son algoritmos éticos y humanistas digitales. Y un tercer argumento de avance. La inteligencia artificial es una prolongación de nuestras capacidades. No podemos limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, pues, como bien he dicho, estaremos limitando el avance humano. Recuerden, el miedo es la peor de las limitaciones. Mas fíjense, el hombre avanza y sabemos lo que tenemos entre manos. Así controlamos el fuego y salvamos vidas gracias a la química. Y ahora que lo pienso, si yo hubiese tenido la misma oportunidad que mi hija Bianca, yo también me hubiese ido a la ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas pola intervención. Damos paso á quenda de conclusións do equipo que defende a postura en contra. Puedo empezar cuando quiera. Hoy, mi hermana Bianca vuelve por fin a casa a comer después de muchos años en la ciudad y está muy feliz. Lo cierto es que aunque algunos de sus compañeros no han tenido la mejor de las experiencias, sin duda los peor parados han sido los que no se han aventurado. En todo caso, mi nombre es Alicia Burón y vengo a presentarles la conclusión totalmente en contra ante la pregunta propuesta, sosteniendo nuestra tesis, el miedo es la peor de las limitaciones, con nuestros tres argumentos de límite, de humanismo y de avance. Pero antes de referirme a la postura contraria, sostienen sus tres argumentos, uno moral sociopolítico, el cual nosotros hemos refutado con nuestro primer argumento de límite, porque no debemos limitar lo que nos trae avance, como hemos evidenciado con esta gráfica en la que la educación ha sido mejorada en países en vías de desarrollo. En segundo lugar, sostienen su argumento histórico, en el que dicen que como ante fuerzas nucleares y el armamento debemos regularnos. Pero lo cierto es que no podemos regular, como ha sostenido mi compañera Pilar, algo que avanza a tal velocidad que no daríamos llegado a ello. Y en su tercer argumento económico, sostienen que la revolución científico-técnica dará lugar a un cambio de estructura económica. Pero lo cierto es que estas estructuras económicas han existido desde siempre y, por tanto, la inteligencia artificial no hará nada por ellas. Durante el debate fueron formuladas una serie de preguntas al equipo contrario, las cuales no fueron capaces de contestar con total seguridad. Les preguntamos si acaso no es un derecho fundamental la investigación científica, a los cuales ustedes contestan que da lugar al terrorismo, pero nosotros lo hemos refutado con que también da lugar a educación, como les he mostrado en esa gráfica, e incluso a la medicina. Y también sostienen, les preguntamos que qué medidas proponen para limitar las empresas, y lo cierto es que ustedes no han podido dar un ejemplo totalmente claro. No he conseguido recaudar ninguna de las preguntas que nos han hecho, lo siento. A continuación recapitular lo sostenido nuestra tesis. El miedo es la peor de las limitaciones con nuestros tres argumentos de límite, de humanismo y de avance. En nuestro primer argumento de límite, porque no podemos establecer límites al conocimiento humano, lo que supondría establecer un límite a nuestro avance como especie. Y no debemos preocuparnos por esto, porque, como sostuvo mi compañera María con la cita de José Ángel Alonso, estas inteligencias no son dañinas porque están creadas para un uso. En nuestro segundo argumento de humanismo, nos acercamos al humanismo digital con algoritmos éticos, como sostuvieron con la evidencia de Olga Nowotny, en la que trabajarán miles de humanistas para garantizar nuestro bienestar. Y en nuestro tercer argumento de avance, porque estamos avanzando hacia un nuevo mundo que debemos abrazar, porque la felicidad se alcanza mediante la evolución. Por eso proponemos una educación sobre la inteligencia artificial, porque el miedo es la peor de las limitaciones. Y les recordamos con nuestros tres argumentos de límite, de humanismo y de avance que el miedo es la peor de las limitaciones. Porque esta ciudad de la que les hablábamos es una metáfora. Nos referíamos a la inteligencia artificial y nosotros lo tenemos claro. Los que no abracen el avance acabarán mucho peor. Muchas gracias. Moitas grazas pola intervención. Damos paso para pechar o debate á conclusión do equipo que defende a postura a favor. El Estado es el instrumento más potente del que dispone la sociedad para promover el bien común. El autor de esta frase, John Stuart Mill, escritor y economista inglés del siglo XIX, no vivió para ver la creación de la primera IA, pero no se equivocó al afirmar que el poder del Estado y su deber es, para con los ciudadanos, el hecho de regular justamente la sociedad. Pero ¿cómo puede hacer esto apartado de temas de este calibre? Hola, soy Diego Araujo, conclusor del IES Francisco Sorey, y junto con mis compañeros Lucía, Héctor y Anxo, hemos defendido una postura completamente a favor de que las IAs sean reguladas por el Estado. Nos hemos basado en que el valor de las IAs es innegable, hasta el punto de que el status quo pende de un hilo cuando nos referimos a la democracia. Hemos usado un argumento moral o sociopolítico, además de un argumento histórico, basándonos en ejemplos tangibles. Además, hemos usado un argumento económico que se ha sustentado en cómo la estructura política depende intrínsecamente de la economía. Después, hemos refutado una de sus preguntas sobre cómo la investigación científica es un derecho, justificando que los avances no siempre son a mejor. También hemos refutado sus preguntas sobre el valor del Estado en la educación con ejemplos tangibles sobre cómo la regulación de la industria farmacéutica ha sido favorable. También destacamos una falta de evidencias de que el avance siempre sea positivo, pues no las han proporcionado. También, como el humanismo digital no se ha sustentado porque la tecnología es un atentado contra la integridad individual. Además, no dijeron nada sobre nuestro argumento económico, ni sobre cómo la superestructura marxista funciona dentro de los límites de la sociedad, lo cual valida la solidez de nuestro argumento. Finalmente, me parece muy importante que recalque nuestro lema, que es que los estados, instrumentos de las élites, que los estados tienen el deber moral y político de regular la IA. Además, me gustaría hacer una pequeña confesión, que es que el argumento que acabo de leer, la tesis que acabo de leer, fue escrita por la famosa y polémica IA ChatGPT, a través de una conversación en la cual nos dio esta pequeña tesis. Y finalmente, me gustaría también volver un segundo al argumento moral o sociopolítico, puesto que es el más importante y en el que sustentan los tres anteriores. Me gustaría explicar que este se sostiene en cómo la estructura política debe ser defendida por el Estado para mantener el status quo. Muchas gracias. Bueno, moitísimas gracias a todos por este debate. Damos por finalizado en 15 minutos aproximadamente. Pois daremos o feedback na zona habilitada ao efecto. Vale, moitísimas grazas. Bos días, benvidos e benvidas a este debate do Parlamento Xove. Grazas a ambos equipos por estar aquí. E antes de nada, pois pedirlle a un representante de cada equipo que veña para realizar o sorteo e así tedes un par de minutos para organizarvos vos. A favor. En contra. Recordarvos que o Parlamento Xove é un programa da Consellería de Políticas Sociales e Xuventude da Xunta de Galicia. Tras o sorteo, o equipo que defenderá a postura a favor será o Colexio Plurilingüe de Lar e o equipo que defenderá a postura en contra será o IES Álvaro Cunqueiro, equipo 2. Os membros do xurado que avaliaremos este encontro somos Gabriela, Jaime e eu, que son Nerea. Recordando o dilema formulado nesta fase é se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Sen máis, damos inicio ao debate, pode comezar o equipo a favor cando queira. Moita sorte a ambos. Casi se me olvida. Hola a todos y bienvenidos al partido de hoy. Hoy se enfrentan el equipo LAR y el equipo Álvaro Cunqueiro. Vamos a jugar al fútbol, un deporte que une gente, mejora las capacidades y fomenta la competitividad. Shh, damos comienzo al partido. Buenos días, mi nombre es Stephanie Dávila y junto a mi equipo formado por Noa Piñeiro, Alejandra Montenegro y Adriana Cons, venimos a dar respuesta a la pregunta formulada en este debate. Los estados deben poner límites al desarrollo de la inteligencia artificial, a la cual nosotros solo vemos una respuesta posible, como defendemos en nuestra tesis, limitar lo artificial para salvaguardar lo real. Nos hemos basado en tres sólidos argumentos para defender nuestra postura, un argumento de adaptación, uno social y uno último impersonal. Entendemos como inteligencia artificial la disciplina científica que se ocupa de crear programas informáticos que ejecutan operaciones comparables con las que realiza la mente humana, como el aprendizaje o el razonamiento lógico, tal y como afirma la Real Academia Española. Para empezar, nos ceñiremos a nuestro argumento de adaptación. Dos palabras, digestión social, y es que los humanos tenemos que pasar por un proceso de adaptación para llegar a usar correctamente o ya mismamente entender algo nuevo. Y esto no es algo que digamos nosotras, es algo que ha sido así durante toda la vida y lo va a seguir siendo. No podemos avanzar de manera desbocada en un tema en el que no tenemos el suficiente conocimiento. Y para esto hay que poner medidas. No podemos hablar de avance cuando no hemos dado el primer paso, que no es otro más que adaptarse. El estudio de Sofía Pardiñas Remeseiro de Inteligencia Artificial, su impacto en la sociedad de la Universidad de Coruña, explica cómo la inteligencia artificial está avanzando a pasos agigantados y no estamos a la par con ellos. Por eso hay que poner medidas para que no sea un desarrollo catastrófico. En segundo lugar, nuestro argumento social es que nos hemos vuelto seres completamente dependientes de la inteligencia artificial. Estamos de acuerdo con que es una gran herramienta, sí, pero el problema llega cuando ya no somos capaces de pensar por nosotros mismos y nos conformamos con ser seres inferiores a ellas. En el artículo Limitar la dependencia algorítmica, impactos de la inteligencia artificial, sesgos algorítmicos, de Joana Caterina Faliero, especialista en Derecho informático, propone que debemos poner límites de protección ante la dependencia algorítmica. Con esta nos referimos a la situación en que organizaciones, sistemas o personas confían plenamente en los algoritmos de la inteligencia artificial para tomar decisiones o tareas críticas. En nuestro último argumento hablamos de la impersonalidad. La variedad de personalidades individuales es la mayor fortuna del mundo. Las inteligencias artificiales dejarán de ser una herramienta para la evolución y pasarán a ser parte de ella. Es preocupante como hoy en día no somos capaces de diferenciar entre una máquina y otro humano. Para esto hay que poner medidas. Esto nos lleva a la pérdida de la cultura, queda reducida a una simple minoría. El libro. libro El mito de las inteligencias artificiales, publicado por el científico y experto en computación Erik Larson, indica cómo la inteligencia artificial nos ha llevado a simplificar nuestras ideas, a la vez que se expande el conocimiento tecnológico. Esto es lo que llama tecnología kitsch, una imitación barata de las ideas profundas que anula el compromiso inteligente y debilita la cultura. Así pues, con nuestra tesis, limitar lo artificial para salvaguardar lo real, defendemos nuestros tres argumentos: adaptación, social, en personal. Yo estaba preparada para arbitrar este partido, pero ellos creen que no me necesitan. Acompáñenos a ver el desarrollo de este partido. Este partido que no va a tener normas. Este partido que no. Este partido que no va a tener límites. Muchas gracias. A que temos medo? A mellorar a nosa calidade de vida? A aumentar a nosa esperanza de vida? A resolver enigmas históricos tan importantes como a lectura dun pergamiño? Estamos dispostos a estancarnos no pasado, a perder todos estes avances? Hoxe, a liberdade, ese pilar fundamental sobre o que se cimentan as grandes sociedades, vese ameazada por unha limitación excesiva. É por iso que neste acontecemento histórico tan importante, no que hai que decidir se estancarse no pasado ou avanzar, gustaríame recordar aquelas persoas que, fai algo máis de 100 anos, na segunda revolución industrial, decidiron avanzar, mirar de fronte ás máquinas e recoller esas oportunidades. Hoxe, dende aquí, quero darlles as grazas por tal amortizada decisión. Por iso estamos en contra de limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Bo día, membros do xurado, equipo contrario. Vimos en representación do IES Álvaro Cunqueiro, dende Vigo, e somos Claudia, Noa, Talía e máis eu, Samuel. Debe o goberno limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Como comprobaremos, ante esta pregunta só hai un único posicionamento posíbel, en contra. Para desarrollar o noso posicionamento, baseámonos na seguinte tese. A limitación excesiva do desenvolvemento de intelixencia artificial só limita o progreso económico e aumenta as desigualdades. Para desarrollar a nosa tese, baseámonos en tres argumentos. Un primeiro argumento de saúde e desigualdades, un segundo argumento económico e un terceiro argumento sobre o medo atávico. En canto ao noso argumento de saúde, a intelixencia artificial na medicina serve para previr e diagnosticar enfermidades. Xa hai universidades que están a crear algoritmos que detectan o Alzheimer 20 anos antes dos primeiros síntomas. Ademais, a intelixencia artificial serve para crear medicamentos. Grazas a isto, a nosa calidade de vida aumentará e a nosa calidade de vida mellorará. En canto ao noso argumento económico, a intelixencia artificial só ten beneficios para os traballadores, xa que a súa xornada laboral verase reducida, e dentro desa xornada reducida, a maioría dos procesos estarán automatizados. A intelixencia artificial non está aquí para eliminar postos de traballo, senón para complementalos. En relación coas empresas, as que empregan a intelixencia artificial só teñen vantaxes, rematan o traballo un 55% máis rápido que as que non o fan. En relación coas desigualdades, <clears throat> se hai unha empresa nun país e nese país limítase o desenvolvemento de intelixencia artificial e hai outro país que non limita o desenvolvemento, as empresas do país que non limitan o desenvolvemento van ter uns beneficios máis grandes, uns menores costes de produción e un maior productividade. Isto levará a un proceso de deslocalización no que as empresas irán aos países na que a intelixencia artificial non esté limitada. En canto ao noso argumento do medo atávico, a cultura do medo hacia a intelixencia artificial Foi influenciada por numerosas representacións e exaxeracións en películas como Matrix ou Terminator, e isto sumado aos informes catastróficos que alertan sobre a perda de empleos, é normal que a xente teña medo, que a sociedade teña medo a esta intelixencia artificial, pero este medo non é nada novo, xa que xa na Revolución Industrial as persoas que a viviron tiñan medo á máquina de vapor. Pero nós non imos deixar que un medo irracional free o noso progreso económico. En definitiva, o noso posicionamento xira arredor dunha tese. A limitación excesiva do desenvolvemento da intelixencia artificial só limita o desenvolvemento económico, o progreso económico e aumenta as desigualdades. Baseámonos en tres argumentos, como xa dixemos. Argumento de saúde e desigualdades, a intelixencia artificial mellora a sanidade, un argumento económico, a intelixencia artificial mellora a vida dos traballadores e das traballadoras, e un argumento sobre o medo atávico. Non imos deixar que un medo irracional free o noso progreso hacia a economía, hacia unha mellor economía. Moitas grazas. El balón. Buah, si vierais la chilena que metí ayer, es que llevo practicando para este partido meses. Hoy salgo del banquillo, fijo. Buenas tardes, estimado jurado, público y compañeros del equipo contrario. Mi nombre es Alejandra Montenegro y posicionándome totalmente a favor de la pregunta formulada, soy la encargada de defender a favor y hacer la primera refutación en este debate. Para comenzar, me gustaría mencionar ciertos aspectos de la presentación del equipo contrario. En su tesis hablan de una economía y evitar una desigualdad. Señores, como afirma la María Fernanda Espinosa, expresidenta de la Asamblea General de las Naciones Unidas, el avance, sí, el avance económico tiene mucho potencial, pero es fundamental que este avance esté en alcance para todos. Porque si no, por estas tecnologías se crea la desigualdad. Si no tenemos una digestión social para que todos los países estén de la mano en estas tecnologías, los objetivos no se dan. Se crea desigualdad. En su primer argumento hablan de salud, hablan de salvar vidas. 2 de diciembre de 2022, primera guerra con drones. Ha sido la primera vez que una inteligencia artificial ha quitado una vida humana. ¿Vamos a dejar que haya una segunda? El progreso, por ahora, dice que las inteligencias artificiales van a poder decidir cuándo se quita una vida humana. No van a poder diferenciar quién es el soldado y quién no lo es, quién es el ciudadano, sin ningún problema. ¿Vamos a permitir que esto siga pasando? También hablan de economía en su segundo argumento. Will the AI Revolution a cause of great divergence? Estudio hecho por los expertos del Fondo Monetario, de la Internacional. 190 países, ¿sí? Acabas de dicir que a intelixencia artificial pode matar a xente, pero tamén é unha gran ferramenta na saúde, como nos imos desenvolver. Se é importante para a cura, pa o cancro, pa o Alzheimer, etcétera, porque unha vida vale máis que todas esas. Señores, pero vamos a limitarlo ahora, no estamos limitando el pasado. Estos avances en la salud van a poder seguir dándose. Lo que no vamos a dejar es que vayamos más allá, que esta muerte, que haya una segunda. ¿Vamos a poder seguir salvando vidas? Por supuesto que sí, pero no vamos a dejar que nos las quiten. Ahora ya con los argumentos del equipo contrario refutados, permítame proceder a desarrollar nuestra línea argumental, comenzando por nuestra tesis. Limitar lo artificial es salvaguardar lo real. Nuestro primer argumento, un argumento de adaptación. Piénselo, radio, televisión, internet, como para todo. Nuestra sociedad necesita un tiempo de digestión para poder desarrollarse, comprender y entender una herramienta. Como explica María Fernández Espinosa, expresidenta de las Naciones Unidas de la Asamblea General, Los avances tecnológicos tienen potencial, como ya he dicho, pero es fundamental que este avance esté al alcance de todos, porque si no, no se cumplen los objetivos, se crea desigualdad y los países no vamos a la par y los objetivos no se cumplen. Nuestro segundo argumento, un argumento social. La dependencia del individuo es un peligro inminente que debe ser limitado. Y como afirma el doctor Ahmed Banafa, experto en inteligencias artificiales, estas inteligencias causan depresión, ansiedad, aislamiento social y paranoia. Señores, ¿vamos a seguir desarrollando una herramienta que nos hace daño? ¿Sí? Moitas das consecuencias que acabas de dicir son tamén as consecuencias que teñen os teléfonos móviles, por exemplo. E o seu uso non se ha legislado, se ha legislado, pero non se ha legislado o seu desenvolvemento. E hai por moito que sigamos utilizando, non utilicemos en certas medidas, seguen desenvolvéndose. Que opinas sobre iso? Pero sabemos que una cosa es la tecnología y otra cosa es una inteligencia artificial que funciona por encima de nosotros. No las estamos desarrollando nosotras, se desarrollan ellas mismas. Para concluir, nuestro tercer argumento, un argumento de impersonalidad. Nuccio Ordini, un reportaje del Culture Plaza a este experto en el arte y literatura. Nuestro argumento de personalidad trata la pérdida de nuestra sociedad, de nuestra cultura. Y es fundamental que la esencia humana no se vea opacada por esas inteligencias artificiales, porque el arte ya no transmite sentimientos. Y hoy es el arte, pero mañana, quién sabe, señores. Bueno, pues supongo que tendré que dejar el balón. Había solo 7 plazas en el equipo. Y bueno, ya saben, al ser chica no me cogieron. Supongo que esto es lo que conlleva tener unos prejuicios. Muchas gracias. Sí, pero esto tengo que usarlo, ¿eh? Esto tengo que usarlo. Sí, creo que sí. No, Chicos, un aviso aí es Álvaro Cunqueiro por estenderse máis de 15 segundos na segunda pregunta, vale? Non ten repercusión a nivel a notas, pero tede cuidado de cara a próximos avisos. Aquí hai unha rutina. Chicas, é voso, creo. Por extensión tamén, pero... Espera que acaben aí. Ok. Para... Bo día, chámome Claudia. Moitísimas grazas polas vosas contribucións ao noso a este debate. Mais teño que dicir que non estamos de todo acordo coas vosas afirmacións. Vos dicides que teríamos un problema coa adaptación, mais non temos por que lexislar o desenvolvemento. Só con lexislar o uso podemos avanzar. Isto relaciónase co medo atávico. Un medo atávico que xa estivo presente na primeira revolución. E que pasou? As melloras económicas acabaron co movimento. Os luditas, que foron os que destruían máquinas, víronse minorizados por esta mellora económica que supuso a revolución industrial. Sí? ¿No creen que deberíamos enfocarnos más en comprender completamente la inteligencia artificial antes de avanzar con su desarrollo? Pero, por exemplo, a máquina de vapor. Quen tiña informe sobre o que iba a supoñer? Ese medo atávico frea o noso avance. A limitación da IA, a da intelixencia artificial, frea o noso desenvolvemento. Ademais, tamén dicides dun tema social. É o mesmo. Por que temos que lexislar o desenvolvemento? Ao fin de contas non temos informes, porque hai uns informes que din unha cousa que sí que proporcionan riscos, pero hemos tido unha pandemia de por medio. Por que non por que non puido ser debido a iso? Quen ten datos 100%? Son estudos de persoas que din unha cousa, outros doutra, expertos, pero máis non son informes concisos, son prediccións. Despois chégano ao tema impersoal, ao seu argumento de impersonalidade. Mais isto, unha educación máis personalizada podería potenciar os nosos coñecementos, elevar o potencial que ten cada neno. Sí. ¿Cómo podemos garantizar que la educación sobre el uso responsable de la inteligencia artificial llegue a todas las personas y comunidades, especialmente aquellas con menos recursos educativos y tecnológicos? Pois es que iso xa pasa. Existe algunha lei global? Non. Algunha organización global? Existe algún organismo que estexa sempre de acordo? Eu, cos meus coñecementos, non coñezo. Pois, iso, a educación máis personalizada fomentaría. Non ten por qué Claro que nós estamos a favor de lexislar o uso, mais por que frear o avance? A limitación da intelixencia artificial impídenos avanzar. Agora vou expoñer os nosos argumentos. Un argumento de mellora de esperanza e calidade de vida. Xa existe unha evolución espectacular na IA, na intelixencia artificial, tanto en ámbitos de automoción, enerxía e saúde, entre outros. Neste último vamos nos enfocar por mor do tempo, xa que non dispoñemos de moito. Xa existen moitos programas moi intelixentes como o Deep Health, que é un proxecto europeo que, coa axuda destas novas innovacións, axudan o diagnóstico. Tamén existen simuladores de intervencións reais para un ámbito máis formativo. Ademais, vos citastes un informe da ONU. Ese informe tamén o teño eu, bueno, outro, supoño, que lévanos ao terreo económico, o noso segundo argumento. Estos empregos só veranse parcialmente automatizados. A intelixencia artificial complementará o noso avance, non nos vai sustituír. Ademais, agora mesmo unha reducción de xornada é imposible mais co investimento nas intelixencias artificiais igualaría a productividade con menos forza de traballo. Non parece vos pouco incentivo isto? Menos poder traballar menos co mesmo soldo e seguindo a mesma productividade? E despois, como xa dixen ao principio, o medo atávico, o noso terceiro argumento. Este medo xa pasou, non temos que ter medo aos avances. Aquí remata a miña intervención, dou paso ao segundo refutador do equipo contrario. Moitísimas grazas. Ahora ya no me digas nada que ya tengo. Está siempre batida. No, rosa no. Tía, rosa no. Verde tampoco. Ah, verde sí. ¿Cómo que de miedo? Vale. Lo va a rebatir ella. Ella lo va a rebatir. Da igual. Ya lo tengo. Mi presión arterial se ha disminuido y mis músculos se han fortalecido. Buenos días, mi nombre es Noa Piñeiro y hoy soy la encargada de hacer la segunda refutación de este debate en el cual mi equipo y yo nos posicionamos completamente a favor ante la pregunta planteada. Es decir, defendemos que los Estados sí deberían poner medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Antes de nada, me gustaría comentar ciertos aspectos que han mencionado el equipo contrario. Su primer argumento tiene un nombre muy coherente: salud y desigualdad. Bien, permítanme explicarles que las inteligencias artificiales aprenden de nosotros, aprenden de nuestra sociedad y con ella conlleva los prejuicios. ¿Qué diferencia hay entre un humano y una máquina? Un humano tiene empatía, una máquina no. Hablando de salud, los cardiólogos de los que ustedes hablan, que vamos a tener una mejoría en la salud, va a tener una desigualdad, como ustedes dicen. Los cardiólogos racistas en proporción son un 9% y las tías un 43%. ¿Me pueden explicar por qué una persona blanca va a tener preferencia antes que una persona de color? Los compañeros también mencionan la libertad. Bien, ¿quieren hablar de libertades? Hablemos de libertades. La libertad de y la libertad para. ¿Saben la diferencia entre ellas? La libertad para es una libertad positiva. ¿Qué tiene de diferencia? Esta tiene limitaciones. La negativa es una libertad sin regulaciones. Se llaman libertad negativa, ¿sí? Que acabas de falar das desigualdades que teñen a inteligencia artificial, Sí. que é racista. Pero iso non creo que sexa un aposto a noso. O sea, nós falamos dos simuladores. Xa. Nós falamos dos simuladores que axudarían na formación dos simuladores. Non ten por Sí, qué pero es que saber ustedes su argumento se llama desigualdad. Yo le digo que tiene un nombre muy coherente. Sí, tengo que seguir. Nos hablan de limitar el uso, nos hablan de limitar el uso. Permítame asegurarles que las limitaciones de uso que ustedes comentan serían nulas. Me explico. La manera de limitar el uso es penando. Muchas de las cosas, de los problemas que ya están penados, siguen pasando. Por lo tanto, no consideramos que sea una buena solución. Y nos preguntan sobre las organizaciones mundiales, como dice la ONU. ¿Cómo no vamos a tomar medidas contra un desarrollo que está creando una desigualdad abismal entre países? Entre humanos, dándole la espalda a la humanidad por darle la mano a una máquina. Ahora sí, nosotros abogamos por la necesidad de tomar medidas para la adaptación social y la importancia de no avanzar demasiado rápido sin tener los conocimientos necesarios. Nuria Oliver, ingeniera informática española, nos explica que este progreso no será positivo para la sociedad en conjunto si no tenemos este proceso de adaptación. Y es que nos gustaría aclarar que ustedes, como ustedes dicen, sí, debemos mirar un futuro, debemos mirar hacia adelante, aprendiendo del hoy, aprendiendo del ayer. Pero supongo que todos conocemos el dicho, despacito y con buena letra. ¿Cómo vamos a avanzar sin tener los conocimientos necesarios? ¿Qué preferimos? ¿Un desarrollo un poco más lento, seguro, un desarrollo positivo o un desarrollo más rápido, pero con riesgos y, sobre todo, señores, un desarrollo peligroso? También nos gustaría destacar la importancia de preservar la autonomía y la capacidad de pensamiento crítico de las personas. Y es que, como bien explicamos en nuestro segundo argumento, la necesidad de estas limitaciones es muy sencilla de ver. Comenzamos por la calculadora. Ya no hacemos cálculos sin ella. Seguimos con el móvil. Ya no memorizamos ninguna fecha, ningún número. Es cuestión de tiempo que este desarrollo desmesurado acabe con el fin de nuestro cerebro. 2 de marzo de 2023 se produce un apagón en Argentina que ningún experto supo cómo reaccionar por la creciente confianza en la inteligencia artificial. Estamos perdiendo los conocimientos que nos hacen falta para regular la propia seguridad del mismo humano. ¿De verdad creen que estamos ganando más de lo que estamos perdiendo? Finalmente, sabemos que con la llegada de las inteligencias artificiales, nuestras interacciones sociales se ven muy afectadas. Nosotras mostramos la necesidad de proteger la identidad y la cultura frente a la creciente influencia de la inteligencia artificial. Piénsenlo. Cuando vemos una obra de arte, inconscientemente hacemos presencia a su autor, su talento, su obra, sus características. Una obra de una máquina a priori nos puede parecer atractiva, sorprendente para algunos, pero su vida entre nosotros, los humanos, por la falta de carisma, les aseguramos que será efímera. Y es que, ¿cómo vamos a poner por encima el desarrollo de una máquina que lo que realmente nos hace humanos? Finalmente, recordarles nuestros tres argumentos. Uno de adaptación, uno social y uno de impersonalidad, sustentados en nuestra tesis. Limitar lo artificial para salvaguardar lo real. Y es que frente a una pretensión o una intencionalidad de mejorar esta sociedad, nos encontramos con la barrera infranqueable de la realidad, que es la pérdida de la misma. El futuro de la humanidad está en juego y por ahora la solución está en nuestra mano. No la suelten. Hola, yo otra vez. ¿Me han empujado? No, no han pitado falta y... ya ven, muchas gracias. Bos días a todos os hoxe aquí presentes. Eu chámome Talía e preséntome no rol de segunda refutadora representando ao IES Álvaro Cunqueiro. Pois ben, quero agradecer as vosas contribucións ao debate, mais sinto dicir que non estamos completamente de acordo co que mencionades. Mencionades un aumento das desigualdades no ámbito racista, mais as desigualdades van seguir aumentando, xa que é imposible conseguir un consenso mundial respecto á limitación distas, polo que as empresas adoitarían distintas medidas evolucionando cada unha pola súa conta e deixando atrás aquelas que non teñen a capacidade de... Sí? ¿Consideran que es realmente necesario depender de la inteligencia artificial para nuestro desarrollo como especie? No, non é necesario, mais é unha ferramenta. O sea, a intelixencia artificial é unha ferramenta que reduce a nosa necesidade de traballo e permítenos complementarnos e así desenvolvernos mellor e centrándonos noutros aspectos. Como di un estudo do Foro Económico Mundial, a intelixencia artificial pode empregarse como complemento da acción humana e non como unha sustitución dista. Unha vez dito isto, vou comezar a desenvolver os nosos tres argumentos. Un primeiro, como xa mencionamos, de saúde, ao que chamamos mellora esperanza de vida. Un segundo económico e un terceiro que fala da razón contra o medo, sí? Si se ha llevado a simplificar nuestras ideas y saber más sobre la tecnología, ¿no considera que los roles de herramientas se estén invirtiendo? Es decir, ¿servimos nosotros para ellos? Non, porque a intelixencia artificial está demostrado que necesita dunha aplicación da actividade humana para desenvolverse. O sea, desenvólvese sobre datos, pero que aporta o ser humano. Pois ben, comezando polo noso primeiro argumento de saúde, a intelixencia artificial ofrece non só unha aplicación de diagnose como mencionou a miña compañeira Claudia, senón que tamén ofrece curas, medicamentos e incluso terapias personalizadas para contrarrestar istas. A intelixencia artificial supón uns grandes avances no ámbito sanitario. En España, a intelixencia artificial estase utilizando xa cun fin de desenvolver a investigación na prevención do cancro. Pois ben, temos como pioneira a INIVIC cun proxecto que chama IDERHA. Esta é unha iniciativa baseada na saúde individualizada, que basa as súas investigacións nunha plataforma Big Data co fin de ter un avance no diagnose e un diagnose personalizado e coñecer mellor a enfermidade contra o cancro. Pois ben, para continuar, no, eu pregúntovos a vos, parécevos equiparable a perda de postos de traballo fronte a este gran avance e a perda dunha soa vida coa salvación de miles de vidas? A min paréceme a resposta moi clara, non é equiparable. Para continuar, no noso segundo argumento económico, falamos da intelixencia artificial. As empresas afirman que o 75% das empresas van a adoptar a intelixencia artificial nisto, creando un gran cambio no ámbito laboral. Pois ben, así como hai estudos catastrofistas, hai outros moi positivos nos que temos que basarnos. Fálase dunha perda de 83 millóns de postos de traballo fronte a un aumento e a unha creación de postos novos que son 97 millóns. Ademais, afírmase que vanse gañar 2,7 millóns de postos novos que se van fomentar e que xa existen. Por outro lado, o uso da intelixencia artificial tivo un impacto moi positivo que di que vai ofrecer un 2,4 e 4,4 billóns de dólares aportados ao produto interior bruto e non é equiparable coa perda de emprego, porque xa en Europa só o 21% vai mellorar en un plazo de 6 anos. No noso terceiro argumento desenvolvemos a razón contra o medo. Xa dixo Castelao unha vez no seu relato de cousas: o medo sempre existiu, como na luz eléctrica, pero este medo non permitiu limitar o avance, porque o avance non é imparable. Moitas grazas. Bos días, eu son Noa e veño a concluir con este debate. Para iso vou centrarme primeiro nos vosos argumentos. Diches un argumento de adaptación, outro social e outro de impersonalidade. E para isto a nosa resposta foi a mesma. A solución a estos problemas que presentades, sí, son problemas, pero a súa solución sería limitar o uso da intelixencia artificial, nunca o seu desenvolvemento. A intelixencia artificial pode ser mal planteada, mal empregada, claro que pode. Por iso creemos que se pode e debe limitar o seu uso, pero xamais o seu desenvolvemento. Debería un mal uso ser motivo suficiente como para cortarlle asas a unha ferramenta tan útil? Agora vou pasar a desenvolver un pouco os nosos argumentos que xa citaron os meus compañeiros. O noso primeiro argumento titúlase A mellora da calidade e esperanza de vida. É dicir, ten que ver coa saúde. Que creedes vos? Que é un momento para preocuparnos por robots asesinos e unha intelixencia artificial que dá medo ou é un momento para seguir a investigar unha cura pro cancro? O segundo argumento ten que ver coa economía. Como xa citou a miña compañeira, a intelixencia artificial será a base da creación de moitos postos de traballo. Isto mellorará a economía, subirá o PIB e, sobre todo, evitará a deslocalización das empresas e da investigación, polo que sería moi beneficioso. E, por último, o noso terceiro argumento é o uso da razón fronte ao medo, xa que sí, existe un medo atávico a que durante todo o tempo hemos estado sometidos durante a nosa primeira revolución industrial, como citou Claudia. Pero é suficiente o medo como para parar o avance? A que temos medo? A avanzar? Xa Samuel dixo na súa introducción que as intelixencias artificiais na ciencia ficción son amosadas como unha forte forza ameazante que pode superar a humanidade. Sen embargo, este punto de vista é moi catastrofista e moi exaxerado. Tamén Talía mostrou unha visión catastrofista da economía, xa que a economía non é unha ciencia exacta, como dixo. Hai distintas teorías, tanto optimistas como catastrofistas. Deberíamos centrarnos só nas catastrofistas? Ao centrarnos nestas é razón é por o medo atávico que xa nomeamos. Os nosos argumentos defenden en todo o conxunto o que elas dixeron, o contrario. Non se pode limitar ao desenvolvemento da intelixencia artificial. E isto é o que defende a nosa tese. A limitación do desenvolvemento da intelixencia artificial só limita o progreso económico ou aumenta as desigualdades. Frea o noso avance. Non podemos limitar o avance, debemos frear o uso, non frealo, senón, como xa dixen na miña pregunta, moldear o uso ás nosas necesidades, como se fai cos teléfonos móviles. Para isto, el limitar o desenvolvemento crearía varias consecuencias, xa que se limitamos o desenvolvemento non haberá uso, non poderíamos limitalo. Moitas grazas. Se me cayó. Vale, acuérdate de dármelo. Buah, vaya partidazo. Hemos ganado por goleada y he metido 7 goles. Menos mal que no había nadie que pitara las faltas. Aunque vaya, no sé si habrá merecido la pena. He perdido más de lo que he ganado. Buenos días, mi nombre es Adriana Cons y soy la encargada de realizar la conclusión de este debate, en el cual mi equipo y yo hemos defendido de manera contundente la postura por favor. Es decir, los estados deben tomar medidas para limitar el desarrollo de las inteligencias artificiales. Antes que nada, me gustaría comentar ciertos puntos de la postura del equipo contrario. En su tesis afirmaban que la limitación excesiva del desarrollo de las inteligencias artificiales solo iba a limitar el progreso económico y desigualdad, el cual quedó completamente rebatido por mi compañera Alejandra cuando demostró, gracias al estudio de la ONU, que las inteligencias artificiales lo que están creando es desigualdad en vez de reducirla. En su primer argumento, un argumento sanitario, hablaban de los avances que hay en este campo gracias a esta herramienta, el cual quedó completamente rebatido con mi compañera Alejandra cuando hablaba sobre cómo las guerras con drones están matando personas, a dónde queremos llegar con esto. Y gracias a mi compañera Noa, la cual demostró, gracias a la evidencia del racismo, que estas inteligencias artificiales crean sesgos que discriminan a los negros. En su segundo argumento, un argumento económico, hablaban de los avances en la economía los avances económicos, el cual quedó completamente rebatido por mi compañera Alejandra, demostrando que estas inteligencias artificiales están creando brechas económicas entre países. Y en su tercer argumento, un argumento que hablaba sobre el miedo que le tenemos a las inteligencias artificiales y que por eso queremos limitarlas, el cual quedó completamente rebatido con nuestro argumento de digestión social. Ahora sí, voy a proceder a comentar nuestra postura. Hemos defendido nuestra tesis, limitar lo artificial para salvaguardar lo real, con los siguientes argumentos. En primer lugar, un argumento de adaptación que hablaba sobre el periodo necesario de digestión social para poder comprender al máximo el funcionamiento de la IA y luego, cuando los conocimientos estén asentados, continuar desarrollando. Lo hemos defendido con el estudio de la Universidad de Coruña, Inteligencia Artificial, su impacto en la sociedad. Nuestro segundo argumento, un argumento social que trata sobre la dependencia, y es que depender de una herramienta que no está realmente bajo nuestro control no puede ser más peligroso para la sociedad. Un simple error puede provocar un fallo a nivel global, como quedó demostrado con el apagón de Argentina. Y por último, un argumento impersonal. Debido a las inteligencias artificiales estamos perdiendo nuestra cultura, nuestra esencia, aquello que nos hace humanos. ¿Cómo podemos permitir esto por darle la mano a una máquina? Como hemos defendido con el libro El mito de la inteligencia artificial de Erik J. Larson. Y ahora me gustaría que pensasen conmigo. ¿Ustedes están dispuestos a dejar toda nuestra cultura, nuestra personalidad, todo lo que hemos dejado atrás por una máquina? Y aunque en el partido de hoy el fútbol aumente la presión, mejore la competitividad y nos una, no ha servido para nada, porque todos sus beneficios se han opacado por una falta de normas. Muchas gracias. Moitas grazas a ambos equipos. Imos pasar a deliberar e despois xa esperades pola zona da cafetería e xa vos damos o feedback. Nada, ao revés. Nada, moitísimas gracias. E as fotos son importantes porque logo podemos sempre recordar estas experiencias que teñen moito bo que recordar. Bueno, benvidos a esta nova edición do Parlamento Xove. Imagino que vos dous equipos ides estrearos en este debate, non? Sí. Pois á miña dereita o CPR Plurilingüe Cristo Rey Maristas de A Coruña, a miña esquerda IES Pontepedriña Equipo 2 de Santiago Compostela. E benvidos ao Parlamento Xove 2024, competición, programa organizado pola Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. Como sabedes, estamos aquí para debater acerca de se os Estados deben tomar medidas para regular, limitar, neste caso, o desenvolvemento da intelixencia artificial. E temos que decidir que postura vai defender cada un dos equipos. Entón, un representante que veña a decidir que postura vai defender o seu equipo aleatoriamente o que queirades. Aí, veña. E a favor, Maristas, Cristo Rey, gracias. En contra, Pontepedriña, 2. Pois, sen máis, presentarvos os membros encargados de avaliar este debate, Carlota Santalices, Alba Lorenzo e o que vos fala Juan Andrés Bayón. Sen máis, damos paso á introducción do equipo que defende a postura a favor. Moitas grazas. Mi nombre es Edith Eger, tengo 16 años y mi sueño es ser bailarina. Nací en Košice, actual Eslovaquia, y todo iba bien, todo iba bien. Hasta que en 1944 llegaron las tropas nazis a mi casa. Ahí todo cambió. Este conflicto, a pesar de lo sangriento que resultó, fue muy relevante por la investigación y el desarrollo tecnológico que tuvo lugar. Hablamos desde experimentos con armas hasta los de manipulación mental. Pero el que se lleva la palma es el proyecto Manhattan, realizado en 1942 por Julius Robert Oppenheimer, que tenía como propósito crear un arma de destrucción masiva, una bomba nuclear. Buenos días, jurado, público y compañeros del equipo contrario. Yo soy Aitana Alonso y junto con mis compañeros del colegio Maristas Cristo Rey, Iria Díaz, Bosco Rodríguez y Miguel Rama, defendemos nuestra postura completamente a favor ante la pregunta que se nos ha formulado. Nosotros lo tenemos claro, argumentaremos nuestra posición a través de nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos, ecúmene, fiscal y deontología. Antes de comenzar, querría definir dos términos, inteligencias artificiales y limitar. Según la RAE, la IA es una disciplina científica que se ocupa de crear programas informáticos que ejecutan operaciones comparables a las que realiza la mente humana, como el aprendizaje o el razonamiento lógico. Esta misma institución define limitar como acortar o ceñir. Nuestro primer argumento es el ecúmene. Según un estudio de Randstad Research, el comercio y las actividades administrativas serán los sectores más perjudicados, puesto que experimentarán en la próxima década una reducción de la ocupación en alrededor de 150.000 puestos de trabajo, seguidos de la hostelería y la logística, con pérdidas de 112.770 y 47.400 empleos. Un estudio del banco de inversión Goldman Sachs calculó que los sistemas de IA generativa podrían suponer la automatización al equivalente de 300 millones de puestos de trabajo en Estados Unidos y Europa de aquí a 10 años. Nuestro segundo argumento es el fiscal. Como nos indicó el Parlamento Europeo en abril de 2021, la Comisión propuso el primer marco regulador de la Unión Europea para la IA. Propone que los sistemas de inteligencia artificial que pueden utilizarse en distintas aplicaciones se analicen y clasifiquen según el riesgo que supongan para los usuarios. Los distintos niveles de peligro implicarán una mayor o menor regulación. Por último, nuestro tercer argumento es la deontología. En Estados Unidos, incluso la FCC ha dado la voz de alarma sobre la tendencia creciente de llamadas automatizadas impulsadas por IA que pueden clonar voces y perpetrar estafas telefónicas. Esto es un duro recordatorio del poder y el peligro de la tecnología de IA en las manos equivocadas, como evidenció la abogacía española. Según la catedrática y ministra de Ciencia, Teresa Riesgo, los estereotipos y discriminaciones pueden ser recogidos y aprendidos por la IA, contribuyendo a su perpetuidad en el tiempo. Antes de terminar, me gustaría recordarles nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos: ecúmene, fiscal y deontología. Esto va por todos los afectados y por las familias de las víctimas de esta catástrofe. Muchas gracias. Moitas grazas, Ainara, pola túa intervención. Damos paso ao equipo que defende a postura en contra. Que queres facer ti? Intelixencia artificial. Capacidade dunha máquina ou programa de funcionar de xeito similar á mente humana. Insistindo nas últimas palabras que moitos confundirán con funcionar igual ca mente humana. Bos días, chámome María Mato e xunto cas miñas compañeiras Alicia, Inés e María vimos dar resposta á pregunta plantexada neste debate. Os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Nosa resposta é clara e concisa. Non. Estamos totalmente en contra de limitar o seu desenvolvemento. Baseándonos na nosa tese de que un muro, por moi baixo que sexa, sempre exercerá como obstáculo explicándoa cos nosos tres sólidos argumentos: ético, económico e de orixe. Comezando polo argumento ético. Partimos da optimista base de que a lexislación vai supor unha mellora no campo. Pero se volvemos á realidade, iso non sempre ocorre. Desgraciadamente, moitas políticas atenden a razóns económicas, ideolóxicas, relixiosas, etc., na vez de beneficiar a poboación. E quen nos garantiza que isto non vai seguir ocorrendo? Acaso non hai estados que usaron e usan a ciencia para a guerra? Por iso, dende noso equipo, defendemos que o avance das tecnoloxías, incluindo os da IA, ten que ser totalmente independiente a estes intereses e respectar só as directrices da ética. Dou paso ao segundo argumento. Que pasa cada vez que se poñen límites a unha actividade económica que reduza a nosa liberdade como persoas? Aparece a nova posibilidade dun novo mercado negro. Neste caso, sería, perdón, o da IA. Perdón. Nos que non só se comerciaría con tecnoloxías nas que nun mal uso poden ser potencialmente perigosas, senón que expondríase a un prezo elevado, aos que só poderían acceder unha elite de persoas. Actualmente, calquera con coñecementos informáticos podería crear e vender as súas propias intelixencias artificiais. Esta é unha opción moitísimo máis atractiva cando esté regulada e teña un límite de desenvolvemento mentres que se non a regulamos e non limitamos o seu desenvolvemento, non haberá posibilidade de demanda para sistemas ilegais. Nós non podemos facer máis que cuestionarnos se realmente desexamos que o Estado teña tanto poder sobre unha ferramenta tan poderosa como as intelixencias artificiais. Por que demonizar unha ferramenta que, obxectivamente, nos pode aportar novas solucións? Non deberíamos estar loitando por unha maior liberdade e transparencia? E dou paso ao último argumento, argumento de orixe. Como únicos seres con capacidade de razoar, sabemos que todo ten un aspecto positivo e outro negativo, e a IA non é unha excepción. Póñovos o caso de ChatGPT, creada inicialmente para responder calquera dúbida plantexada polos usuarios. Os problemas comezaron cando estes empezaron a facer un mal uso do programa. E isto non só ocorre con ChatGPT, senón con calquera intelixencia artificial. Póñovos a evidencia de que un DJ utilizou a voz e a imaxe de Bad Bunny para crear unha intelixencia artificial. E que pasa que se vos digo que o protagonista desta noticia é o DJ, non é a intelixencia artificial? Non esquezades que quen está detrás da IA é un humano, non a máquina. Aproveito para destacar que a IA sen el non funcionaría, mesmo non existiría. Deixemos de acusar a IA e preguntémonos se estamos a enfocar correctamente o asunto. É a intelixencia artificial a responsable dos dilemas? Ou, mellor dito, de quen é o problema? Da intelixencia artificial ou das persoas? Claramente, das persoas. Por todo o defendido, o noso equipo mantén a súa postura totalmente en contra, reafirmando a nosa tese de que un muro, por moi baixo que sexa, sempre exercerá como obstáculo en nosos tres argumentos, ético, económico e de orixe. Moitas grazas. Moitas gracias, María, pola túa intervención. Damos paso á primeira refutación do equipo que defende a postura a favor. Los Álamos, Nuevo México, 1942. El comienzo de un proyecto que pasaría a la historia como Proyecto Manhattan. Su objetivo, derrotar a los alemanes en la guerra. Para ello, Robert Julius Oppenheimer crea, junto con un equipo de científicos, el que será el diseño de la bomba atómica. Buenos días, público, jurado, miembros del equipo contrario. Yo soy Bosco y acompañado de mi equipo nos posicionamos totalmente a favor de la pregunta planteada, apoyados por nuestra tesis. Para llegar al centro tenemos que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos, ecúmene, fiscal y deontológico. Me gustaría comenzar mi discurso atacando algunos de los argumentos del equipo contrario. Para empezar, nos hablan de el orixe, su argumento de orixe, donde nos hablan de lo malo que tienen las inteligencias artificiales y que todo tiene un lado malo. Precisamente, en este debate estamos hablando de limitar, regular las inteligencias artificiales para reducir al máximo todo lo malo que nos puedan aportar las inteligencias artificiales, como evidenciamos con nuestro segundo argumento, el fiscal, donde Nani Fernández Cores, periodista y gestora cultural, nos menciona que vivimos en un mundo regulado por leyes y donde los estados están continuamente limitándonos. Y estas normas tienen la función de definir qué es correcto y qué no lo es. Y si se cumplen, se obtienen los mejores resultados para todos. En segundo lugar, su argumento económico, que dicen que no es para todos, la inteligencia artificial no es para todos. Y le repito, volvemos a nuestro segundo argumento. Hay que limitarlo. Y sí es para todos. Hoy en día, Convivimos con las inteligencias artificiales y en el colegio, nosotros, todo el mundo las puede utilizar. Comenzando con mi discurso, nuestros tres argumentos, el de Ecúmene. Les voy a mostrar esta gráfica de Carlos Kindelán, donde muestra la pérdida de empleos prevista según el desarrollo de la inteligencia artificial. Estas cifras son abrumadoras. Vemos que 2 millones de puestos de trabajo se podrían ver afectados y 400.000 se verían suplantados directamente, afectando a sectores como la programación, los seguros y los servicios financieros. En segundo lugar, siguiendo con nuestro argumento fiscal, me gustaría recordar de nuevo a Nani Cores Fernández. Vivimos en un mundo de normas, señores. Por último, para terminar, nuestro argumento... Dime. Dis que perderíanse empregos, pero que opinas que o Foro Económico dixo que vanse a crear novos empregos para persoas que, por exemplo, perdan o seu emprego actual? Bueno, contestando a su pregunta, el paro es un problema que ya conocemos, que viene desde detrás de las inteligencias artificiales y siempre se están creando nuevos trabajos. El problema es, y les pregunto, ¿de verdad compensa todos los problemas que nos pueden aportar las inteligencias artificiales no limitadas con la creación de nuevos trabajos, suplantando los que ya tenemos? Muchas gracias. Para terminar, nuestro argumento deontológico, donde les mostramos este artículo de la UNIR, el cual indica la presencia de la inteligencia artificial es cada vez mayor, pero su desarrollo puede afectar y puede tener consecuencias negativas para la sociedad. Un mal uso de la inteligencia artificial puede incrementar las desigualdades, un algoritmo mal programado puede significar la discriminación de una persona en la toma de una decisión. Por ejemplo, que se le deniegue un seguro médico a alguien por un simple hecho racial. Por último, me gustaría atacar su tesis en las que nos hablan de un muro que por muy bajo que sea, sea siempre un obstáculo. Y nosotros les queremos contestar que los obstáculos se ponen porque son necesarios. Necesitamos obstáculos en nuestra sociedad, como bien dijo Nani Fernández Cores. Para terminar, me gustaría finalizar mi discurso, pero no sin antes recordar nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites. Y nuestros tres sólidos argumentos, ecúmene, fiscal y deontológico. Resuelta ya la pregunta que se nos ha planteado en este debate, yo les propongo la siguiente cuestión. ¿Realmente vale la pena todos los beneficios que nos pueden proporcionar las inteligencias artificiales si tenemos en cuenta que esto puede acabar con el mundo? Muchas gracias. Moitas grazas pola intervención. Damos paso á refutación do equipo que defende a postura en contra. Perdoen, un momento. Diante de nós hai unha porta. A porta está arrimada ao máximo. Temos dúas opcións. Abrímola e vemos o que hai dentro ou pechámola directamente. Bos días, chámome Inés Carrera e procederei a facer a primeira refutación en contra de limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Os compañeiros expuxéronnos no seu exordio o caso do proxecto Manhattan,. que trouxo consigo a enerxía nuclear. Aquí nós vemos unha contradición, porque vostedes están falando do Estado nazi, por exemplo, e nós dicímoslle: acaso os estados son perfectos? Podemos confiar nos estados para que controlen este gran poder? Eso lévanos ao noso argumento ético. Porque o que nós tanto tememos xa está ocorrendo. Sí? Bueno, los estados no son perfectos, pero ¿qué cantidad de riesgos debemos asumir antes de poner limitaciones a las inteligencias artificiales? Muchas gracias. Perdoe, pode repetir a súa pregunta porque non entendo Sí. que... Que, bueno, acabas de mencionar que los estados no son perfectos, pero ¿qué cantidad de riesgos debemos asumir antes de poner limitaciones a las inteligencias artificiales? Muchas gracias. Non se chaman riesgos, chámanse evolucionar, e a nosa sociedade teno que facer. Continúo con o noso argumento ético no que presentamos a seguinte evidencia do periódico El Español. Na actual guerra de Palestina xa está ocorrendo o que nós tanto tememos, porque un Estado, Israel, está utilizando a intelixencia artificial, unha tecnoloxía chamada Habsora, que consiste nun radar que chega a fixar 100 obxectivos diarios en Gaza para bombardear. E recórdovos que Israel é un Estado recoñecido e está na ONU como España, polo que non é ningunha excepción. Entón, non hai ningunha garantía de que o futuro da IA controlada polos Estados sexa mellor que o futuro dunha IA independente. Por outra parte, vostedes no seu argumento ontolóxico defenden que hai que pór límites porque se utiliza a intelixencia artificial para imitar voces, eso pode conlevar un perigo na nosa sociedade. Eu dígolles que eso é verdade. Obviamente, a intelixencia artificial pódese utilizar mal, pero aquí non estamos falando de que debamos frear o desenvolvemento da intelixencia artificial, sino que aquí o que debemos facer é regular o seu mal uso. Volvemos á nosa evidencia, porque un caso moi sonado ano pasado que presenta o periódico El País foi a canción coa voz de Bad Bunny que fixo a intelixencia artificial, pero esa intelixencia artificial que era tan criticada tiña nome e apelidos, chamábase Mauricio Bustos. Entón, isto venos a demostrar o que a miña compañeira María dixo antes, é que a IA non é boa nin mala na súa naturaleza, sino que o bo ou malo é o uso que nós lle damos. Entón, vouvos repetir a nosa tese, que é un muro, por moi baixo que sexa, sempre exercerá como obstáculo, porque sí que é un obstáculo para o desenvolvemento da nosa sociedade por estes límites onde non hai que polos, porque, insisto, o mal uso non ten que privarnos de grandes avances na nosa sociedade. Como vostedes mesmos indicaron, o proxecto Manhattan trouxo consigo efectos moi malos, que é a cara pois oscura desta moeda, pero tamén hai unha cara luminosa, que é a enerxía nuclear que temos agora mesmo. Entón, repito o que dixen. Eu defendín os argumentos de orixe ético, baseándome na nosa tese, un muro, por moi baixo que sexa, sempre exercerá como obstáculo. Recorden esto. Moitísimas grazas. Moitas grazas, Inés, pola túa intervención. Damos paso á segunda refutación do equipo Maristas Cristo Rei. Tú puedes, eh? Va. Tranquilo, eh? Va. Con todo. 45. Esta noche lo hemos conseguido. La bomba funciona. La prueba Trinity ha sido un éxito. Con lo que no podríamos haber contado es que Berlín caería. Ahora, el nuevo objetivo es la población civil de Hiroshima y Nagasaki. Algunos científicos no quieren usar la bomba. Otros están pensando en el desarrollo de la bomba H. He devenido muerte, el destructor de mundos. Julius Robert Oppenheimer. Buenas tardes, miembros del jurado, equipo rival, yo soy Miguel. Y el día de hoy, acompañado por mi equipo de expertos, nos posicionamos totalmente a favor de la pregunta que se nos ha planteado, apoyados por nuestra tesis. Para alcanzar el centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos: ecúmene, fiscal y deontología. Me gustaría iniciar mi intervención atacando lo que expuso el equipo rival previamente. Ustedes, en el exordio que acaban de ejecutar, hablaron de que había que abrir las sillas para saber lo que había dentro. Pero ese siempre ha sido un tema bastante polémico. Recordemos, por ejemplo, el mito de la caja de Pandora. Recordemos qué pasó por abrir para mirar lo que había dentro, porque a veces es un camino del que no hay vuelta atrás. Para continuar, ustedes, en su argumento ético, hablaron del caso de Palestina, lo que está pasando en Gaza e Israel. Pero eso nos da a nosotros la razón de que hay que limitar la CIA para que eso no pase. Veamos, por ejemplo, el caso del coronel Tucker Anderson, de las Fuerzas Aéreas de Estados Unidos de América. Ellos realizaron una prueba con un modelo ficticio para ver si la IA reaccionaba como ellos querían, para poder ponerles los límites antes de que fuera demasiado tarde. Para continuar, ustedes hablaron de su argumento económico hablando de las pérdidas de trabajo. Las pérdidas de trabajo que se van a producir debido al mal uso de la IA. Como vemos en esa gráfica que acabo de enseñar, que realizó un prestigioso centro que se dedica a la estadística, Randstad Research, se van a perder directamente 400.000 empleos y va a afectar de forma indirecta a 2 millones. Me gustaría también defender nuestro exordio. Ustedes dijeron que daba igual limitar o no las armas nucleares, se iba a hacer lo mismo, pero no, en una guerra hay límites. En una guerra, cuando acaba, hay muy conocidos casos de crímenes de guerra que son juzgados y son penados. Dígame. O que vostede acaba de dicir de que temos do mal uso a evidencia que mostraches, entón non crees que deberíamos de limitar o mal uso, non o desenvolvemento? Habría que limitar los dos, porque las cosas se desarrollan para usarlas. Ahora sí, me gustaría empezar con nuestro discurso. Me gustaría seguir con nuestro argumento ecúmene recordando este artículo que realizó Hamad Barafa, quien es un experto en inteligencias artificiales, que habló de distintos problemas que acarrearían depresión, paranoia, un montón, marginación social. ¿Ustedes están dispuestos a llegar a estos puntos? ¿Ustedes hasta qué punto, les pregunto, están dispuestos a llegar por defender la no limitación de la IA? Para continuar y terminar con nuestro argumento de deontología, el caso de LaMDA, la IA de Google. Un trabajador de Google afirmó que tenía conciencia. ¿Ustedes creen que podemos permitir esto sin regularlo? Con esto, doy por finalizada mi intervención, recordando nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos, ecúmene, fiscal y deontología, y recordarles, Álamos, 1945. El mundo, 2024. Muchas gracias. Moitas grazas, Miguel, pola túa intervención. Damos paso á segunda refutación do equipo que defende a postura en contra. Podo empezar? Hola, bo día. Eu son María Miguéns e hoxe, co meu equipo, veño aquí a defender a miña postura completamente a favor de que non debemos limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Comezarei por rebatir os argumentos que nos expuxeron o equipo contrario. No voso argumento económico afirmades que se van a perder moitísimos traballos gracias á intelixencia artificial. Pois ben, non debemos olvidar de que isto xa pasou nas anteriores revolucións industriais e aquí estamos hoxe en día, mellor ca nunca. Por que? Porque os humanos temos a capacidade para evolucionar. Non debemos deixar que a neofobia nos impida desenvolvernos. Recordemos que por datos do Foro Económico tamén se van a construír moitísimos novos traballos baseándonos na intelixencia artificial. Ademais, se permitimos que a IA se ocupe dos postos de traballo que son máis autónomos, como pode ser na creación nas fábricas, os humanos imos poder centrarnos noutro tipo de traballos, máis orientados cara á creatividade, o que pode resultar beneficioso para a nosa poboación. Ademais, non olvidemos que a automatización leva ocurrindo moitísimos séculos. Dende a primeira revolución industrial, as máquinas están sustituíndonos en moitísimos traballos, pero novamente nós seguimos creando novos traballos. A IA nunca vai a sustituír ao humano, porque non ten as características que temos nós, non ten un sentido, non ten unha intención. O humano é o que lle dá a intención á máquina. Entón recordemos que o problema está no humano, non na IA. Dou paso á pregunta. Muchas gracias. La pregunta es si la creación de nuevos trabajos, la hice antes ya, compensa realmente los problemas que puede generar el mal uso de las IAS sin limitar. Muchas gracias. Sí compensa, porque debemos pensar que vos estades afirmando que debemos limitar o desenvolvemento, non regular o seu uso. Claro que pode ter cousas malas, todo ten unha cousa mala e unha cousa boa. Nós estamos defendendo que non podemos limitar o desenvolvemento nas partes boas. Claro que temos que regular o uso. Os humanos somos persoas, cometemos erros, pero tamén aprendemos a partir destos erros. Por un estudio realizado polos psicólogos da Universidade de Psychology of Science, temos que os humanos aprendemos a partir dos erros porque liberamos unha hormona chamada oxitocina que nos incide a cambiar a maneira de producir a nosa actuación. Dou paso á pregunta. ¿Qué entienden ustedes por regular o limitar? Muchas gracias. Entendemos limitar como parar o progreso, é dicir, parar o desenvolvemento. En cambio, regular o uso sería máis orientado cando cara aos humanos, non cara ás máquinas. Ao regular o uso estaríamos establecendo límites éticos, por exemplo, pero non estamos dicindo que se pare de evolucionar. Ademais, fago referencia ao voso argumento, á vosa tese, na que decides que a bomba nuclear é comparable coa IA. Pois ben, isto non é verdade. Temos que a bomba nuclear ten unha parte mala, creouse para a destrucción, pero tamén sacamos cousas boas a partir dela, como pode ser a creación da enerxía nuclear que está potenciando tantas centrales eléctricas no noso país. Agora, se me permitides, continuarei con defender o noso último argumento, un argumento económico. Temos que ao regular a IA, o único que vamos a facer é que se cree un mercado negro. Esto xa estamos vendo en países como China, no que non está permitido o uso de ChatGPT. Segundo un estudio feito por Chai Wen Chen, en China a xente está pagando por usar máquinas que son semellantes a ChatGPT. Entón, recordemos, non podemos deixar que se cree un mercado negro. Por qué? Porque entón a IA non sería para todos como defenderon vostedes. A IA sería para a elite de persoas que se pode permitir pagar este tipo de intelixencias. Ademais, a creación, a limitación do desenvolvemento produciría a creación do mercado negro porque tamén habería unha demanda para os tipos de tecnoloxías que non se poderían desenvolver. Temos que se buscamos en internet como crear unha intelixencia artificial, aparécenos miles de artigos como estos tres que temos aquí, no que se nos explica como podemos e que pasos temos que seguir para poder crear este tipo de intelixencias. Por favor, calquera persoa que teña un mínimo coñecemento de tecnoloxía pode crear a súa propia LLM, Large Language Model, que sería algo semellante a ChatGPT. Ademais, isto lévanos a comparalo. Co que pasou en Estados Unidos durante a Lei Seca. Recordemos que nos anos 20 en Estados Unidos creouse unha lei na que se prohibía a comercialización e a creación de alcohol para así tratar de reducir as mortes que producía. Pois ben, segundo os datos tirados deste libro chamado El último trago de Daniel Okrent, temos que isto aumentou as mortes que producía a alcoholización. É dicir, que cando se prohibiu o seu uso, a xente comezou a usalo máis. Temos ademais neste artículo da Vanguardia que se nos afirma que en 1922, tan só 3 anos despois de comezar esta regulación, xa morría máis xente por intoxicación etílica que antes de que se puxera a regulación. Ademais, este tipo de sustancias non estaban reguladas polo Estado, polo que tiñan moitas sustancias tóxicas, o que nos leva aos anos 20 deste século, no que tamén se está dando un mercado negro de pornografía infantil, como podemos ver neste artículo de BBC News. Entón, nós defendemos que estamos completamente en contra de que se limite a intelixencia artificial. Por todo o exposto. Moitas grazas. Moitas grazas, Alicia, pola túa intervención. Damos paso á conclusión do equipo que defende a postura en contra. Limitar liberdades e progreso. Soa estúpido, non si? Pois iso é o que temos que frear. Bos días, xurado, público, equipo contrario. Meu nome é Alicia Carmona, pero antes que nada, gustaríame agradecer aos organizadores do Parlamento Xove e ao equipo contrario por concedernos esta oportunidade. E, por suposto, ás miñas compañeiras e amigas coas que percorrín este camiño. Agora sí, disporeime a concluir a nosa postura totalmente en contra do dilema plantexado. Vostedes fundamentastes a vosa tese en que para llegar al centro hai que conocer los límites. Pero nós respondemos, non podemos chegar ao centro se hai obstáculos. Para comezar, baseáchedesvos en tres argumentos. O primeiro, ecúmere a desaparición de miles de empregos a raíz do desenvolvemento da IA. Pero recordemos que isto xa ocorreu máis veces e, ademais, están emerxendo moitos máis empregos grazas a estas intelixencias artificiais. E demostramos probas diso. En segundo lugar, presentáchedes un argumento fiscal a necesaria implantación de novas medidas pola Unión Europea. Pero dicídeme, son tan necesarias esas leis se non entran en vigor ata o ano 2026? En terceiro lugar, presentáchedes un argumento ontolóxico, no que plantexáchedes algúns aspectos negativos da IA. Pero nós recordamos que estamos falando de limitar estes aspectos negativos, como por exemplo as voces imitadas, non frear o seu desenvolvemento. Agora, se me permitides, disporeime a concluir a nosa postura totalmente en contra, xa que un muro, por moi baixo que sexa, sempre exerce como un obstáculo. En primeiro lugar, presentamos un argumento de orixe. Detrás dunha máquina hai un humano. Nós somos os creadores do problema, así que non externalicemos a culpa. E aquí as evidencias. En segundo lugar, presentamos un argumento de carácter ético, no que plantexamos unha realidade en ocasións esquecida. A aparición de novos intereses que influirán nesas novas políticas de limitación en lugar de poñer o foco no obxectivo principal, a ética, como é o caso de Israel na guerra. E por último, todo isto conleva ao noso terceiro argumento de carácter económico. A aparición dun mercado negro no que se intercambien estes novos produtos informáticos vendidos por autónomos a unhas desmesuradas cuantías na súa versión menos ética e máis voraz. Pornografía infantil creada de forma artificial. Como vedes, se establecemos un obstáculo, a IA vai rematar freando sí ou sí. Así que dicídeme, por que desbotar unha locomotora xa posta en marcha puidendo chegar ao noso destino desexado? Moitas grazas. Moitas grazas pola conclusión. Damos paso á conclusión do equipo que defende a postura a favor. En 1968 se firma el Tratado de la No Proliferación Nuclear. Todo esto para evitar el desarrollo de la bomba y limitar su uso. Todo esto se firma después de miles de personas fallecidas y miles afectados por la bomba. ¿Ustedes creen que deberíamos haber tenido que esperar hasta que eso sucediese para limitarlas? Buenos días, mi nombre es Iria Díaz y hoy, junto a mis compañeros Aitana Alonso, Bosco Rodríguez y Miguel Rama, hemos argumentado la postura a favor de la pregunta planteada, la cual nos respaldamos en nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites y nuestros tres sólidos argumentos: ecúmene, fiscal y deontología. Desde la posición contraria, ellos ponían su tesis: un muro, por muy bajo que sea, siempre ejercerá como un obstáculo, la cual rebatimos diciendo que los obstáculos se ponen porque son necesarios, como dijo Dani Cores, diciendo que vivimos en un estado que se basa en las normas. Después nos plantearon sus tres argumentos. El primero, ético, el cual quedó totalmente rebatido por mi compañero Miguel, que dijo que hay que limitarlas por el caso de la prueba de fuerzas aéreas de Estados Unidos, en el cual el dron se había revelado. Su segundo argumento, el económico, que quedó totalmente rebatido por la pérdida de trabajo que se va a producir debido al uso de las IAs por el Rastan Research. Su argumento de origen, que quedó totalmente rebatido al decir que reducir lo máximo de lo malo de las IAs, con nuestro argumento fiscal, diciendo que el Estado en que funciona en base de las leyes, evidenciado otra vez por Dani Cores. Después, en este debate se han planteado varias preguntas. Por su parte, nos preguntaron si deberíamos limitar el mal uso del desenvolvimiento, en el cual dijimos que había que limitar las dos cosas porque las cosas que se desarrollan son para usarlas. Por el contrario, expusimos nuestra tesis. Para llegar al centro hay que conocer los límites. Y nuestros tres consistentes argumentos. Ecúmene, en el que hablamos de la posible pérdida de trabajos. Todo esto evidenciado por el Rastan Research. Nuestro segundo argumento, fiscal, en donde hablábamos de las leyes que ya habían sido propuestas y otras que aún están siendo aprobadas. Todo esto evidenciado por el primer Acuerdo Mundial sobre la Ética en la IA de la UNESCO. Y nuestro último argumento, deontología, en donde hablamos de los fraudes causados por las IAs. Ahora que estamos en pleno auge de la IA, ¿en serio vamos a usarlas sin pensar en las consecuencias? ¿En serio tenemos que esperar a que suceda el próximo Hiroshima? Nosotros no queremos eso. Muchas gracias. Moitas grazas aos dous equipos por este maravilloso debate. En 15 minutos aproximadamente, pois dámoslo feedback. Vale, graciñas. Isto debe ser do equipo de antes. Non? O de antes, gracias. Bos días, benvidos e benvidas a este debate do Parlamento Xove, que é un programa da Consellería de Políticas Sociales e Xuventude da Xunta de Galicia. Imos, antes de nada, realizar o sorteo para que teñades un par de minutos para ubicarvos e organizar os papéis, así que se pode un representante de cada equipo achegarse, agradézovolo. Gracias. Tras o sorteo, o equipo que defenderá a postura a favor será o IES Muralla Romana, se non me equivoco. E o equipo que defenderá a postura en contra será o IES Río Cabe equipo 1. Os membros do xurado que avaliaremos este encontro somos Gabriela, Jaime e eu, que son Nerea. Recordo que o dilema formulado para esta fase é se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Sen máis dilación, o equipo a favor pode comezar cando queira. Moita sorte a ambos. Va despois de mí. Las pongo debajo de mi hoja. Willie Johnson, Ben Washington, Humphreys Caleb. Personaxes da película que teñen na pantalla. Cobaias, nomes figurados para protagonistas dunha historia real acontecida durante 4 décadas do pasado século. En Tuskegee, Alabama, 399 afroamericanos con sífilis, víctimas dun experimento científico sobre a sífilis non tratada. 128 deles morreron, 40 de súas esposas acabaron contaxiadas e 19 dos seus fillos naceron con sífilis conxénita. Bon día, o meu nome é Silvia Basanta e xunto coas miñas compañeiras Sara, Carla e Laura representamos o IES Muralla Romana de Lugo. Deben os estados tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Señoras e señores, cunha pistola podemos disparar ou non disparar. Mais cal é a forma de escoller o correcto? Saber moito sobre esa arma e o seu manexo? En absoluto. A forma máis eficaz de escoller o correcto é seguir a norma, a lexislación democrática do Estado. Por iso dicimos, cal é a forma? O Estado e a súa norma. Esta tese colócanos a favor da medida proposta e baséase en tres argumentos. Un argumento moral, un argumento legal e, por último, un argumento social. Argumento moral. A intelixencia artificial pode comprometer gravemente os nosos valores, como establece este documento a Declaración de Principios da Conferencia Asilomar de 2017. Por exemplo, a análise da Big Data compromete o valor da privacidade. O que está en xogo son os nosos dereitos fundamentais. É misión do Estado protexelos. Como? Con normas. Esa é a forma. A cuestión das normas dáme pé para falarlles, en segundo lugar, do noso argumento legal. En realidade, os estados xa están a tomar medidas legais en relación á intelixencia artificial. O dereito comunitario fai parte do ordenamento xurídico dos membros da Unión, incluída a inminente lei europea sobre intelixencia artificial. Este recente acordo do Consello Europeo deixa claro que, en Europa, xa sabemos cal é a forma, a Unión Europea e a súa norma. Por último, expoñerei o noso argumento social. A economía é central para calquera sociedade. Os estados. A intelixencia artificial podería reventar as economías incrementando exponencialmente a produtividade ata facela inasumíbel pola demanda. Explícao moi ben o matemático alemán Ortlieb no seu artigo A inocencia perdida da productividade. É urxente, pois, regular o papel da intelixencia artificial nos procesos productivos. E de que forma? Xa saben, como en Europa, co Estado e a súa norma. Coido que ficou clara a nosa liña argumental, unha tese en forma de pregunta-resposta sobre como escoller o correcto. Cal é a forma? O Estado e a súa norma. E tres argumentos. Un argumento moral. Debemos defender os nosos valores. Como? Co Estado e a súa norma. Un argumento legal. Os Estados europeos xa están a tomar medidas legais en relación á intelixencia artificial a través dunha norma comunitaria. É un argumento social. Como impedir que a intelixencia artificial revente as economías? Obviamente, co Estado e a súa norma. Rematarei volvendo ao caso do experimento de Tuskegee. Os afroamericanos participantes, algúns aparecen nesta foto, non foron informados nin consentiron e tampouco se lles ofreceu o tratamento con penicilina que podería telos curado. Señoras e señores, non todo val na ciencia ou na tecnoloxía, tampouco en intelixencia artificial. Para evitar outros posibles casos Tuskegee, agora no mundo das tecnoloxías intelixentes e tamén da intelixencia artificial, non creen que os estados deberían tomar medidas? Moitas grazas. Ano 1633. Galileo Galilei, aquí unha foto, enfróntase ao tribunal da Santa Inquisición por defender que a postura heliocéntrica de Copérnico, é dicir, que a Terra xiraba arredor do Sol e non ao revés, era certa. Xa no 1600, este tribunal quemara na fogueira a Giordano Bruno por manter unha postura naturalista do universo. Que sería hoxe do mundo se esta postura que non contempla sombra de dúbida, é dicir, todos sabemos que a Terra xira arredor do Sol, houbese sido paliada polo tribunal? Bo día ao xurado, ao equipo contrario, ao público aquí presente. Eu son Demetrio González Álvarez e veño defender xunto ao meu equipo do IES Río Cabe de Monforte de Lemos, conformado por Gabriela Salceda, Carolina Costa e Ximena Parisi, a postura totalmente en contra de establecer lexislacións para defender a intelixencia artificial. Porque, como ben di a nosa tese, non lle podemos pechar as portas ao futuro. Baseamos esta tese en tres argumentos que as miñas compañeiras exporán nas súas intervencións. O primeiro argumento baséase na innovación, máis ben na falta desta. Porque que pasa se cortamos aquelo que nos fai avanzar a pasos axigantados? Campos como poden ser a medicina ou a educación poden mellorarse amplamente grazas á intelixencia artificial. Para mostra disto, o libro The Age of AI, How Artificial Intelligence is Transforming Our World, de Adam Riccoboni, expón esta mesma situación. Se cortamos as ás do futuro, como imos chegar ata el? O noso segundo argumento céntrase na diversidade dos problemas de hoxe en día e na variedade de solucións. Os algoritmos de nova creación son capaces de analizar grandes cantidades de datos en moi pouco tempo. Dende diagnósticos médicos ata procesos industriais poden ser optimizados grazas aos novos empregos de intelixencia artificial. O libro AI Foundations of Computational Agents por David L. Puell trata a diversidade de enfoques que se pode adoptar coa intelixencia artificial e a resolución destes problemas. Imos opoñernos ás facilidades do futuro pechando esas oportunidades de progreso? O último argumento, o terceiro, sostense nas aplicacións beneficiosas da intelixencia artificial. Quen non soñou nunca cun coche autoconducido ou cunha atención sanitaria personalizada no momento necesario? Ou, indo máis aló, unha mellor conservación do medio ambiente? Grazas ás innovacións que abre a intelixencia artificial, isto é posible. Defendido isto por AI in Healthcare, a Review and Prediction of Potential Impact. Este estudo revisa todas as posibles intervencións que a IA pode ter na medicina. Imos negar os beneficios novos da IA simplemente por medo? Volvendo ao comezo do debate, posicionámonos completamente en contra de elaborar leis contra a intelixencia artificial e deste xeito reiteramos a nosa tese, non lle podemos pechar as portas ao futuro, porque se isto é verdadeiramente importante, quen sabe que portas e cancelas estaremos pechando aos que veñan despois de nós. Moitas grazas. Non teñas medo de dicir non. Espera un poquiño, que acaben aquí para... Ah, vale. Porque si non van estar centradas para ver. Ah. Cando queiras. Está 5, 5. Perdón. Vale, ahora sí. Non teñas medo de dicir non. Aprende a establecer límites e a priorizar as túas propias necesidades. Sam Altman, director executivo de OpenAI e creador de ChatGPT. Bon día, o meu nome é Laura García e desenvolverei esta intervención no debate en nome do IES Muralla Romana. Saben unha cousa? Cada vez concordo máis coa frase anterior de Sam Altman. Non creen que é importante saber poñer límites e priorizar? E non só os individuos, senón que tamén as sociedades deberíamos establecer límites, priorizando así as necesidades tanto individuais como colectivas. E iso é precisamente o que estamos a defender dende o noso equipo. Porque, señoras e señores, o importante somos nós, os seres humanos. E como facemos para establecer estas normas? De que forma? Pois xa saben, co Estado e a súa norma. Obviamente, os nosos contrincantes discrepan. No seu primeiro argumento, contemplan a falta de innovación e que a intelixencia artificial fainos avanzar. Pero nós non propoñemos parar a intelixencia artificial, propoñemos limitala en certos ámbitos nos que puidera ser prexudicial. Por exemplo, a ciencia tamén está limitada e hai moitas leis, como esta, que é a Lei 14 de 2007, na que se regulan diversos aspectos da investigación biomédica en España. Polo tanto, limitar non é parar. E o desenvolvemento da intelixencia artificial e as súas innovacións poderían seguir existindo con esta limitación. No seu segundo lugar, dicen que van crear novos algoritmos en moi pouco tempo. Pero que credes que vai pasar cando estes algoritmos sexan mellor que as persoas e lle quiten o traballo á xente que de verdade o necesita? Pois como din Frey e Osborne, que son dos catedráticos de Oxford, no seu traballo tan coñecido de 2013, só case un de cada dous empregos está en risco grave de desaparecer por causa da intelixencia artificial. E este traballo, además, reafirmouse en 2017 e en 2023, as porcentaxes non cambiaron absolutamente nada. Que pasará dentro de 10 anos, cando este todo moitísimo máis desenvolto? No seu terceiro argumento, coméntanos que hai moitas aplicacións beneficiosas, que vai a chegar beneficios, que hai moitas innovacións, pero vostedes consideran máis importantes as innovacións que os propios dereitos humanos das persoas? Porque, como se di neste documento do Instituto Alan Turing do ano 2021, nel explícanse os riscos que pode ter a intelixencia artificial para os nosos dereitos humanos e para o importante que é a democracia. Eu non considero máis importante unhas innovacións que podan ter que os nosos dereitos humanos e a democracia que nos axuda a avanzar como sociedade. Ben, en conclusión, constatamos nos argumentos do equipo contrario fraquezas e inconsistencias, algo totalmente contrario á solidez da nosa liña argumental que agora desenvolverei. En primeiro lugar, un argumento moral. A intelixencia artificial pode ser usada en técnicas de recoñecemento facial. No relatorio da editorial Colex recóllense as consecuencias éticas que isto podería traer e cítase literalmente que pode violar gravemente os dereitos fundamentais. En segundo lugar, o noso argumento legal. Diranme que ao Estado non lle corresponde o papel de regular a ciencia, pero miren, a Lei 14, que xa lles mostrei antes, regula diversos aspectos da investigación biomédica en España. E para qué? Pois para preservar os nosos dereitos. Sabendo que existen diversas posturas éticas ao largo do mundo, cal é a vosa postura, cal é a vosa ética que decides aplicar? A ética que nos eticamos, o sea, aplicamos sería limitar a intelixencia artificial, pero, por exemplo, non en todos os ámbitos, senón nos que puidera considerarse un perigo. Por exemplo, a ciencia, como está exposto aí, hai cousas que non se poden facer, pódese facer algunhas cousas que sexan beneficiosas, pero, por exemplo, non se poden, eu que sei, clonar xenes ou algo que poda ser prexudicial, e iso é o que nos defendemos. Bueno, ben, acábaseme o tempo, así que irei rematando. O pasado fin de semana foron as galas dos Oscars de Hollywood e o filme triunfador vai sobre Robert Oppenheimer, o pai das primeiras bombas atómicas. Pois ben, consciente dos perigos, Oppenheimer tornouse partidario de limitar o desenvolvemento da tecnoloxía no seu campo. Para explicar este posicionamento, que por suposto concorda co noso, advertiunos do seguinte: a ciencia pode ser unha arma de liberdade ou de escravitude. Algo aplicable tamén á física nuclear, á biomedicina e, por suposto, á intelixencia artificial. Polo tanto, utilicemos o poder democrático do Estado para conseguir unha intelixencia artificial liberadora e non escravizadora. Moitas grazas. Leis de imprenta de 1812 e de 1966. Lei de orde público de 1939. Lei de perigosidade e rehabilitación social de 1970. Lei Mordaza ou Lei Orgánica de Protección de Seguridade Cidadá do 2015. Estes son só algúns exemplos de leis que ao longo da historia máis recente de España teñen pretendido limitar e coartar a liberdade de prensa e a expresión artística e cultural. E isto non é exclusivo e único do noso país, xa que cómpre non esquecer a Lei alemá de Emerxencia de 1914 que serviu como pretexto para a censura e a queima de obras literarias e de arte durante os primeiros anos do século XX. Bos días, membros do xurado, equipo do IES Muralla Romana e público aquí presente. O meu nome é Gabriela Salceda e xunto co meu equipo do IES Río Cabe defenderemos a postura en contra cara á pregunta formulada, porque, como ben di a nosa tese, non lle podemos pechar as portas ao futuro. Devolvendo á pregunta do debate, Se as leis que limitan a liberdade de expresión seguiran vixentes, seríamos hoxe unha sociedade tan igualitaria e tan libre como hoxe somos? Canto está lastrando o que está por vir a lei mordaza que a día de hoxe segue levando a artistas ante tribunais? Limitar a intelixencia artificial é igual que limitar a liberdade para crear unha porta que se pecha. Primeiro, comezarei refutando os argumentos do equipo contrario. O primeiro argumento é o moral. Afirmades que as empresas necesitan medidas para pois regular a captura de datos pois de forma ilegal. Pero hoxe en día empresas xa teñen estas regulacións que limiten a obtención de datos pois, entre os seus clientes. Logo, dicides que a intelixencia artificial vai quitar postos de traballo. Pero voulle dar a volta á pregunta. Non pensades nos traballos que vai crear a intelixencia artificial? Porque aínda que é unha máquina, existen moitísimos traballos que vanse crear gracias a este. E logo, outro exemplo relacionado coa perda de traballo. A revolución industrial cambiou a forma de traballar, pero non desapareceron os traballos. Así que, pois, isto é mismo. Sí? Tes en conta que Frei Osborne xa republicaron por terceira vez o seu artigo onde afirman que o 47% do emprego estará en perigo nos Estados Unidos nas próximas décadas? Bueno, pero tamén hai que ver que vanse crear montóns e montóns de empleos que aínda a día de hoxe os colexios e as universidades están fomentando ese estudo de empleos relacionados coa intelixencia artificial. Agora presentarei os nosos tres sólidos argumentos. Innovación e progreso tecnolóxico, diversidade de enfoques e solucións e, por último, aplicacións beneficiosas e transformadoras. Co primeiro argumento, aseguramos que limitar o desarrollo de intelixencia artificial podería frear a innovación e o progreso tecnolóxico en diversos campos, como a medicina, a educación ou a industria. Para isto, utilizarei o libro de Adam Riccoboni e Daniel Faggella, The Age of AI, How Artificial Intelligence is Transforming Our World. Este libro ofrece unha perspectiva detallada sobre como a IA está impactando en diferentes aspectos da sociedade e da economía, destacando a importancia da innovación e do progreso tecnolóxico. Sí? Estás tendo en conta que a educación sería unha solución a longo prazo e é un tempo do cal non se dispoñe? Non dispoñemos dun tempo, pois, limitado, o sea, non dispoñemos dun tempo aí, pois, cuadriculado, pero o de traballo tamén é unha aproximación. Como se sabe que nese cantidade de anos van a desaparecer tantos traballos en Estados Unidos? Ao mellor, pois, cambian as cousas. O seguinte argumento é o de diversidade de enfoques e solucións. A falta de límites na investigación e desarrollo da IA fomenta dita diversidade. Dende o diagnóstico médico ata a optimización de procesos industriais. Para defender isto, apoiámonos en Artificial Intelligence, Foundations of Computational Agents, por David L. Poole e Alan K. MacWorth. Este libro proporciona na súa introducción unha detallada selección de fundamentos de intelixencia artificial, incluindo unha discusión sobre os diferentes enfoques e técnicas utilizadas na súa investigación. E, por último, o noso terceiro argumento. Ao permitir a investigación e o desenvolvemento sen límites excesivos, abrimos a porta a unha ampla gama de aplicacións beneficiosas, dende a atención sanitaria persoalizada ata a mobilidade autónoma e a conservación do medio ambiente. Este argumento deféndoo co Artificial Intelligence in Healthcare, Review and Prediction of Potential Impact. Este estudio publicado na revista científica Frontiers Public Health examina o potencial impacto da intelixencia artificial na atención médica, incluindo melloras no diagnóstico, tratamento e xestión de enfermedades. Moitas grazas. Corté unha. intelixencia artificial sustituíume a min e a todos os meus compañeiros na empresa onde traballamos. Axiña, comecei a procurar un novo traballo. Se coñecedes algunha oferta acorde coa miña experiencia de 13 anos, agradecería moito a vosa axuda. Señoras e señores, que opinan sobre o testemuño que acaban de escoitar? Realidade ou ficción? Bon día, chámome Sara Pico do IES Muralla Romana e antes de que respondamos á cuestión anterior, gustaríame matizar algúns aspectos da liña argumental do IES Río Cabe. Comezarei polo seu exordio. Tento que pretenden dicir que o problema ante o que estamos é inexistente ou ten un valor bastante pouco, bueno, bastante baixo, digamos, non presenta unha importancia tan grande como a que nós lle queremos dar. Pero realmente creen que se o problema que temos non tivera un valor tan importante e non tivera unha gravidade tan importante, o Consello Europeo decidiría crear un acordo para aprobar unha lei que regule a intelixencia artificial, pero é máis. Esta lei vaise pór en vigor nos próximos 2 meses. E de aí en adelante seguirá, porque é preciso. Temos aquí unha nova do xornal que nos especifica realmente, que é publicada desta semana de feito, que nos especifica que esta lei vai ser posta en vigor para regular a intelixencia artificial, porque, señoras e señores, é moi necesario. Seguirei agora coa súa tese, onde afirman que realmente non lle podemos pechar as portas ao noso futuro. Pero saben vostedes que o noso futuro está en perigo? O noso futuro está en perigo según esta carta asinada por centos de expertos que advirten aos gobernos sobre os perigos ante os que estamos debido á intelixencia artificial e pídenlles, por favor, que teñan moito cuidado e que establezan normas e que teñan rigor para que non estropee o noso futuro esta intelixencia artificial que estamos levando alén dos nosos beneficios. Agora irei cos tres argumentos. O primeiro argumento, xa comentaba a miña compañeira Laura que se estipulaban leyes coa finalidade de mellorar a mediciña. Nós non queremos limitar a mediciña, queremos limitar os usos negativos que facemos da mediciña. E como esta, temos aquí unha evidencia similar á exposta pola miña compañeira Laura, pero existe, non? Xa son dúas evidencias que temos aquí e como estas moitas máis. O relatorio Belmont, onde pretende mellorar todos os principios da mediciña e tanto como da mediciña como da ciencia, coa finalidade de facer un uso totalmente positivo desta e eliminar todas as matices negativos que poidan ter. No seu segundo argumento, falan de que a intelixencia artificial vai crear novos empregos. Xa se reafirmaron 3 veces Frey e Osborne, pero é máis, o matemático alemán Orliez afírmanos no seu artigo A inocencia perdida da productividade que as economías van a estallar no futuro se proseguimos con esta incremento da intelixencia artificial en todos os empregos. Se prestaches atención á nosa liña argumental, o noso segundo argumento trata sobre diversidade de problemas e solucións, non sobre traballo. Afirmades vos no voso segundo argumento que analizar moi, bueno, que pretende analizar moi poucos datos en, bueno, moitos datos, perdón, en moi pouco tempo. Por tanto, eso pode eso é un, bueno, é unha acción que se realiza en ámbito laboral. De feito, afirmades que os empregos van a medrar debido a estos beneficios todos que nos aporta a intelixencia artificial, pero realmente, se nos estamos incorporando intelixencia artificial en nos empregos, pois ocorrerían cousas como as que din Frey Osborne e tamén como as que di este artigo. Bueno, agora gustaríame volver á pregunta co que comecei a miña intervención. Preguntáballes eu se o testemuño do principio era realidade ou ficción. Pois ben, trátase dun tuit. Un tuit que publicou o pasado setembro contando o seu caso Matías Sabia, que era empregado da revista tecnolóxica chamada Gizmondo, na que levaba traballando dende o ano 2012. Por tanto, amigos e amigas, non é ficción, é realidade. A historia de 5 traballadores que foron sustituídos por unha intelixencia artificial, renunciando ao seu propio emprego que foi sustituído por esa intelixencia artificial que vos apostades que vai mellorar o noso futuro. Señoras e señores, que creen que dirían Matías e os 5 compañeiros se lles preguntásemos sobre esta cuestión? Verdade que estarían a favor? Moitas grazas. Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal, Clara Campoamor, María Zambrano, Rosalía de Castro, Margarita Salas, políticas, escritoras, científicas, filósofas, artistas, todas elas mulleres que, dende diferentes ámbitos, desafiaron unhas leis que ata 1981 nos incapacitaron e negaron a posibilidade de estudar, traballar e mesmo dispoñer das nosas propiedades sen autorización dun home da nosa familia. As súas historias serven para reafirmarnos. Os estados non poden intervir para limitar a liberdade de creación e investigación, porque, se cadra, estamos ante leis inxustas que farán que dentro de 100 anos as nosas descendentes se boten as mans á cabeza vendo como cortamos as súas posibilidades de chegar máis alá mediante, neste caso, a intelixencia artificial. Novamente, non lle podemos pechar as portas ao futuro, a nosa tese. Bo día a todos, xurado, público, equipo contrario, eu son Carolina Costa e hoxe o meu equipo e máis eu defenderemos unha postura en contra fronte á pregunta proposta. Os gobernos e institucións non deberían crear leis para controlar a intelixencia artificial. Respaldamos a nosa tese con tres firmes argumentos. Un primeiro de innovación e progreso tecnolóxico, un segundo de diversidade de enfoques e solucións e, por último, de aplicacións beneficiosas e transformadoras. Pero antes de explicar estes argumentos, comenzarei refutando os argumentos do equipo contrario. Falasteis dun caso final da intervención da vosa compañeira, de un caso de 5 traballadores. Eso é un caso particular que non representa o caso da sociedade. Tamén falasteis da democracia, de que o avance da intelixencia artificial pode afectar na democracia. Non entendo esa referencia. Sí? Tes en conta que a cantidade de xornais existentes, estamos falando dun caso que ocorre nunha empresa de xornais, a cantidade de xornais existentes que poden reemplazar realmente aos seus empregados coa intelixencia artificial? Non. Non o tengo en conta, pero vos só contádesme un artigo aí. Entón, eu teño en conta o artigo que me contades vos. E tamén falastes de varias leis que están firmes sobre a intelixencia artificial. E tedes en conta os efectos que tiveron esas leis na sociedade? Porque non contaches nada dos efectos que tiveron. E agora procedo a explicar os nosos argumentos. O primeiro, de innovación e progreso tecnolóxico. Con este argumento defendemos que establecer límites estritos á intelixencia artificial podería dificultar a mellora tecnolóxica en diversos campos, como a medicina, a educación, a industria ou a investigación científica. Isto débese a que restriccións demasiado fortes poderían frear a investigación e o desenvolvemento no campo da intelixencia artificial, impedindo a creación de novas tecnoloxías que poderían ser moi útiles para a sociedade. Para evidenciar isto, temos The Innovator's Dilemma, por Clayton M. Christensen. Este libro explora os desafíos e oportunidades que enfrontan as empresas e industrias nun entorno de cambio tecnolóxico rápido, subliñando a importancia da innovación continua para manter a competitividade. O noso segundo argumento é de diversidade de enfoques e solucións, é dicir, a diversidade de enfoques e solucións na investigación da intelixencia artificial é fundamental para promover a innovación, a creatividade e a efectividade no desenvolvemento de sistemas de intelixencia artificial. Limitala dificultaría a súa adaptación a contextos e necesidades específicas. Temos como evidencia artigos de revisión e libros de texto que ofrecen unha visión xeral dos enfoques e solucións. Por exemplo, Pattern Recognition and Machine Learning de Christopher M. Bishop. Para rematar, o terceiro argumento é de aplicacións beneficiosas e transformadoras. Permitir á intelixencia artificial un desenvolvemento sen límites poderá ter moitísimos tipos de aplicacións. Isto débese a que os sistemas de intelixencia artificial poden analizar grandes cantidades de datos e poden facilitar moitos traballos de gran complexidade. Por exemplo, axudar aos médicos a tomar decisións ou personalizar diferentes tratamentos. Permitir avances automobilísticos, como por exemplo, vehículos autónomos sen a necesidade de ter un conductor. Ou avances na educación, por exemplo, diferentes tutorías virtuais sen a necesidade de ter un profesor para cada alumno e máis facilidade. Ou na sostenibilidade do medio ambiente, por exemplo, xestionando residuos. Isto respaldamos co libro Artificial Intelligence, A Guide for Thinking Humans, de Melanie Mitchell, o cal comenta as diferentes aplicacións da intelixencia artificial en diferentes campos como medicina, industria, transporte e educación. E agora gustaríame retomar o tema das mulleres. Que sería destas mulleres se seguiran as normas que impuxo o goberno sobre elas? Teríamos todo o arte e as diferentes investigacións que nos deron a vida? Non sei. Non lle podemos pechar as portas ao futuro. Moitas grazas. Bo día a todos e todas, membros do IES Muralla Romana e do xurado. Preséntome, son Ximena López Aparici e concluirei a nosa intervención apoiándome en que o máis substancial é defender que non se poden establecer normas que limiten a liberdade de creación e investigación, xa que isto incluiría impedir un avance ou desenvolvemento das posibilidades futuras en diferentes ámbitos. Significado esto, un peche das portas ao futuro. De seguido, tras unha detida observación sobre o equipo contrario, procederei a analizar o seu postulado. Sobre o argumento moral, afirmaron que os datos eran retirados polas empresas de forma masiva e invasiva. Mais, a día de hoxe, estas empresas xa teñen regulacións para obter a menor cantidade de datos posibles. Tamén indicaron que retira postos de traballo, sustituíndoos pola IA. Mais, refutamos que á súa vez crea novos postos innovadores. Como mesmo pasou algo similar na Revolución Industrial, que cambiouse a forma de traballar, mais os seus traballos non desapareceron. Tras este análise da situación, proseguirei coa nosa propia, seguindo os tres argumentos expresados. O primeiro, innovación e proceso tecnolóxico. Impoñer leis ante isto implicaría un impedimento do xurdimento de novas tecnoloxías beneficiosas, utilizadas para mellorar as nosas vidas, optimizar proxectos, incrementar a seguridade e eficacia dos traballos. O segundo, diversidade de enfoques. Ao adquirir tanta información, ensínanos miles de puntos de vista, moitos fóra do noso alcance, ao pertencer a outras culturas ou ir máis aló do que esperábamos. E, por último, aplicacións beneficiosas en asistencia médica, economía, aprendizaxe, etcétera. Desenrolos capaces de mellorar a nosa calidade de vida, avanzando día tras día. Para finalizar, gustaríame explicar que ás veces pechámonos en banda novos camiños, opcións ou aspectos das nosas vidas, simplemente por ter medo, medo ao descoñecido. A practicamente nula comprensión deste tema xéranos incertidume, mais deixalo de lado é unha forma de crecer como persoas, en este caso incluso conseguir mellorar as nosas condicións. Deixar de ver as IAS como unha ameaza é fundamental, xa que a partir disto poderíamos aproveitar o seu máximo potencial. Alén de que temos que ser conscientes de que non podemos evitar o inevitable. Como ben expresamos na tese do debate, non lle podemos pechar as portas ao noso futuro, pero tampouco podemos evitar un avance no mundo tecnolóxico e que a roda siga xirando. Moitísimas grazas. Entre fortes e fracos, entre ricos e pobres, entre o señor e o servo. A liberdade oprime e a lei libera. Boa tarde, eu son Carla Gómez e interveño neste debate para pechalo coas conclusións do IES Muralla Romana. E a principal destas conclusións aparece perfectamente representada pola frase de Lacordaire que citei anteriormente. Se tomamos medidas para regulala, a intelixencia artificial será liberdade. Se non, será opresión. Nun sentido totalmente oposto, argumentaron os nosos contrincantes. No seu exordio trataron de minusvalorar o problema, algo desmontado pola miña compañeira Sara, xa que o propio Consello Europeo creou un acordo para limitar a intelixencia artificial. No relativo á súa tese non lles podemos pechar as portas ao futuro, xa lles explicamos que o noso futuro está condicionado por esta tecnoloxía, como afirman certos de expertos en intelixencia artificial nunha carta. Segundo o seu argumento de innovación, a intelixencia artificial fanos avanzar en múltiples campos, así como a medicina. Mais, nós non pretendemos cortar o avance, senón limitalo, así como demostra a Lei de Investigación Biomédica. Afirmaron no seu segundo argumento que a intelixencia artificial vai crear novos postos de traballo, mais xa lles dixo a miña compañeira Laura que creará moito desemprego cando estes algoritmos sean mellores que as propias persoas, tales como afirman os catedráticos da Universidade de Oxford, Frey e Osborne. O seu terceiro argumento trataba de demostrar que hai numerosos avances grazas a esta tecnoloxía, mais nós consideramos que os dereitos humanos son moito máis importantes que estes avances, así como demostra o documento do Instituto Alan Turing. Coa nosa tese, en forma de pregunta e de resposta, Quixemos indicar como facer o correcto coa intelixencia artificial. Cal é a forma? O Estado é a súa norma, unha idea que explicamos a través de tres argumentos. Un argumento moral: debemos protexer os nosos valores. Como? Co Estado e a súa norma. Evidenciámolo co documento do Instituto Alan Turing do 2021 e co relatorio Belmont de 1979. Un argumento legal: os Estados, coas súas normas, xa están a tomar medidas para regular o desenvolvemento científico e tecnolóxico. Presentamos o Acordo do Consello Europeo de 2023, a Lei de Investigación Biomédica do 2007 e a Carta de Alerta asinada por certos expertos en intelixencia artificial, tamén do 2023. E un argumento social. Como impedir que a intelixencia artificial revente a economía e os empregos? Pois, obviamente, co Estado e a súa norma. Mostramos a inocencia perdida da productividade do alemán Ortlieb e Frey e Osborne de 2013, 2017 e 2023. Lembran o experimento Tuskegee? Este episodio tan lamentable demostra que Lacordaire levaba razón. Para os débiles ou lei ou opresión. Onte foi experimentación con humanos. Non deixemos que mañá sexa a intelixencia artificial. Moitas grazas. Moitas grazas a ambos equipos polo debate. O xurado vai pasar a deliberar. Xa nos encontramos despois fóra. Vamos pechar aquí a ventá, que isto que é un pouco. Bueno, moi bos días a todos. Temos con nós neste debate ao IES Arcebispo Xelmírez de Santiago Compostela e ao IES Álvaro Cunqueiro I de Vigo. Así que, bueno, imos pasar ao sorteo de posturas antes de comezar. Como sabedes, o tema de debate é se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Un representante de cada un dos equipos, por favor. O que queirades. Álvaro Cunqueiro 1, a favor, e Xelmírez en contra. Pois, sen máis, presentarvos os membros do xurado encargados de avaliar este debate, Álvaro Lorenzo, Carlota Santalices e o que vos fala, Juan Andrés Bayón. E en relación aos micrófonos, ás diademas que tedes nas mesas, bueno, como os explicaron, se ides a ir do atril, o recomendable é poñela pa que se poida escoitar na casa, se non ides salir, pois non vai ser necesario. Vale, calqueira dúbida, pois podedes preguntar. E damos paso á introducción do equipo que defende a postura a favor. A nosa profesora de plástica pídenos traballos cada día un pouco máis extravagantes. Coa intención de fomentar a nosa creatividade, vén cada día cunha novidade. Queredes saber a última? Pois ni máis ni menos que temos que facer unha lámina na que pareza un astronauta montando a un cabalo. Sí, un astronauta cabalgando polo espazo. Unha barbaridade. Pensa ela que vou facer eu semellante debuxo? Pois non, eu vou darlle as instruccións de aplicación DALL-E e en menos de 10 segundos, a golpe de clic e só empregando intelixencia artificial, teño o meu traballo entregado. Bos días, señores do xurado, público e membros do equipo rival. Eu son Inés e veño en representación do IES Álvaro Cunqueiro de Vigo, xunto cos meus compañeiros, Alba, Julia e Eric. Creo que sería oportuno comezar o debate preguntándonos que é a intelixencia artificial. O Goberno de España determina que a intelixencia artificial é un campo da informática que é capaz de crear sistemas. Estes sistemas realizan tarefas que normalmente requiren da intelixencia humana. Entón, os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial? Sí, sen ningunha dúbida. Como podestes comprobar co meu exordio, a IA é unha ameaza. Limitémola antes de que os seus danos sexan irreversibles. Compartimos a nosa tese con máis de 1000 líderes máis de miles de investigadores e líderes tecnolóxicos. Estes instauran a frear o desenvolvemento da intelixencia artificial mediante unha carta aberta feita a través da asociación Future of Life. Afirman que a intelixencia artificial presenta profundos riscos para a humanidade. Se nen sequera os que traballan no avance tecnolóxico se fían dela, como imos deixar nas mans dela a futuro da humanidade? Nós apoiamos a nosa tese en tres argumentos, un de seguridade, un educativo e un económico. A IA supón un risco para a nosa seguridade. A súa ferramenta de traballo son os datos. Que pasa se estes datos son privados ou confidenciais, son corrompidos? Que pasa se chegan a ser públicos? E se fan mal uso deles? No seu informe, a ENISA pon atención na IA xenerativa, xa que é capaz de crear falsas novas, manipular información e que xerar os perigosísimos deepfakes. O noso segundo argumento está relacionado coa educación, pero sobre todo coas dos máis pequenos, moi vulnerables nunha etapa de formación. Que será dos nosos cativos se nun futuro non son capaces de desarrollar habilidades esenciais para a nosa vida, habilidades emocionais ou críticas? Se pasan demasiado tempo con programas de intelixencia artificial, e isto supondrá unha perda da oportunidade para desarrollar estas habilidades, habilidades imprescindibles para a nosa vida adulta. O noso terceiro argumento e último é o argumento económico. A intelixencia artificial terá un gran impacto na vida laboral. O Foro Económico Mundial estima que para 2025 85 millóns postos de traballo terán o risco de desaparecer. En conclusión, ante a pregunta se os Estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial, o noso equipo posiciónase total e completamente a favor, defendendo a tese de que a IA é unha ameaza. Limitémola antes de que os seus danos sexan irreversibles. Sustentámola así en tres argumentos: seguridade, educativo e económico. Remato a miña intervención con esta imaxe do debuxante Miguel Rep para a serie Hai Futuro do xornal El País. Coido que esta imaxe vale máis que mil palabras. Moitas grazas pola atención e boa sorte para o equipo contrario. Grazas. Moitas grazas, Inés, pola túa intervención. Damos paso á introdución do equipo que defende a postura en contra. ¿Veis esta imagen? En la imagen podemos ver a un niño. Su nombre es irrelevante. Este pasado octubre de 2023 se le diagnosticó un cáncer, más concretamente un linfoma. Gracias a un algoritmo generado por inteligencia artificial, se pudo predecir la evolución de esta enfermedad y crear así un tratamiento que ha hecho que su vida sea, a día de hoy, la mejor posible. Os dije que el nombre de este chico era irrelevante, pero sabéis una cosa, este es mi mejor amigo. Y si he pasado de estar 7 horas en el hospital con él a estar 7 horas jugando en mi sofá, es gracias a un modelo generado por inteligencia artificial. Buenos días, mi nombre es Emma García Chava y soy el primer miembro de mi equipo, procedentes de IES Xelmírez 1 de Santiago de Compostela. Venimos con una idea muy clara. Nos mostramos radicalmente en contra de que el Estado limite el desarrollo de las inteligencias artificiales. Nuestra tesis es que caminemos juntos de la mano de la inteligencia artificial a un futuro mejor. Para ello, nos respaldaremos en tres sólidos argumentos: humanidad, creatividad y libertad. Comenzando con humanidad. La inteligencia artificial como medio para facilitar la vida de las personas. La inteligencia artificial, tal y como han dicho nuestros compañeros, según el diccionario de la Real Academia Española, es una disciplina científica que se ocupa de crear programas informáticos que ejecutan operaciones comparables a las que realiza la mente humana. Hemos oído bien, una disciplina científica. ¿Por qué tanto revuelo con algo que tiene que ver con la ciencia? ¿Acaso no es la ciencia la que hace que a día de hoy tengamos todas las facilidades con las que vivimos? Nuestros detractores también han dicho que la ciencia es una de las responsables de grandes catástrofes, pero esto realmente no es así. Es la gente la que hace un mal uso de esta. En sí misma, la ciencia es una herramienta que nos puede hacer crecer de manera ilimitada. Como segundo argumento tenemos la creatividad. La inteligencia artificial no solo es un medio para mejorar la vida de las personas, sino que también sirve mucho para crear nuevas formas de ocio y expresividad. Aquí, por ejemplo, tenemos un estudio de la Universidad de Salamanca y Murcia que dice que la inteligencia artificial ayuda a la creatividad, complementa. También tenemos un ejemplo, hace relativamente poco, un cantante internacional, Bad Bunny, sacó un nuevo disco, se llama Nadie sabe lo que va a pasar mañana. Una de las canciones más escuchadas, Nostalgia, sin embargo, nunca fue incluida en este disco. Es más, nunca fue ni cantada ni escrita por este cantante. Fue creada por una inteligencia artificial. El cantante, al ver que la canción suya, que no creó, tuvo tanto éxito en las redes, se enfadó. Lo único que hizo fue dar más visualizaciones, que lleva ya 19 millones de visualizaciones en YouTube. La inteligencia artificial ya está aquí. ¿Qué sentido tiene rechazarla? ¿No será mejor ponerla a nuestro favor? Por ejemplo, este fragmento que Bad Bunny, como dije, rechazó, otro cantante, Omar Montes, lo utilizó para crear una canción que es ahora mismo viral en redes, con el mismo fragmento que el otro rechazó. Como último argumento tenemos la libertad. Desarrollar la inteligencia artificial desde la no coacción de los estados a las empresas privadas y públicas de nuestro país. Se sigue queriendo anular esta disciplina por miedo o desconocimiento. Sucedió lo mismo en el siglo XIX, cuando los trabajadores lucharon contra las máquinas que les quitaban el trabajo. A día de hoy sigue habiendo el trabajo y las empresas están completamente industrializadas. Lo único que ha cambiado es que la vida de estos trabajadores es mucho más sencilla. Si se da libertad para investigar, pensemos en todas las posibilidades que tenemos. ¿Hasta dónde podríamos llegar? Uno de los principales frenos de la inteligencia artificial es el miedo de la sociedad. Pero con eso ya contamos con todos los estudios que hay que nos respaldan. Por ejemplo, tenemos aquí el de la Universidad de Barcelona, que dice que la inteligencia artificial no es una amenaza para los puestos de trabajo. Por esto hay investigaciones y estudios. Entonces entendemos el miedo nosotros. Pero vivimos en una sociedad completamente regida por los derechos humanos, donde ya contamos con leyes que nos protegen. ¿Por qué crear algo específico cuando nuestro país ya defiende al individuo por encima de todo? Construyamos desde ese lugar, en libertad, un futuro mejor de la mano de la inteligencia artificial. Moitas grazas pola intervención. Teño que recordar previamente que ao superar máis de 10 segundos o tempo de intervención teño que darvos un aviso, non ten ningunha incidencia na puntuación, sempre e cando non acumulemos un segundo aviso. Entón, prestade especial atención. Damos paso á primeira quenda de refutación do Álvaro Cunqueiro 1. Xa teño unha foto de cada un de vós nos meus grupos de WhatsApp. Pero ademais non é exactamente unha foto, senón que, grazas á aplicación BeFunky, a editei e agora locedes todos vós nas miñas redes sociais tal como Deus vos trouxo ao mundo. Así que, non estades de acordo? Ben, pois dade por perdido o debate. Sí, estouvos a ameazar. Así, a golpe de clic, en tan só 10 segundos e con intelixencia artificial, xa teño ganado o debate. Ben, bo día, chámome Alba García e son a primeira refutadora do equipo IES Álvaro Cunqueiro. E quero agradecer primeiramente ao xurado e tamén as contribucións do noso equipo contrario. E voulles demostrar que as afirmacións que estes nos presentaron están erradas con evidencias. Ben, xa comezando polo seu exordio, nos plantexan que se está a tratar a un neno dun cancro con intelixencia artificial. Vale, pero vos pensades e vos preguntades que farán despois con todos os datos que están a recoller deles? É seguro toda esa exposición da nosa privacidade, que é un dereito fundamental, soamente sen nada que nos respalde? Ben, desta maneira queremos xa introducir o noso argumento de seguridade. Algunha vez vos preguntástedes como funciona unha intelixencia artificial? As intelixencias artificiais baséanse na recompilación de datos, datos nosos. Entón, se nós non regulamos, se nós non limitamos a intelixencia artificial, estamos deixando que esta se involucre na nosa privacidade e na nosa seguridade. Ben, plantexádevos algo. Imaxinádevos que todos os vosos datos saísen á luz, que as compañías privadas, a banca, tivese acceso a estes datos. Credes que se eles saben que vos nun plazo de 5 anos vades estar enfermos, vos darán ese crédito que tanto necesitades? Evidentemente non. Ademais, isto queremos enlazar co noso primeiro argumento, tamén que acompañado da seguridade defende a fiabilidade. Vos preguntamos, credes que poderemos fiarnos da información da intelixencia artificial cando somos nós os que lle damos eses datos dos que se vai basear? Porque claro, eu podo darlle datos correctos, pero tamén erróneos. Entón, ante isto temos unha evidencia de Onfido, proveedor e líder en tecnoloxía sobre a prevención de verificación de identidade. Ben, este nos presenta un informe de fraude de identidade no 2024, o cal nos avisa, nos advirte de que o crecente emprego da intelixencia artificial, ao ser unha ferramenta fácil e accesible, aumentou nun 3000% as fake news. E as fake news son un perigo, xa que estas poden influir nas nosas. Hablaste antes de la edición de imágenes por la inteligencia artificial. Antes, sin ella, con Photoshop también podrían imitarse lo mismo. Es cierto que a menos velocidad, pero podría llegarse al fin. ¿No sería más, en vez de limitar la inteligencia artificial, fomentar una educación para evitar la mala praxis de ella? Pero aquí estamos falando de se debemos, xa dende un comezo, non expoñernos a ese risco de que farán cos nosos datos, que farán con nosas imáxenes, con todo o que lle estamos a dar a ferramenta para que logo ela faga o que nós queremos. Entón, estamos intentando, dende un comezo, non expoñernos a ela. Polo tanto, debemos limitar o seu desenvolvemento, non regular o seu uso, que é o que se plantexa no noso debate. Ben, agora quero enlazar outro dos vosos argumentos nos que nos falastes da creatividade. Como a intelixencia artificial pode axudarnos a fomentar esa creatividade. Ben, isto o vamos a enlazar con noso argumento educativo. Se nós empregamos a creatividade baseada na intelixencia artificial, primeiro, estamos perdendo esa expresividade que ten a arte, que é no que se basea. E segundo, a estamos desvalorizando. Pero ademais, é que estamos empregando a arte na educación, provocando que os nenos estean expostos dende pequenos a esta ferramenta que vai provocar perdas no seu desenvolvemento socio emocional e psicolóxico. Ben, entonces, estádesvos a plantear que aínda non é necesario. Desta maneira, e co terceiro argumento que vai desenvolver a miña compañeira acerca da economía, defendemos a nosa tese. A intelixencia artificial é unha ameaza. Debemos limitala antes de que os danos sexan irreparables. Moitas grazas. Moitas grazas, Alba. Damos paso á refutación do equipo que defende a postura en contra. Uno. Un robot no hará daño a un ser humano ni por inacción permitirá que un humano sufra daño. 2. Un robot obedecerá dadas las órdenes por un ser humano, excepto si entran en conflicto con la primera ley. Y tercero, un robot protegerá su propia existencia siempre que no entren en conflicto con la primera o segunda ley. Estas que acabo de citar son las tres leyes de la robótica promovidas por Isaac Asimov, uno de los padres fundadores de la inteligencia artificial. Buenos días, mi nombre es Nicolás y soy el segundo miembro del equipo de debate del Arzobispo Xelmírez I de Santiago de Compostela. Quisiera recordar nuestra tesis. Debemos caminar hacia el futuro de la mano de la inteligencia artificial. Nosotros nos mostramos radicalmente en contra de que el Estado ponga límites a la inteligencia artificial y lo hacemos basándonos en tres argumentos: libertad, creatividad y humanidad. En primer lugar, haré referencia a argumentos que son los que tienen más peso en contra de esta postura, como puede ser la protección de datos. Pero para contestarles volveré a las leyes de Asimov con las que iniciaba mi exposición. Hoy en día sabemos que la inteligencia artificial no va solo de robots, pero también va de ética. Quiero recordar que todo el mundo en el que nos movemos es regido por derechos humanos. Ya contamos, en países como los nuestros, con muchas leyes que nos protegen. Es cierto, es verdad, que hay muchos países en las que se siguen vulnerando y aunque no se legisle sobre la inteligencia artificial, no tendría el mismo peso. Recuerdo los tres argumentos principales: libertad, creatividad y humanidad. Retomamos ahora otro de los argumentos de peso: protección de datos. Limitar la inteligencia artificial no es la única forma de proteger la privacidad. Puede ser utilizada para desarrollar algoritmos que nos protejan de ciberataques. Este argumento ha sido sólido, pero ¿qué pasa si os diría que ha sido utilizado con ChatGPT? Esto para mí es libertad, la capacidad de generar argumentos contrastados con millones de datos de una vasta red en línea en menos de lo que tardas en leer la propia cuestión. ¿Por qué limitaría el uso de una herramienta tan completa y tan sencilla de utilizar? ¿Qué sentido tendría limitar su uso y su desarrollo? ¿No será mejor seguir investigando y seguir creando aplicaciones que nos faciliten nuestro proceso intelectual? ¿Sí? Falas do uso de ChatGPT como a unha forma de liberdade, cando realmente a ferramenta actual de ChatGPT é de pago. Entón, se ChatGPT se ve rexido por unha exclusividade económica, realmente crees que iso ten que ver coa liberdade? Ou a liberdade é algo que debería valer a todo o mundo, independentemente da súa situación? Actualmente hay muchísimos softwares, por ejemplo el de OpenAI, que es una corporación que trabaja en ChatGPT, tiene un sistema completamente gratuito. E igualmente, si limitamos, ¿no ayudaría a que las marcas del propio Estado limiten su uso y podrían llegar a privatizar eso solo para el Estado? ¿Por qué limitar o prohibir la inteligencia artificial? Las prohibiciones nunca han ido a favor de la ciencia, tomando ejemplos como Galileo, Copérnico, Charles Darwin y Einstein, y así sucesivamente a lo largo de la historia. Sí lo hace la educación, por ejemplo. Tomando ejemplos como Galileo, repito, este hombre fue condenado y le prohibieron hablar de sus tesis sobre la astronomía porque decían que no valía. Entonces, a día de hoy hay una gran brecha generacional entre padres e hijos el uso de las redes sociales. ¿No hubiera tenido más sentido, en vez de prohibirlo, sino formar a las familias en torno a las redes sociales y así poder acompañar a sus hijos e hijas? ¿Qué sentido tendría legislar la inteligencia artificial en su desarrollo cuando es algo que ya está en nuestra sociedad? Pero non crees que o exemplo das redes sociais aplica máis a legislación sobre o uso da intelixencia artificial que sobre a legislación sobre o seu desenvolvemento? Actualmente las normativas van en contra de la mala praxis, no de la educación. La cosa sería que evitar la mala praxis, porque las redes sociales tienen una buena función, pero tienen un mal uso, así que hay que fomentar no limitación, sino la educación sobre esos temas. El segundo argumento que puedo hablar es la creatividad, así que voy a hablar de la creatividad. Se convertiría en algo así como meros autómatas de lo creativo, que podrían encargarse de las máquinas, una especie de distopía al modo de Un mundo feliz de Aldous Huxley. Hablasteis al principio de la creatividad y de sus problemas, pero sin embargo tengo trabajos que avalan la creatividad como aliciente para ella, la inteligencia artificial, que podría simplemente ayudar a desarrollar la creatividad. Por ejemplo, este está hecho especialmente por la Universidad de Salamanca y de Murcia, y cito textualmente: se pone de manifiesto que la inteligencia artificial proporciona tareas de escritura y creatividad verbal, lo que debería ser tenido en cuenta en la enseñanza de lenguas. En cualquier caso, la inteligencia artificial no puede reemplazar a la inteligencia y a la creatividad humana. Debemos empezar a pensar en la inteligencia artificial como una herramienta más en el ámbito de contenido artístico. Qué suerte poder caminar hacia el futuro de una inteligencia artificial ilimitada. Moitas grazas, Nicolás. Damos paso á quenda de refutación do equipo que defende a postura a favor. Ai. Non sei se vos en concreto sodes moi fans das series, pero eu sí. E unha das miñas series favoritas é Superstore, unha serie de 2015 que está en Netflix e que se ambienta nun supermercado de Estados Unidos. Esta é a carteleira da serie, no que se tratan as relacións entre os propios empregados e as relacións deses empregados cos seus clientes. Queredes ver cal sería a equivalencia deste cartel se a serie estivese feita na actualidade nun supermercado Continente de Lisboa? Efectivamente, ningunha persoa presente. Vemos como existe xa un supermercado en Lisboa que conta con cero presencia humana no seu desarrollo. Bo día, chámome Julia, veño no rol de segunda refutadora do IES Álvaro Cunqueiro. Primeiro que nada, agradecer ao equipo contrario pois polas súas aportacións ao debate. Sen embargo, quero dicir que moitas das vosas afirmacións son erróneas. Argumentádesvos en tres argumentos. Un primeiro argumento baseado na humanidade, un segundo argumento baseado na creatividade e un terceiro baseado na liberdade. Na humanidade mencionábades o caso do cancro, como grazas ao avance científico e grazas á implantación da intelixencia artificial podemos avanzar a nivel médico. Sen embargo, quérovos recordar que isto non é un argumento humanístico. Por qué? Porque os avances científicos están levados a cabo por sistemas de patentes privados, é dicir, as empresas buscan o seu propio beneficio e non o do resto. O segundo argumento é un argumento de bueno, vou tratar o argumento de liberdade. Dicides que o Estado non debe coaccionar. Sen embargo, e poñedes, por exemplo, a Revolución Industrial. Sen embargo, debo recordarvos que a Revolución Industrial tivo un período de adaptación de 100 anos. A Revolución Industrial comeza no século XVIII e remata no século XIX. Estamos vendo agora unha segunda revolución, unha revolución tecnolóxica que vai ter un período de adaptación moito máis curto. E para rematar, agora falando do voso argumento de creatividade, poñedes de exemplo, dicides que a creatividade, segundo estudos que vosotros plantexades, pode levar a cabo un aumento da creatividade grazas á integración da intelixencia artificial. Quérovos dicir que ese non é o único problema que ten a introdución da intelixencia artificial dentro do campo artístico, senón que tamén imos ver a desvalorización do traballo dos artistas. E isto a que vai levar? A que vai levar? O seu desemprego. Comezo entón a desenvolver o meu argumento, que é un argumento económico totalmente a favor do uso da limitación do desenvolvemento da intelixencia artificial. Baséome na tese: a intelixencia artificial é unha ameaza e témola que limitar antes de que os danos sexan irreversibles. Comezo por dicir que, segundo a OCDE, ata un 46% dos empregos corren risco de automatización. Un exemplo disto son os coches que xa, bueno, os automóviles que xa existen en San Francisco, que están aprobados pola DMV de Estados Unidos, que caminan de forma total, bueno, funcionan de forma totalmente autónoma. Pregunta, sí? Non credes que unha regulación provocaría que as empresas tecnolóxicas, polo tanto, a súa innovación e os postos de emprego que xeran, fuxan de Europa cara a países máis liberais como Estados Unidos, onde non existe nin existirá tal regulación? Benvido ao capitalismo. É o sistema no que vivimos na actualidade. O seu, a única alternativa plantexada ata a actualidade sería o comunismo. Non hai outra forma de defender iso. É simplemente o círculo da economía, así funciona. Sempre vai haber un grupo beneficiado. Continúo entón co meu argumento. Poderíamos pensar que os grupos que se ve, bueno, que os traballos que se ven, pois, bueno, que se poderían ver máis afectados por esta automatización da man da intelixencia artificial no sector laboral son aqueles que son máis monótonos e máis repetitivos. Sen embargo, non ten por qué ser necesariamente así, senón que, como xa avala Goldman Sachs no seu estudo, uns 300 millóns de empregos corren risco de automatización de todos os sectores, incluso dentro do sector creativo e de deseño, como vos mencionastes e como mencionou tamén a miña compañeira Inés na súa introducción cando falou dun traballo realizado coa intelixencia artificial DALL-E. Estes países que se ven afectados, bueno, estes 300 millóns de empregos que se ven afectados pola automatización supoñen un 63% da poboación activa únicamente en Estados Unidos e en Europa. Non vos parece iso suficiente? Vou entón ao meu último argumento para sustentar a miña tese dentro do sector económico. O Premio Nobel de Economía 2010, Cristoforos Pissarides, di que todas os traballadores das disciplinas STEM, que son ciencia, tecnoloxía, inxeniería e matemáticas, están sembrando a súa propia autodestrucción. É dicir, están fomentando o desenvolvemento dunha tecnoloxía que vai acabar indo a súa contra. Por qué? Porque o marxe de erro da intelixencia artificial é moito menor que o marxe de erro dos humanos. Así pois, o desenvolvemento e a implementación da intelixencia artificial deben ser coidadosamente limitados para asegurarnos de que os beneficios superen sempre os riscos e se empreguen de maneira ética e responsable. Repito, pois, a nosa tese inicial. A intelixencia artificial é unha ameaza. Limitémola antes de que os danos sexan irreversibles. Moitas grazas. Moitas gracias, Julia, pola túa intervención. Damos paso á refutación do equipo que defende a postura en contra. Algunhas persoas chaman isto intelixencia artificial, pero a realidade é que esta tecnoloxía nos mellorará. Entón, en lugar de chamala intelixencia artificial, eu creo que aumentaremos a nosa intelixencia. Estas palabras pertencen a Ginni Rometty, empresaria estadounidense e actual presidenta e CEO da compañía IBM. Como todos coñecemos, IBM é unha das empresas punteiras máis importantes da era tecnolóxica. Foi pioneira no desenvolvemento de supercomputadoras esenciais para axencias como a NASA para levar a cabo as vertixinosas proyeccións matemáticas requeridas para os lanzamentos espaciais, pero tamén foron imprescindíveis na hora de desenvolver sistemas de seguridade para as centrais nucleares que abastecen de electricidade as grandes capitais europeas, ou mesmo para realizar prediccións meteorolóxicas moito máis precisas. Hai 70 anos, ninguén podía imaxinar que un ordenador fixera cálculos complexos máis rápido e con maior precisión que un humano. Mais así foi, e este feito iniciou unha das maiores revolucións tecnolóxicas da nosa historia. E agora, ás portas dunha nova revolución, se cadra aínda máis importante, podemos dicir, sen medo a equivocarnos, que aprendemos a utilizar esa tecnoloxía no noso favor para catapultar as matemáticas a cotas antes inimaxinables. Bos días a todos. O meu nome é Miguel Palacios González, estudante de primeiro de bacharelato do Instituto Xelmírez Un, ao que represento hoxe xunto cos meus compañeiros. Na miña intervención, rematarei de expoñer os tres argumentos sobre os que sosteñemos a nosa tese, que hai que camiñar cara ao futuro da man das intelixencias artificiais, nunha postura contraria á intervención estatal no desenvolvemento das IAS. Estes argumentos son a liberdade e a creatividade e a humanidade. Na humanidade, eu falarei da humanidade. En 1936, Alan Turing desenvolveu o concepto de algoritmo. Dende aquela pasaron xa moitas décadas e tanto os procesos para crealos, tanto como os algoritmos, melloraron e complicáronse enormemente. Grazas a isto, moitos dos inventos que creáronse nestes últimos anos surxiron grazas ás intelixencias artificiais, como nos demostra o Instituto Nacional do Cancro dos Estados Unidos, nun estudo no que crearon un algoritmo para identificar signos precancerosos mediante a inspección visual. Del extraemos estas imaxes. Nelas, nas imaxes da esquerda, ningún de nós sería quen de identificar ningún signo precanceroso, pero tampouco poderían facer os expertos na materia. Como demostrouse nese mesmo estudo, o algoritmo creado por eles tivo mellores resultados que eles mesmos. Que queremos? Unha sociedade que avance e que permita mellorar as capacidade de prevención das enfermidades ou quedarnos anclados nun sistema que pode arriscar a vida dos seus individuos? Sí. Como sabemos que ese estudo non está baseado en datos extraídos de forma inconsensuada? É un instituto realizado polo Instituto Nacional do Cancro de Estados Unidos é unha institución, polo xeral, tende a utilizar datos propiamente recolectados. En Estados Unidos, como sabemos, os procedementos son máis liberais, entón a regulación pode ser menor, pero sempre deben cumplir coa normativa dun país. Detrás dos argumentos que para pedir unha intervención estatal no desenvolvemento das IAS, aparece sempre o medo. Un medo irracional que todos temos cara ao descoñecido. Un medo irracional que apareceu en todas as grandes revolucións científico-tecnolóxicas da nosa historia. Galileo Galilei, que comentaron antes os meus compañeiros, foi sometido a un xuicio público e obrigado a retractarse nunha postura acertada únicamente por contradecir a Igrexa. Os ludistas, en pleno século XIX, atentaron contra os procesos tecnolóxicos, creando un atraso en zonas potencialmente desenvolvibles. Pero non crees que as intervencións dos luditas tiñan máis que ver co medo que tiñan a perder o emprego que co medo que tiñan cara ás máquinas en sí? Non. O movimento ludista estaba totalmente en contra da tecnoloxía, como eles mesmos indicaron. Os demais movementos que sí triunfaron son, como o comunismo ou o anarquismo, sí que tiñan ese componente social. Falouse aquí de que a IA, falando da IA na educación, perde o componente humano. Mais isto tamén ten outra volta, é que a IA permite levar a educación a zonas menos desenvolvidas, a zonas onde é imposible acceder a unha educación a unha educación fiábel. Por iso, non defendemos que a IA é necesaria, que hai que desenvolvela para permitir un crecemento da sociedade. E por último, falouse aquí dunha legislación, mais o único exemplo, o maior exemplo que temos, é o do regulamento deste mércores do Parlamento Europeo. Mais, cito textualmente un comunicado da organización Amnistía Internacional no que di que únicamente exacerbará os abusos contra os dereitos humanos. Moitas grazas, ata aquí a miña intervención. Anterior. Moitas grazas, Miguel. Damos paso á conclusión do equipo que defende a postura en contra. La radio, la televisión, el cine, grandes inventos que en su día causaron miedo entre la sociedad. Cuando los hermanos Lumière empezaron a proyectar sus películas en las salas de cine, la gente huía aterrorizada al ver un tren acercarse a la pantalla. Los grandes inventos pueden causar miedo, pero esto no es sino un freno para el avance social. Buenos días, mi nombre es Martín Pena y soy el cuarto integrante del grupo del IES Arzobispo Xelmírez I. Bien, nuestra tesis es clara: caminar hacia el futuro de la mano de la inteligencia artificial. Ahora voy a concluir los tres argumentos con ideas que también han salido por la parte del equipo rival. Bien, lo primero, la libertad. La ciencia no puede ni debe limitarse. Recordemos a Saúl, el chico de que nos habló nuestra primera compañera Emma, que puede seguir a día de hoy con nosotros gracias a la inteligencia artificial y cómo ha avanzado en la medicina. Y ya no es solo de una persona, sino que miles y miles de personas son ayudadas gracias a la inteligencia artificial que se ha juntado con la medicina. Y esto es algo que no tiene mucha gente en cuenta hasta que no son sus madres, sus padres, hermanos o seres por los que darían la vida los que se enfrentan a esa situación. Y algo que comentabais era lo del privilegio. Bien, es que ese es el problema que tenemos, que por ahora, al seguir teniendo ese miedo, la inteligencia artificial es un privilegio, pero es algo que tiene que ser global para todas las personas. Después, la humanidad. Aquí quería destacar dos ideas que habéis mencionado. Lo primero, las fotos que nos has realizado y supuestamente nos has desnudado. Bien, actualmente existen varios chats donde todas las palabras que no vea de acuerdo el programa, te las pueden censurar, pueden prohibirlas e incluso denunciarte. ¿De verdad creéis que con lo que avanza la tecnología a día de hoy no habría un sistema que pudiese prohibir y denunciar a las personas que intentasen desnudar a las personas? Y otra cosa que también mencionada es lo del cáncer que comentabais cuando le salvaron al amigo de la compañera, decíais que igualmente tenían toda la información de él, pero ¿realmente importa nuestra privacidad en comparación con nuestra vida? Porque yo, desde luego, pienso que no. Y por último, la creatividad. Bien, el problema que tenemos es que vemos la creatividad como un sustituto de... Perdón, vemos la inteligencia artificial como un sustituto de la creatividad humana. El problema es que no es que sea un sustituto, sino un complemento. Bien, comentabas antes que os mandó vuestra profesora de plástica hacer una lámina y te la hizo toda la inteligencia artificial, ¿no? Bien, pero eso es el trabajo, es el proceso. Entonces, la creatividad, lo que es la idea, la has tenido tú desde un principio. Por eso mismo, yo quiero caminar hacia el futuro de la mano de la IA. Creo que quedó ahí. Moitas grazas, Martín, pola túa intervención. Damos paso á conclusión do equipo que defende a postura en contra. Outro día, en clase de galego, a profesora mandounos facer un relato de terror de varias páxinas. Eu, pa aforrarme o traballo de facelo, collín ChatGPT e díxenlle: faime un conto de medo de 3 páxinas. A golpe de clic, en menos de 10 segundos e só coa axuda da intelixencia artificial, xa tiña o meu texto feito. Bo día, chámome Eric e pa concluir a nosa tese, a intelixencia artificial é unha ameaza, limitémola antes de que os seus danos sexan irreversibles, voulles lembrar os nosos tres argumentos: seguridade, fiabilidade, educativo e económico. Pero antes de empezar coa nosa parte, quixera falar dos argumentos do equipo contrario, que ampararon na súa tese Camiñemos xuntos da man da intelixencia artificial para un futuro mellor. Deron tres argumentos. Un primeiro argumento de humanidade, onde din que a intelixencia artificial facilitará a vida das persoas. Nós o rebatimos co noso propio argumento de seguridade e tamén co feito de que as empresas buscan só o seu propio beneficio. O seu segundo argumento, un argumento de creatividade, onde din que a intelixencia artificial crea novas formas de ocio e creatividade, que refutamos co noso argumento de educación e tamén co feito de que isto fai unha desvalorización do traballo dos artistas. O terceiro argumento, un argumento de liberdade, onde din que os estados non poden coaccionar, o sea, non pode haber unha coacción dos estados nas empresas e non se pode limitar unha tecnoloxía con tantos usos. Nós o rebatemos co o pouco período de adaptación do que contamos. Tamén engadir que fixemos varias preguntas que non contestaron ben e tamén que durante a súa última intervención deron novos argumentos e rebatiron os nosos argumentos. E ben, agora vamos cos nosos argumentos. O noso primeiro argumento, un argumento de seguridade e fiabilidade, onde dicimos que a intelixencia artificial atenta contra os nosos datos persoais e a fiabilidade das noticias. E que evidenciamos cun estudo NISA que pon o foco na intelixencia artificial xerativa pola creación de deepfakes e a manipulación de información. O noso segundo argumento, un argumento educativo, no cal defendemos que o uso destas intelixencias artificiais xerará uns cativos non preparados laboral e socialmente, nun momento onde as calidades máis buscadas son a creatividade e o pensamento crítico, a intelixencia artificial está a eliminalas. O terceiro e último argumento, onde a miña compañera Julia explicou diversas repercusións económicas negativas, como o feito de que a intelixencia artificial automatizará millóns de traballos, defendido como demostra o estudo Goldman Sachs. Inés, co debuxo feito por Dali, Alba coas fotos editadas con BeFunky, Julia co supermercado de Portugal onde non hai ningún tipo de persoal, eu como relato feito por ChatGPT. Isto son só algúns poucos exemplos dos usos desta nova tecnoloxía disruptiva cada vez máis presente na nosa vida diaria. A golpe de clic, en menos de 10 segundos e só empregando intelixencia artificial. Equipo contrario, foi un placer debatir contra vós. Moitas grazas. Pois moitas grazas aos dous equipos por este debate. En aproximadamente 15 minutos vémonos para o feedback. Graciñas. Bos días, benvidos e benvidas a este novo debate do Parlamento Xove 2024, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Políticas Sociales e Xuventude da Xunta de Galicia. Antes de nada, quero pedirvos a un representante de cada equipo que se achegue para realizar o sorteo de posturas e que teñades vos un par de minutos para organizarvos. En contra. Favor. Tras o sorteo, o equipo que defenderá a postura a favor será o Colexio Plurilingüe La Salle equipo 1 e o equipo que defenderá a postura en contra será o Colexio Plurilingüe Peñarredonda. Os membros do xurado encargados de avaliar este encontro somos Gabriela, Jaime e eu, que son Nerea. Recordo que o dilema formulado para esta fase é se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Sen máis, xa que imos con un poquiño de retraso, pode empezar o equipo a favor cando queira. Moitas grazas e ánimo aos dous. Como sabemos, os bebés copian todo o que ven durante o seu crecemento. O mesmo sucede coa intelixencia artificial. Esta aprende todo o que sabe facer do que se lle ensina. Así, accións como esta ou accións como esta poden resultar moi perigosas. Como defendemos na nosa tese, a IA é un espello da sociedade. Bo día, eu son Lucas Pérez e xunto cos meus compañeiros Cristina, Naroa e Mateo defenderemos rotundamente, representando o Colexio La Salle 1, que o desenvolvemento da intelixencia artificial debe ser limitado. Basearemos a nosa afirmación en tres argumentos. Un primeiro, de Hobbes, un segundo, de precaución e un último, de soberanía. Principiando co noso primeiro argumento de Hobbes, en honor ao filósofo. O home é un lobo para o home. Significa que un dos nosos maiores perigos como cume de todas as especies somos nós mesmos. Somos capaces de cometer malos actos con plena conciencia e ignoralos completamente. Se non, poñamos exemplo da propia historia, chea de guerras, chea de conflitos, tinxida completamente de sangue. Pois ben, de todas maneiras, se vemos lonxanos estes conflitos bélicos, permítanme ensinarlles unha foto de un chío de Tay Tweets. Tay Tweets é unha intelixencia artificial que tras únicamente 15 minutos do seu funcionamento publicou o seguinte chío. Ten sexo coa miña cuncha robótica, papá, son unha robot tan traviesa. Cómico, verdade? Realmente queremos seguir que a IA aprenda dos nosos actos? Pasemos ao noso segundo argumento, de precaución. Como sabemos, antes de implementar unha dose dunha vacina á poboación, demórase un tempo para poder ver posíbeis efectos secundarios no suxeito. Para comezar a vacinar a poboación da COVID-19 demorouse un ano. Imaxinad a cantidade de vidas que se perderon durante esta demora. Pero de todas maneiras, segundo un estudo da BBC, afírmase que a do polio tardouse 47 anos e do ébola 43. Maxínense a cantidade de perdas de vidas que sucederon durante este tempo. Isto mesmo sucede coa intelixencia artificial, pois aínda non sabemos nada dela. Podemos limitar estes posíbeis efectos secundarios e cómpre limitar antes de que sexa moi tarde. Finalmente, no noso argumento de soberanía, señoras e señores, a IA é un claro competidor do Estado. Poderíamos chegar a vivir nunha nova etapa onde o coñecemento estivese completamente concentrado na intelixencia artificial, mentres que o pobo estivese sumido ao descoñecemento. Por iso, isto pode semellar radical, mais se nos baseamos que a intelixencia artificial está en constante e contino aprendizaxe, isto non semella tan radical. Ademais, está baseada en abundantes fontes de datos e información. Todo para o pobo, pero sen o pobo. Frase do despotismo ilustrado. Período no que o déspota, hoxe en día intelixencia artificial, continha todo o poder, pero facía crer que o pobo tiña este poder. A IA convertirase nun novo estado que inundará a poboación nun mar de descoñecemento, cuxa marea será movida unicamente polos seus intereses. Cantas veces escoitamos noticias de acosos, de abusos? Cantas veces escoitamos agresións verbais, vimos agresións físicas? Señoras e señores, realmente queremos que a IA aprenda dos nosos actos? Moitas grazas. Algunos reían, otros lloraban, pero todos sabían que desde aquel momento el mundo no volvería a ser el mismo. Era un amanecer marcado por la ambición humana, en el que un grupo de mentes brillantes, bajo el liderazgo de Robert Oppenheimer, trataron de descubrir los secretos de la fusión fría. Debido a una mala utilización de estos conocimientos de la fusión fría, fue que tuvo lugar este evento trágico que cambió el mundo para siempre. Era necesario, nosotros defendemos que era totalmente necesario el desarrollo de la fusión fría, ya que a día de hoy nos aporta muchos beneficios. La fusión fría nos permite obtener energía a un coste realmente bajo. Por eso, como dice nuestra tesis, no debemos limitar su desarrollo, no debimos haber limitado el desarrollo de la fusión fría, sino el mal uso que se hizo de ella. Muy buenas tardes a todos ustedes, mi nombre es Jesús Villamarín y junto a mis compañeros del Colegio Peñarredonda nos posicionamos totalmente en contra ante la pregunta planteada. ¿Deben los Estados tomar medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? Para defender nuestra postura, recurrimos a nuestra tesis. No debemos limitar su desarrollo, sino su mal uso, la cual sustenta nuestros tres sólidos argumentos. Un primer argumento de carácter económico. Limitar el desarrollo de la inteligencia artificial es cortarle las alas a la economía. La innovación tecnológica tiene un papel fundamental en el crecimiento económico de las empresas, genera nuevos mercados y mejora por completo la economía. Como dice esta evidencia, según un estudio de la Organización Internacional del Trabajo, a pesar de lo que unos puedan pensar, que la inteligencia artificial destruye trabajos, eso no es cierto, señores, los crea, genera nuevos. Por lo tanto, limitar su desarrollo significaría cortar la gran inversión que se está haciendo en el ámbito económico. Nuestro segundo argumento, argumento de carácter sanitario. La sanidad necesita avances. ¿Y quién se los puede proporcionar? La inteligencia artificial. La inteligencia artificial nos permite mejorar la salud, mejorar en el ámbito de la salud, ya que permite unos tratamientos más individualizados y una mejor detección de las enfermedades a tratar en cada individuo. Esta evidencia de Sanofi, una compañía global de salud y farmacéutica, nos lo muestra. La inteligencia artificial en la medicina se ha convertido en un factor clave. Por último, nuestro tercer y último argumento, argumento de carácter educativo. Para mejorar la educación es necesario que se creen nuevos métodos. Y como nos dice esta evidencia de UNESCO, la inteligencia artificial proporciona el potencial necesario para transformar la educación. Si queremos avanzar, necesitamos desarrollar nuevos métodos y la inteligencia artificial es la herramienta idónea. A los alumnos de hoy en día se les debe enseñar de modo que sepan que viven en una sociedad cada día más tecnológica y, por lo tanto, es necesario dejar que se desarrollen estas tecnologías, porque si no hay desarrollo, no hay avance. Es necesario que se desarrollen estas inteligencias artificiales para que eventualmente lleguemos al avance y mejoramos en todos estos ámbitos. Vuelvo a recordar nuestros sólidos argumentos: económico, sanitario y educación. Y por último, me gustaría recordar nuestra tesis. No debemos limitar su desarrollo, sino su mal uso. Y si no quieren que la historia se vuelva a repetir, la historia de la bomba atómica y Robert Oppenheimer, hay que hacer algo para cambiarla. Muchas gracias. Esto mesmo foi o que fixen hoxe nada máis chegar á miña casa, coa malísima sorte de que xusto diante de min estaba miña nai. E podedevos crer que castigoume unha semana enteira sen ver a televisión? Eu, a verdade é que non o entendo. Total, de verdade, esto fan todos os rapaces da miña clase. E parece verdadeiramente interesante. Eu teño 7 anos. Son un neno e son influenciable. Tamén aprendo do que vexo ao meu redor. Que pasaría se miña nai non me houbese castigado? Repetiría o meu comportamento? Bos días, son Mateo Somoza, o encargado de facer a primeira refutación do meu equipo. Comezarei refutando os vosos argumentos e rematarei reforzando os nosos, sempre recalcando a nosa tese. A intelixencia artificial é un espello da humanidade. Ben, comezo coa vosa tese. Non debemos limitar su desarrollo, sino su uso. Esto é unha completa falacia, señores. Debemos limitar o desenvolvemento e tamén regular o seu uso. Por outra parte, no voso exordio falábades que se da bomba atómica, que se do mal que causou. Pois ben, eu douvos unha afirmación irrefutable. Sabedes quen tirou a bomba atómica? Unha persoa. Sabedes quen está detrás da intelixencia artificial? Unha persoa. Señores, o mal non son as tecnoloxías, os malos somos nós. E o explicarei posteriormente no noso argumento de Hobbes, onde reflicte a famosa frase do filósofo: o home é un lobo para o home. Gustaríame falar un pouco sobre os seus argumentos. Comenzamos cun primeiro argumento económico, onde falades sobre que pode ser beneficiosa para a economía. Bueno, aquí cabe recalcar a aparición dun oligopolio na intelixencia artificial. Señores, sabedes que empresas como IBM, Samsung e outras máis teñen o 87% das patentes da IA. É dicir, o 87% das patentes está entre 5 empresas. Ben, por outra parte, se ben é certo que contribuye ao desarrollo da economía. Douvos a razón. Sabedes que tamén contribúe ao desarrollo da economía? A industria armamentística. Por eso é boa. Por eso non debemos limitala. Eu penso que non. O seu segundo argumento, sanitario, é completamente refutable co noso argumento de precaución. Se ben é certo que a todos os que estamos aquí nos interesa ter a mellor sanidade posible, pero os avances da humanidade sempre, absolutamente sempre, deben pasar por un período de precaución, onde evaluemos se son beneficiosas realmente para a humanidade. Falades tamén do progreso neste argumento. Nós non estamos en ningún momento en contra do progreso. É máis, estamos completamente a favor e seguramente máis que vós. Pero sempre o progreso ten que estar suxeito a un período de precaución, que, como xa dixen, evaluará as súas posibilidades de ser unha tecnoloxía beneficiosa ou non para a nosa humanidade. Por último, o voso argumento educativo, que é moi contrastable co noso argumento de soberanía, señores. O Estado, a intelixencia artificial non pode entrar nestas cuestións, é algo lóxico, non pode adquirir tanto poder, senón, onde quedamos nós? Ben, unha vez refutados os vosos argumentos, gustaríame falar dos nosos. Sí, por favor. Cree que la inteligencia artificial depende completamente del ser humano? Por suposto. Quen crea as inteligencias artificiais, acaso? As crean as propias inteligencias artificiais? Non, a crea o ser humano. Penso que é unha realidade irrefutable, vaya. Ben, unha vez refutados os vosos argumentos, gustaríame seguir falando dos nosos. Eu repítovos. Un primeiro de Hobbes, en honor ao filósofo, un segundo de precaución e un terceiro de soberanía. O noso primeiro argumento, de Hobbes, é unha homenaxe ao filósofo Thomas Hobbes, quen defendeu na súa tese que o ser humano é malo por natureza. E por si non me credes, eu vouvos ensinar unhas imaxes coas cales non poderedes decir o contrario. Mirade, guerras, holocaustos. Señores, son verdades irrefutables. O ser humano non busca facer o ben no noso planeta. Ben, por outra parte, invítolle a facer un exercicio moi básico de lóxica. Señores, a nosa tese, como ben di, reflicte que a IA é un espello da humanidade. E se a humanidade é mala, aí tedes a vosa resposta. Ben, no noso segundo argumento, de precaución, nel buscamos deixar moi claro que unha tecnoloxía debe sempre, absolutamente sempre, pasar por un período onde se someta a unha serie de estudos e limitacións para ver se realmente é beneficiosa para os humanos. Señores, nesta gráfica do INE podemos observar como moitísimas vacunas son sometidos a longos períodos de precaución, sempre para asegurarnos de que son beneficiosas para nós. E con esto non vos pretendemos descubrir América, señores. Esto é algo que leva implementándose dende o século XVIII, dende a vacuna contra a variola. De verdade, alguén dos aquí presentes pensa que 3 séculos despois, cunha tecnoloxía que pode ser realmente prexudicial para a nosa humanidade, non o debemos facer? Ben, O éxito da creación da IA sería o evento máis grande da historia da humanidade. Desafortunadamente, tamén podería ser o último, a menos que aprendamos a evitar os resgos. Stephen Hawking. Moitas grazas. En aquel momento no se debió limitar el desarrollo de la bomba atómica, se debió limitar el mal uso de la misma. Durante la época de los nazis, estos realizaron experimentos con personas las cuales estaban recluidas en los campos de concentración, empleando en ellas todo tipo de medicamentos, los cuales podían llegar a ser mortales. Muy buenos días, mi nombre es Aaron Lema y vengo a realizar la primera refutación completamente en contra del tema que se nos formula el día de hoy. ¿Debe el Estado limitar el desarrollo de las inteligencias artificiales? Voy a comenzar rebatiendo, la línea argumental del equipo contrario. Bueno, dígame. Poderíamos ensinarnos algún exemplo da boa repercusión da bomba atómica, por favor? Bueno, pues muy bien. Justamente la bomba atómica tuvo como repercusión la creación de la fusión nuclear, que actualmente es una de las formas de crear energía más ecológica que, como bien sabe usted, es, bueno, bastante en auge, ¿no? Bien, para empezar tenemos nuestra tesis, perdón, su tesis, la cual dice que la inteligencia artificial es un espejo de la sociedad. Esta tesis se encuentra sustentada por tres argumentos, uno de Jobs, en honor al filósofo, uno de precaución y uno de soberanía. Bien, algo que me ha parecido realmente curioso es que su primer, su tercer y su tesis, argumentos, perdón, son idénticos. En el primero y en el tercero sostienen que, sí, en el primero justamente realizaron una pregunta de si realmente queremos que la inteligencia artificial aprenda de nosotros. Y en el último, justamente, repiten en su argumento de soberanía, repiten que la inteligencia artificial aprende sobre nosotros. Bien, ¿estarían ustedes dispuestos a limitar al ser humano? Si realmente todo el ser humano es mal, ¿deberíamos limitar al ser humano o deberíamos limitar las inteligencias artificiales? Digamos ustedes. ¿No cree que el desarrollo del ser humano como tal está ya limitado por la educación? Bueno, sí, puede estar limitado por la educación, pero según ustedes es un reflejo completo de la sociedad, entonces tenemos personas con más y con menos educación, ¿verdad? Bien, por último, me gustaría recalcar que han dicho mal nuestra tesis, simplemente nuestra tesis es, y voy a empezar por aquí, es no se debe limitar el desarrollo de las inteligencias artificiales, se debe limitar el mal uso de las mismas. Esta tesis se encuentra defendida por tres sólidos argumentos, uno de tipo económico, uno de sanidad y el último de educación. El primero de todos, las inteligencias artificiales fomentan la economía como bien. Dice un artículo publicado por La Vanguardia en el cual la inteligencia artificial podría contribuir entre un 0,8 y un 1,4% del PIB anual globalmente. Dígame usted. Sí, podería vostede ofrecerme algunha solución para solucionar o oligopolio que estás a crear coa inteligencia artificial? Bueno, pues efectivamente se podrían crear la inteligencia artificial al resultar de una, al ser una tecnología, se pueden crear lo que viene siendo open source o open, bueno, librerías de código abierto, las cuales pueden, a las cuales tiene acceso todo el mundo y todo el mundo podría crear su inteligencia artificial. Muy bien, nuestro segundo argumento, el de sanidad. La sanidad necesita avances, señores, y la inteligencia artificial nos los puede brindar. La inteligencia artificial tiene en su conocimiento, tiene en su poder todo el conocimiento que actualmente tiene el ser humano y tiene además una capacidad de razonamiento increíble, superior, por supuesto, a la del ser humano, y puede mostrar grandes avances en la sanidad y grandes ayudas, por supuesto, como ya sucedió durante la época del COVID, cuando ayudó en el hospital, en un hospital de Cataluña, a mejorar el diagnóstico de los pacientes con esta enfermedad. Muy bien, y paso a nuestro tercer y último argumento, nuestro argumento educativo. Como he dicho en mi anterior argumento, por supuesto, la inteligencia artificial tiene en su poder todo el conocimiento que actualmente conocemos. Por lo tanto, ¿cómo me van a negar que las inteligencias artificiales no nos pueden ayudar a crear nuevo conocimiento? Además, las inteligencias artificiales pueden ayudar al profesorado a adaptarse a las condiciones de cada alumno, dando una enseñanza completamente personalizada y así mejorar, como bien ustedes dicen, el nivel educativo de todo el mundo. Muy bien, También las inteligencias artificiales, bueno, como digo, esta es la evidencia que muestra que las inteligencias artificiales han ayudado ya al profesorado en, por supuesto, personalizar la enseñanza. Muy bien, por lo tanto, presentamos una tesis la cual dice no se debe limitar el desarrollo, sino el mal uso de las inteligencias artificiales, respaldada por tres sólidos argumentos. Uno de tipo económico, uno de sanidad y uno educativo. Por lo tanto, retomando mi tesis del principio, todas estas acciones, perdón, mi discurso del principio, todas estas acciones fueron llevadas a cabo con un objetivo en concreto y con unas repercusiones increíbles en la actualidad. Si no, podemos ver que los nazis fueron principalmente los primeros en iniciar la batalla contra el tabaquismo. ¿Cuántas personas más habrían muerto si ellos no hubieran descubierto lo problemática que es esta droga? Muchas gracias. Mañá cumplo 17 anos. Quero celebrar o meu cumpleanos por todo o alto. Xente, música e moito alcohol. Por que non? Iso é o que fai meu pai todas as fins de semana. Eu mesma o vexo. Cada vez que volve das festas, cada vez que bebe unhas cervexas, ríese moito. E eu tamén teño o dereito. Por que non? Meu pai tamén o fai. Eu tamén teño o dereito. Bos días, o meu nome é Naroa Mosquera e son a encargada de realizar a segunda refutación totalmente a favor de que os estados limiten o desenvolvemento da intelixencia artificial. Comezarei refutando os vosos argumentos para logo rematar reforzando os nosos propios. Déixenme enumerar de novo brevemente os nosos argumentos. Un primeiro argumento de Hobbes, un segundo argumento de precaución e un terceiro argumento de soberanía. Ben, comezarei falando un pouco sobre o voso exordio, no que falan de Oppenheimer, das mortes que causou a bomba atómica. Xa que eu son galega, respondereilles con unha pregunta. Saben quen estaba detrás das bombas atómicas? Saben realmente quen causou eses danos? Comezarei a dicirlles que o único que fan vostedes é falar sobre unha cara da moeda. Non se dan conta? Mostrareilles eu entón a outra cara. No seu primeiro argumento, o económico, falan de empresas. Falan de empresas? Entón falareilles eu de empresas. Microsoft invirte 10.000 millóns de dólares en OpenAI, afirma a creadora de ChatGPT. No seu segundo argumento, o sanitario. Déixeme dicirlles, señores, que nós non estamos en contra dos avances sanitarios. Todo o contrario, pretendemos melloralos e evitar posibles danos. As vacunas, señoras e señores, pasan por un período de precaución, co que levo ao noso segundo argumento. Observen a seguinte imaxe que nos proporciona a Universidade de Stanford. Representa o número de leis aprobadas pola intelixencia artificial. Todas elas, señores, sí, regulan o uso da intelixencia artificial, non limitan o seu desenvolvemento. Déixenme resumirllo nunha sola palabra: desinformación. Como podemos, señoras e señores, proporcionarlle tal liberdade a unha ciencia da que aínda non dispoñemos da suficiente información? Ante o descoñecido, convén ser precavido. Para reforzar este argumento, direilles, según diversos estudos realizados pola Universidade de Texas, as aplicacións da intelixencia artificial aínda están surxindo. De feito, encóntrase no primeiro nivel. Distinguimos tres niveis na intelixencia artificial. Como podemos permitir que a intelixencia artificial se siga desenvolvendo de forma totalmente libre, sen ningún tipo de limitación e sin ter en conta todas as consecuencias que acarrea? Este tipo de incógnitas, a desinformación da intelixencia artificial, fan moi complexa a súa regulación, polo que nós propoñemos unha solución alternativa, limitar o desenvolvemento. En canto ao voso terceiro argumento, o educativo, vostedes falan de novos métodos, pero poñereilles un exemplo claro. O 92% da poboación dos estudantes utilizaron algunha vez e utilizan ChatGPT para axudarse nos seus traballos. Déixenme dicirlles que ChatGPT non é unha ferramenta que non é capaz de verificar a información que proporciona nin tampouco evaluar a súa fiabilidade. Cal creen que é a conclusión a que quero chegar? Sí? Si, según ustedes, las inteligencias artificiales son el reflejo de la humanidad o de la sociedad, ¿cómo puede ser que ChatGPT no verifique la información si es una inteligencia artificial? Porque as intelixencias artificiais non son perfectas, sen embargo, as intelixencias artificiais sempre están creadas por un individuo, o que dicimos nós, os individuos son malos por naturaleza, as intelixencias artificiais non poden ser perfectas, nin moito menos. Ben, cal creen que é a conclusión á que quero chegar? Se aínda non o sabedes, direillo claramente. Non queremos opacar a cara da moeda que está perfectamente limpia a que nos mostran, senón tratar de limpar a outra cara da moneda que está máis sucia. Agora reforzarei brevemente os nosos argumentos. Primeiramente, o noso argumento de Hobbes. Teríamos límites as persoas se fósemos capaces de comportarnos correctamente en todo momento? Non. Por outra parte, o noso segundo argumento de precaución, no que defendemos a limitación dunha ciencia da que dispoñemos tan mínima información, cando menos temporalmente. Aquí está a palabra clave, señores, temporalmente. Finalmente, o noso argumento de soberanía que incide na problemática que teñen os propios estados para erradicar a influencia da intelixencia artificial. Señores, o home inventou unha bomba atómica, pero ningún rato no mundo inventaría unha trampa para ratóns. Albert Einstein, moitas grazas. Robert Oppenheimer, físico, profesor en la Universidad de Berkeley, padre de la bomba atómica. Sus conocimientos mataron a la friolera de 262.000 personas. Evidentemente, su gran logro en esta vida no fue esta bomba atómica. Y ahora yo les pregunto, ¿cuál fue el gran logro de Robert Oppenheimer? Buenos días, mi nombre es Javier Martínez y soy el encargado de realizar la segunda refutación del equipo en contra en este debate. ¿Debe el Estado poner límites al desarrollo de la inteligencia artificial? Pues bien, nosotros respondemos con un rotundo no. Primero, me gustaría defenderme de lo que el equipo rival me ha dicho. Nos han afirmado que primero afirman que en nuestro exordio la bomba atómica fue realizada por humanos, pero es que les recuerdo la pregunta y llevan así todo a lo largo del debate. ¿Debe el Estado poner límites al desarrollo de la inteligencia artificial? Este debate no va sobre los seres humanos. Ustedes basan toda vuestra refutación en atacar a los seres humanos y deben atacar a la inteligencia artificial. ¿Sí? ¿Acaso el Estado no son seres humanos? Evidentemente, pero es que si nos ponemos así, no podemos estar en contra de nada porque todo está hecho por seres humanos. Por lo tanto, carece de sentido meter a los seres humanos y debemos centrarnos en la inteligencia artificial. Precisamente, si todo está hecho por humanos, no entiendo, lamentablemente, su tercer argumento, el argumento de soberanía, en el que podrían decir que estamos entrando en una nueva etapa, en una etapa de la soberanía de la inteligencia artificial. Pero ¿cómo va a influir y va a imponerse la inteligencia artificial sobre nosotros si somos nosotros el que la creamos? El tercer argumento, el de soberanía, es totalmente contradictorio al primer argumento, en el que dicen que somos nuestro propio peligro y que la inteligencia artificial nos puede atacar la inteligencia artificial. ¿Sí? Podería vostede poñerme algún exemplo de como poderíamos regular o uso da intelixencia artificial? Bueno, podemos regular el uso, por ejemplo, con la ley que se acaba de aprobar en la Unión Europea hace poco menos de una semana, que la pueden mirar si quieres, una evidencia. Vale, después, nos han dicho, en el argumento económico, nos han enseñado una evidencia de Microsoft que ha comprado el valor de 10.000 millones del OpenAI, pero no nos han razonado de ninguna forma, así que no sé cómo responder a su ataque. Después, el argumento sanitario, no están en contra de la salud. Entonces, permítanme hablarme de nuestro argumento de la salud y cómo la inteligencia artificial puede apoyar a la salud. La inteligencia artificial aporta agilidad mental, aporta objetividad, algo que es completamente necesario a la hora de la rama de la medicina. De hecho, el mismo director general de la Organización Mundial de la Salud, el doctor Tedros Adhanom, nos afirma que la inteligencia artificial será totalmente determinante de aquí en adelante para nuestra salud. Después, me gustaría hablar de que en nuestro argumento educativo, nos han hablado de que ChatGPT Colabora con los alumnos, evidentemente, y es lo que afirma nuestro tercer argumento. El argumento educativo nos afirma que el ChatGPT puede ser una herramienta para que los jóvenes se puedan desarrollar y puedan captar más ideas. Después, su primer argumento, como he mencionado, su primer argumento se contradice completamente con su tercer argumento. En su tercer argumento nos pueden decir que nos puede dominar la inteligencia artificial. Sin embargo, en el primer argumento dicen que somos nosotros quienes la creamos. ¿Acaso no es esto completamente contradictorio? Bien, ahora me gustaría volver a mi línea argumental. Nos basamos en nuestra firme tesis. No limite su desarrollo, sino que limita su mal uso. Está basado en tres argumentos. Un argumento económico, otro argumento sanitario y un último argumento educativo. El argumento sanitario no lo seguiré desarrollando, ya que lo he desarrollado previamente en la refutación. El primer argumento, el argumento económico. El desarrollo de la inteligencia artificial mejora nuestra economía. Esto es algo, señores, evidente. Nosotros, el equipo rival nos ha afirmado que también la industria armamentística mejora la economía. Pero, sin embargo, la industria armamentística está única y exclusivamente para la defensa. Por lo tanto, esto también carece de sentido. ¿Cómo nos mejora la economía la inteligencia artificial? Bueno, les puedo enseñar varias evidencias. Por ejemplo, el Instituto Financiero Goldman Sachs nos afirma que la inteligencia artificial aumentará un 8% el PIB mundial en los próximos 10 años. Su pregunta, por favor. Entonces, si usted está afirmando que la industria armamentística únicamente está para la defensa, ¿cómo explica entonces la caza? Bueno, señor, eso no es parte de la industria armamentística, eso es simplemente una afición y carece de sentido porque ya se está un poco yendo del marco del debate esa pregunta. Bien, seguiré con mi argumento económico. Les quiero afirmar, señores, mucha gente dice que la inteligencia artificial viene a quitar trabajos. Bien, eso es completamente falso. El World Economic Forum nos afirma que el 80% de los trabajos presentes en el 2030 aún no existen. Trabajos como diseñador de inteligencia artificial o asistente técnico de esta misma propia. Y ahora pasaré con mi tercer argumento, nuestro tercer argumento, el argumento educativo, ya que para mejorar la educación es necesario desarrollar nuevos métodos. Como ustedes han afirmado, se están desarrollando nuevos métodos. El ChatGPT es una función esencial para los jóvenes a la hora de realizar trabajos o de estudiar. De hecho, como nos afirma La Vanguardia, Pablo Aya, director social de Business Analytics en el Instituto de Ingeniería del Conocimiento, nos afirma que como en la educación, la inteligencia artificial será completamente determinante. Bien, ¿se acuerdan que les pregunté cuál fue la gran función de Robert Oppenheimer a lo largo de su vida? Bueno, ya ha sido dicha a lo largo del debate. Físico y profesor en la Universidad de Berkeley. Efectivamente, señores, profesor. La inteligencia artificial, como Robert Oppenheimer, en vez de plantar una gran bomba, debe enseñar a los alumnos a desarrollarse. Muchísimas gracias. Algunos reían, otros lloraban, pero todos sabían que el mundo jamás volvería a ser el mismo. Buenos días a todos, mi nombre es Guillermo Zaldívar y soy el encargado de poner punto y final a este intenso y largo debate. Para empezar, nos posicionamos totalmente en contra a la pregunta planteada y comenzaré recapitulando los argumentos del equipo contrario y cómo nuestro equipo los ha refutado. En primer lugar, me gustaría aclarar que este debate no trata acerca de si limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, no trata acerca de los seres humanos, tal y como explicó mi compañero. Luego, también dijeron que su argumento de soberanía y su primer argumento realmente defienden lo mismo con un nombre diferente. Tampoco razonaron qué tenía que ver la compra de OpenAI por Microsoft, en el cual no le veo la relación directa con el tema del debate. También nos atacaron nuestro argumento de educación y nos defendimos diciendo que la IA puede ayudar a estudiar, a estudiar o a realizar trabajos, nos puede ayudar muchísimo. Y luego también me gustaría aclarar que la inteligencia artificial, señoras y señores, crea puestos de trabajo, no los quita. Algo para tener en cuenta. Bien, dicho esto, voy a pasar a recapitular nuestros tres sólidos y contundentes argumentos basados en nuestra tesis. Bien, no se debe limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, se debe limitar el mal uso. Nuestro primer argumento, el argumento económico, limitar el desarrollo de la inteligencia artificial Es cortarle las alas a la economía. La innovación tecnológica tiene un papel fundamental en el crecimiento económico. Nuestro argumento sanitario, la sanidad necesita avances. Y, como mis compañeros explicaron previamente, la inteligencia artificial permite avanzar en el ámbito sanitario. Y nuestro tercer y último argumento, nuestro argumento educativo, que para mejorar la educación es necesario desarrollar nuevos y mejores métodos. Y la inteligencia artificial tiene el potencial de transformar la educación. ¿Se acuerdan de los exordios de mis compañeros? Todos trataron acerca del caso de Robert Oppenheimer y la creación de la bomba atómica. En este caso, como el debate trata acerca de la inteligencia artificial, relacionamos la creación de la energía atómica con el de la inteligencia artificial, ya que la energía atómica trajo grandes consecuencias al mundo, pero también trajo unos grandes beneficios que a día de hoy los usamos. Y con la inteligencia artificial puede llegar a pasar lo mismo. Muchas gracias. Mierda. Traballo nunha empresa dende hai 20 anos. O meu antigo xefe tratábanos fatal a todos, con continuas cargas de traballo, abusos psicolóxicos. Agora tocoume relevarlle, eu son a xefa, e fago exactamente o mesmo, porque é o que máis me favorece. Como traballadora, imitei ao meu xefe, na mesma forma na que a IA imítanos a nós. Como di a nosa tese, a IA é un espello da sociedade. Bo día, chámome Cristina Iglesias e serei a encargada de realizar a conclusión do equipo La Salle 1 neste debate, que defendeu firmemente a súa postura a favor ante a pregunta plantexada. O Estado si debería limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. En primeiro lugar, gustaríame agradecerlles a todos pola súa colaboración, ao equipo rival, ao xurado, ao público e, por suposto, á organización por facer posible a realización do debate. Comezarei entón analizando a proposta do equipo contrario, que presentan unha tese, argumentos e un exordio moi endebles, que foron completamente refutados polos nosos refutadores e os nosos argumentos. No voso exordio sobre a bomba atómica foi refutado totalmente polo meu compañeiro polo primeiro refutador Mateo, mediante o noso argumento de Hobbes, xa que lles explicamos que o home é o creador da bomba atómica e o que está detrás da intelixencia artificial. Fíxovos unha pregunta ao respecto cando falabades sobre as persoas en este debate, sobre se os estados non eran persoas, e negachedes completamente que iso importase, neste caso. Na vosa tese, non debemos limitar o desenvolvemento senón o mal uso da intelixencia artificial, foi tamén refutada polo meu compañeiro Mateo, explicándovos que nós queremos limitar o desenvolvemento e regular o uso. No voso primeiro argumento, económico, falabades sobre que limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial é cortarlle as ás á ciencia, e foi completamente refutado polo noso primeiro refutador, explicándovos que o oligopolio fai que todo o poder económico recaiga só en 5 empresas. No voso segundo argumento, sanitario, dicíades que a IA ofrece avances á sanidade mellorando os tratamentos e as deteccións de diferentes enfermidades. O noso equipo refutou completamente este argumento mediante os dous refutadores, argumentando que todas as tecnoloxías presentes no mundo actual pasan por un proceso de testado e probado. Ademais, a IA non debería ser menos. No noso terceiro argumento educativo falabades sobre a creación de novos métodos para transformar a educación e a miña compañeira Naroa afirmou que estades só falando dos beneficios e non das consecuencias negativas. Pola contra, o noso equipo empregou tres sólidos argumentos para defender que o Estado si debería limitar o desenvolvemento da IA. Un argumento de Hobbes, no cal, basándonos na célebre frase do filósofo o home é un lobo para o home, explicamos que a IA pode chegar aos límites aos que chegamos os homes, como son as guerras ou desastres medioambientais. No noso segundo argumento, de precaución, explicamos mediante gráficas como esta que todas as tecnoloxías, incluídas as vacinas do sanitario que falabades vos, pasan por un proceso de precaución no que son testadas e probadas para ser boas para o mercado. Por último, no noso terceiro argumento de soberanía, falábamos sobre que a intelixencia artificial é actualmente un competidor para os estados. Vos nin siquiera atendestes falando primeiro de que era semellante ao primeiro e logo de que se contradicían. Señores, os meus compañeiros, eu e todos temos que ter un comportamento neste debate. E a illa tamén. Moitas grazas. Moitas grazas a ambos equipos polo debate. O xurado vai pasar a deliberar. Se nos esperades pola zona de cafetería xa imos. Música. Música. Son as Bueno, son as 3:15, quizáis faltan uns... Nada, 3:15. 3:15 vamos poder comenzar esta xornada de Parlamento Xove pola tarde, edición 2024 de Bacharelato. Temos connosco á miña dereita o IES A Pinguela de Monforte e á miña esquerda tamén de Monforte o IES Río Cabe equipo 2. Imagino que sendo da mesma cidade, pois haberá certa rivalidade neste encontro. Eso que non son de Monforte, nin coñezo a súa idiosincrasia. Entón, bueno, pois imos facer o sorteo de posturas para ver que postura defende cada un dos equipos, polo cal un representante. Vamos a ver, aquí poño aquí. O que queirades. Ai. A Pinguela en contra, Río Cabe, ui, perdón, a favor. E recordando o dilema ou o tema de debate, que é se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Sen máis, presentarvos aos encargados de xulgar este debate, Carlota Santalices, Alba Lorenzo, o que vos fala, Juan Andrés Bayón. Así que, sen máis, damos paso... Bueno, antes recordar, tendes todos a diadema. Se a Pinguela, se ides a ir do atril para facer algunha intervención, é recomendable que poñades a diadema, verifiquedes que está activada e así podes sair do atril para que tamén dende Monforte, que seguro que estarán vendo este debate con moita atención, poidan escoitarvos. Así que damos paso ao equipo que defende a postura a favor. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, escape from reality. Open your eyes, look up to the sky and see. Isto que vos acabo de recitar é un fragmento de Bohemian Rhapsody de Queen, unha canción que revolucionou a forma de escoitar música na extraordinaria voz de Freddie Mercury. En 2016, mediante a aplicación Flow Machines, xérase mediante intelixencia artificial Daddy's Car, unha canción baseada no estilo dos Beatles. Entón, canto valor lle resta isto aos propios Beatles e a Queen? Que sentido ten falar hoxe das cancións que mudaron e revolucionaron o mundo se mediante o algoritmo podemos conseguir o que antes foron séculos de historia? Boa tarde, membros do xurado, público asistente e integrantes do equipo veciño de Monforte. Son Candela Sánchez e xunto co meu equipo do Río Cabe, Mara López, Sara Suárez e Heidi de León, veño defender que cómpre que os estados limiten o desenvolvemento da intelixencia artificial, porque, como ben di a nosa tese, cómpre protexer o valor do que nos fai humanos. O meu equipo basearase en tres sólidos argumentos ben evidenciados para sustentar a tese anteriormente mencionada. Un primeiro sobre a seguridade e a privacidade, un segundo relacionado co impacto sobre o emprego e un terceiro basado na protección medioambiental. Deste xeito, o primeiro argumento do meu equipo é o referido á seguridade e privacidade, para o que nos apoiamos na Organización para a Cooperación e o Desenvolvemento Económico, quen publicou varios informes e directrices sobre a intelixencia artificial e o seu impacto na sociedade. Se non dispoñemos de regulacións que limiten as capacidades da intelixencia artificial, poderían utilizarse para obter datos persoais de forma invasiva, poñendo en risco a privacidade e a seguridade dos individuos. Corremos o risco de que os nosos datos caian nas mans malvadas. Alén disto, no Centro de Seguridade e Privacidade e Intelixencia Artificial xa se está a investigar os desafíos que conleva a intelixencia artificial. O noso segundo argumento trata o impacto sobre o emprego, xa que tal como indica a Organización Internacional do Traballo, quen publicou informes sobre o impacto da tecnoloxía, incluída a intelixencia artificial no emprego, alerta de que se non se establece a normativa correcta, poderíanse perder 400.000 postos de traballo en España e ata 3 millóns no mundo. O impulso producido pola intelixencia artificial cara á capacidade de automatizar diversos postos de traballo causará un desemprego masivo se non se establecen medidas adecuadas. Coa intelixencia artificial enfrontámonos a un cambio máis amplo que afectará principalmente aquelas tarefas relacionadas coa creatividade e as habilidades cognitivas. Para rematar, o argumento final relaciónase coa protección medioambiental. Baseamos no informe do Programa das Nacións Unidas para o Medio Ambiente. Regulando a IA poderase minimizar o impacto medioambiental que esta supón, incluindo medidas como a eficiencia enerxética e a xestión responsable dos recursos empregados para o seu desenvolvemento. Deste xeito, como podemos dicir que non se debe limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial e asegurar que non imos perder aquilo que nos caracteriza como especie? Como aseguramos a pervivencia da creatividade e da imaxinación nun mundo onde deciden as máquinas? Nothing really matters, anyone can see. Nothing really matters to me. Moitas grazas. Moitas grazas pola túa intervención, Candela. Damos paso ao equipo que defende a postura en contra. Aquí os presento la mente humana, nuestro órgano estrella y lo que nos hace destacar como especie. Gracias a ella hemos creado a partir de la materia prima una sociedad y culturas tan complejas como las de hoy en día. Hemos avanzado de forma tan rápida que incluso nos ha llegado a asustar. Eliminemos este miedo que tenemos los seres humanos a que nuestro cerebro cree ideas innovadoras y espectaculares. Dejemos que la inteligencia artificial explore nuevos territorios en el mundo digital. Porque una inteligencia artificial no tiene esto, no es más inteligente que nosotros. Simplemente es un recurso que debemos aprovechar a su máximo potencial. Buenas tardes a todos. Yo me llamo Uxía y junto con mis compañeros Daniel, Mara y Mateo vamos a presentar nuestra postura plenamente en contra de que los estados limiten la regulación del desarrollo de la inteligencia artificial. Con nuestros tres argumentos, desequilibrio global, precisión y eficacia y regulación del uso. Queremos dejar clara nuestra tesis. La limitación cierra puertas de golpe. Defendemos que como creadores de este avance, nosotros tenemos el control y debemos aprovechar al máximo su potencial. Ahora, nuestro primer argumento, desequilibrio global, es uno que mira hacia el potencial a nivel global que produciría el libre desarrollo de la inteligencia artificial y además las consecuencias de limitarla. Hablemos del estancamiento socioeconómico y militar que produciría la regulación en un país respecto a otros, creando una desigualdad aún mayor al vigente hoy en día. Los estados nunca se pondrán de acuerdo en crear una ley global. Estados como Estados Unidos, China y Rusia están compitiendo para liderar en la carrera global de la inteligencia artificial. Como dijo Putin, el país que domine la inteligencia artificial dominará el mundo. Muestra clara que hay países que no tienen ninguna intención de parar en esta carrera. Ahora, nuestro segundo argumento, precisión y eficacia. Hablaremos sobre el gran beneficio que supondría el libre desarrollo de las inteligencias artificiales para los países. Instituciones y empresas crearán tecnologías cada vez más innovadoras y sorprendentes. ¿Ustedes creen que un país que limita a sus empresas podrá ser emprendedor y, por lo tanto, independiente? Como bien dice la Constitución española, el artículo 38, se reconoce la libertad de empresa en el marco de la economía del mercado. Un país que desarrolla podrá investigar, crear sus propios recursos y defenderse. Ahora, nuestro último argumento, regulación del uso. Proponemos una respuesta lógica, regular su uso, no su desarrollo. Crear leyes penales que ilegalicen las conductas inapropiadas en relación con la inteligencia artificial. Al igual que lo ha hecho esta ley, la Ley Europea de la IA, que ha sido aprobada este 13 de marzo, que regula su uso en determinados ámbitos a la vez que promueve el desarrollo. Pero es que además de esto, creamos una divulgación. Compartir conocimientos sobre este tema es esencial. Abramos el mundo digital a la población y creamos un mundo mejor, más cómodo y más avanzado. Dicho esto, recuerdo nuestros tres argumentos. Desequilibrio global, precisión y eficacia, regulación del uso, en la que dejamos clara nuestra tesis, la limitación cierra puertas de golpe. Muchas gracias. Moitas grazas, Uxía. Damos paso á primeira quenda de refutación do equipo que defende a postura a favor. Durante o século XX, Coco Chanel... Perdón. Durante o século XX, Coco Chanel revolucionou o mundo da moda debido ao seu estilo revolucionario e ás súas innovacións en deseño e emprego de materiais pouco convencionais. Hoxe en día non hai persoas detrás da moda, só un algoritmo que, axustándose ás demandas do mercado, pretende facernos creer que están creando prendas únicas, como no caso de Stitch Fix e IBM. Que valor ten hoxe a xenialidade de Coco Chanel para revolucionar a historia se unha máquina pode facelo en cuestión de segundos? Vale. Boa tarde, membros do xurado, público asistente e integrantes do equipo contrario. Son Heidi e xunto co meu equipo veño a defender que cómpre que os estados limiten o desenvolvemento da IA, porque como ben di a nosa tese, cómpre protexer o valor do que nos fai humanos. Deste xeito, paso a expoñer os tres argumentos que sustenta a tese do meu equipo. En primeiro lugar, un argumento sobre seguridade e privacidade, baseado nos informes e documentos da Comisión Europea sobre Intelixencia Artificial e da OCDE. Segundo estas organizacións, a IA podería usarse para recoller e analizar datos de forma masiva, o que perxudicaría a seguridade e privacidade das persoas. A intelixencia artificial ten a capacidade de analizar e recoller información das persoas de forma masiva, para dar así un mellor servizo persoal. Porén, estos datos pon en risco a privacidade e seguridade das persoas, xa que os algoritmos da IA, como calquera outro elemento da rede, son vulnerables a sufrir ciberataques e manipulacións, o que podería ser moi perigoso se se usa con aplicacións de transporte, educativas e sanitarias. En segundo lugar, imos empregar un argumento económico relacionado co impacto no emprego, tomando como referencia o informe da Organización Internacional do Traballo, informe do Foro Económico Mundial e algúns estudos académicos sobre o impacto de IA no emprego. Deste xeito, cómpre sinalar que a automatización da IA ten poder de poñer en risco distintos postos de traballo en varios sectores, facendo así que o porcentaxe de desemprego suba. Se non se establece a normativa correcta, poderíanse perder 400.000 postos de traballo en España e ata 3 millóns de postos no mundo enteiro. A IA ten o potencial de automatizar unha gran variedade de tarefas e traballos en varios sectores da economía. Se non se establecen uns límites axeitados, a IA podería provocar unha interrupción significativa no mercado e producir un desempleo masivo. A IA ten o potencial de afectar a unha gama moito máis ampla de ocupacións, incluídas as que requiren habilidades cognitivas e creativas. Isto inclúe traballos en áreas como a sanidade, dereito, contabilidade, transporte. Sí. ¿Crees, por lo tanto, que la limitación frenaría la innovación? Non, pero se limitas, pois non tes o risco de que haxa tantos problemas coa IA, porque se deixes que se desarrolle completamente, como ben dixen, ten propensidade a sufrir ciberataques e manipulacións. Vale. Ademais, a automatización impulsada pola IA tamén suscita preguntas importantes sobre o propósito e a dignidade do traballo humano. Se unha parte importante da forza de traballo é sustituída por máquinas, que significa isto para a identidade e a sensación de realización das persoas? Como se distribúen de forma xusta e equitativa os beneficios económicos de automatización? Por isto, establecer límites á IA é esencial para mitigar os impactos negativos no emprego e garantir unha transición xusta e equitativa cara a unha economía impulsada pola tecnoloxía. Finalmente, sinalamos un terceiro argumento de tipo social centrado en cuestións ecolóxicas de protección ambiental e eficiencia enerxética, baseándonos nos artigos Tackling Climate Change with Machine Learning de David Rolnick e outros autores, publicado no 2018. A intelixencia artificial IA pode desempeñar un papel importante na protección do medio ambiente, ofrecendo así solucións innovadoras para afrontar os desafíos ambientais e promover a sustentabilidade. Non obstante, tamén supón riscos ambientais inherentes que deben ser xestionados adecuadamente mediante normativas e políticas adecuadas. Por outro lado, no tocante á eficiencia enerxética, a implementación da intelixencia artificial en varios sistemas e procesos pode levar a unha maior eficiencia enerxética, por exemplo, axustar a calefacción e outros sistemas en función das condicións dos ocupantes. Moitas grazas. Moitas grazas pola túa intervención. Damos paso á refutación do equipo que defende a postura en contra. Buenas tardes, soy Daniel Fernández y antes de comenzar me gustaría hablar sobre los argumentos, sobre dos de los argumentos que nuestro equipo adversario ha expuesto. Han hablado sobre seguridad, han hablado sobre privacidad, pero no han tenido en cuenta el gran desequilibrio global que esto involucraría. Dicen que hay que proteger, pero no tienen en cuenta que al protegernos nos estaríamos exponiendo ante otros estados. Con esto mismo aprovecho para sacar la declaración que Putin hizo en el Foro Nacional de Proyección Profesional. Quien domine la inteligencia artificial dominará el mundo. Una seña clara de que hay estados que no están dispuestos a regular la inteligencia artificial y que no van a estar dispuestos a hacerlo. Aquellos que lo hicieran estarían autocondenándose, estarían autorretrasándose en tanto sector político como social, como económico, como mismamente militar. La inteligencia artificial puede jugar un papel muy importante en la automatización de los sectores de defensa. Por otra parte, hablaban de protección medioambiental. De hecho, mencionaron incluso que la inteligencia artificial tendría un papel fundamental, ¿no?, en relación con la protección medioambiental. Nosotros con esto tenemos que decir que recientemente el gobierno, la división del Ministerio de Defensa, de Economía, Comercio y Empresa aprobó un Plan Nacional de Algoritmos Verdes con el que se podría promover una inteligencia artificial que consumiera menos y además, según los términos del propio ministerio, eco-friendly. Esto no es más que una reiteración de que lo que nosotros defendemos de no regular, no limitar la inteligencia artificial, no sería sino algo positivo para nosotros. De la misma forma que mencioné que hay muchos estados que no estarían dispuestos a autorregularse. Igualmente, quiero recordar una cosa, no solo basada en nuestra tesis, que dice que limitar cierra puertas, sino también en que la inteligencia artificial, en que la regulación interferida en el desarrollo de esta inteligencia artificial podría incluso ser una infracción contra los derechos del ciudadano, contra los derechos de la empresa, según el artículo 38 de la Constitución española, que vela por la libertad de empresa en los sectores de la economía de mercado. ¿No consideran ustedes que interferir en algo tan primal como la libertad de empresa sería algo muy desfavorable para nuestra economía occidental? Tengamos en cuenta que la inteligencia artificial es un gran recurso. Aquellos estados que no la regulen serán los que podrán ponerse a la cabeza de esta nueva carrera digital. Y esto hará que, por consiguiente, con el tiempo, aquellos que residan en estados en los que sí está limitada, Aprovechen e migren hacia otros estados en los que no hay límites de ningún tipo para aprovecharse de este nuevo recurso, de esta nueva tecnología. Por otra parte, les quiero recordar que nunca en la historia de la humanidad ha existido un tratado global en el que todas las potencias se hayan puesto de acuerdo en algo. ¿Creen ustedes que van a hacerlo sobre la inteligencia artificial, que es algo tan nuevo y que es, como por ejemplo en su momento la energía nuclear, algo que aún está en desarrollo, algo que aún no comprendemos en su totalidad? ¿Creen de verdad que algún Estado va a aprovechar esta oportunidad de desperdiciar este gran recurso que se nos ha dado? Como mencioné, los estados no pueden ser independientes regulándose. La gente aprovecharía de aquellos que no tienen límites, tanto para beneficiarse a nivel social como a nivel económico. La gente trasladaría sus empresas, la gente se aprovecharía de la inteligencia artificial para la automatización, para desviar recursos, para desviar fondos hacia la automatización, hacia la inteligencia artificial, porque no sería sino algo positivo para la economía, como bien he mencionado. Sobre o que acabas de decir, que opinas de que a IA quite o traballo? La inteligencia artificial, de hecho, no quita el trabajo. Según un informe que mi compañera puede mostrar a continuación, la inteligencia artificial ha creado una proporción del 8% de generaciones nuevas de empleo en base al 2% que se ha perdido, lo que indica que la inteligencia artificial no solo ha llegado para quedarse, sino que a nivel laboral es algo positivo y que no tiene de ninguna manera implicaciones negativas para el desplazamiento laboral, como he comentado. Por otra parte, les recuerdo, les reitero antes de terminar nuestra tesis, limitar cierra puertas, regular cierra puertas. No queramos condenarnos a nosotros mismos, ni a nivel político, ni social, ni económico, ni militar. Aprovechemos este recurso que la inteligencia artificial implica, aprovechemos que aún es algo que desconocemos, no lo limitemos, explotemos su potencial al máximo. Les recuerdo que hay estados que no están dispuestos a hacerlo. Les recuerdo que Putin, el presidente de Rusia, una de las potencias más importantes del mundo, ha reiterado que en Rusia no van a regular, no van a limitar su inteligencia artificial, van a hacer todo lo posible por explotar este recurso al máximo. ¿Y creen ustedes que estados como Europa, que lugares como Europa, cuyos estados favorecen una limitación de la inteligencia artificial, van a poder salir bien adelante en todos los sentidos que he comentado anteriormente? Se lo recuerdo, limitar cierra puertas. Nos estaríamos condenando en todos los sentidos. No debemos penalizar a estas inteligencias artificiales, no debemos limitarlas, debemos penalizar a quienes hagan unos usos incorrectos de ellas para así poder seguir avanzando en esta nueva tecnología de un modo responsable y ético. Muchas gracias. Moitas grazas pola intervención. Damos paso á refutación do equipo que defende a postura en contra. No século XVII, Leonardo da Vinci, señor recoñecido, pinta a Gioconda, máis coñecida como a Mona Lisa. Ben, é unha obra que a día de hoxe segue fascinando a espectadores de todas as xeracións e continúa sendo obxecto de estudo e admiración no mundo da arte. En 2018, a casa de subastas Christie vendeu un retrato titulado Edmond de Belamy por algo menos de 400.000 euros. O creador deste cadro, o grupo artístico francés Obvious, que xerou este cadro nada máis e nada menos coa IA. Vale algo hoxe a Gioconda despois de que unha máquina replicase con tanto ou igual éxito séculos de aprendizaxe e pintura? Bos días a todos, eu chámome Mara López e xunto co meu equipo do Río Cabe defenderemos que o Estado sí debe poñer límites á IA. Para isto basarémonos na nosa tese: cómpre protexer o que nos fai humanos. E ahora gustaríame comenzar refutando a tese do equipo contrario. A limitación cerra portas de golpe. Ben, non cerra portas de golpe, senón que abre a porta á seguridade, á privacidade, reducindo riscos, xa que, como ben explicamos no noso argumento, a IA sen regulacións podería usarse para recoller, analizar datos persoais de forma invasiva, esto todo basámonos no estudo da OCDE. Ben, unha vez dito esto, gustaríame refutar o equipo contrario, xa que din nosotros que nós temos o control, perdón, nós temos o control e debemos aproveitar ao máximo a súa potencial, o da IA. Ben, pois gustaríame dicirlle que por eso mismo deberíamos poñer límites para poder tomar o control desta intelixencia que nos está consumindo. Ben, para continuar, comentar que o equipo contrario asegura que o país que domina a IA dominará o mundo. De verdad queremos que un país domine o mundo? E se sucede como Putin, que ben falan del. Pois Putin foi a primeira persoa en utilizar a IA para a guerra contra Ucrania. Ben, e para continuar, a IA non quita traballo, según eles, pois un informe da OIT non dice o mesmo, xa que, de feito, como ben explicamos no noso argumento, Como ben explicamos no noso argumento, se unha parte importante da forza de traballo é substituída polas máquinas. Que significa isto para a identidade e a sensación de realización das persoas? Como se distribúen de forma xusta e equitativa os beneficios económicos da automatización? E, para rematar, gustaríame explicar un pouco máis o noso terceiro argumento, o argumento do medio ambiente. Ben, o terceiro e último argumento, como xa sabedes, é o de protección do medio ambiente, xa que a regulación da IA pode incluír medidas para minimizar o seu impacto ambiental, como a eficiencia enerxética dos sistemas de IA e a xestión responsable dos recursos utilizados no seu desenvolvemento e funcionamento. É certo que a IA pode desempeñar un papel importante na protección do medio ambiente, non o negamos, pero non obstante, os riscos ambientais inherentes que deben ser xestionados adecuadamente mediante normativas, políticas adecuadas, polo tanto, sen límites ao Estado, sería unha catástrofe. Por outra parte, existen riscos ambientais asociados ao desenvolvemento e uso da intelixencia artificial, como o consumo de enerxía dos centros de datos que alimentan os sistemas da IA e a xeración de residuos electrónicos asociados á adolescencia dos dispositivos electrónicos. É fundamental que as normativas e políticas gobernamentais aborden estes riscos e promovan prácticas sostibles no desenvolvemento e implantación, sí. Pero ¿no crees que un país que limite las IA será menos emprendedor? No, ya que é mellor buscar outras solucións que non conteñan riscos, como arriesgarse a utilizar a IA e facer as cousas peor. Ben, continuarei. Para afirmar isto, basámonos no informe do Programa das Nacións Unidas para o Medio Ambiente, a PNUMA, sobre a IA e o medio ambiente, xa que a PNUMA puxo de relevo os riscos asociados ao seu indiscriminado nos cales basámonos para realizar a nosa refutación. E tamén no informe da Axencia Internacional de Enerxía, IEA, sobre o impacto na IA. Ben, para rematar, gustaríame recordar os nosos tres sólidos argumentos. Un argumento de seguridade e privacidade, outro de impacto no empleo e outro de protección do medio ambiente. E a nosa tese, cómpre protexer o que nos fai humanos. E ben, agora gustaríame resumir un pouco o primeiro por se non se entendeu. Non dá tempo, moitas gracias. Moitas grazas, damos paso á refutación do equipo que defende a postura en contra. Como se sabe se esto está encendido? Ten unha luz verde. Unha luz Ten que ter unha luz verde. Ah, é que está off, vale. Aí está. É que non sei ningún. Vale. Nacemos y desde nuestros inicios nuestros padres nos cogen de las mejillas y nos dicen: crece, desarróllate, utiliza tus cualidades, esas que pueden ser impedidas por el miedo. Entonces, después nosotros nos paramos y decimos, utilicémoslas. Y llegamos lejos, o las utilizamos. Entonces nosotros deberíamos coger a la inteligencia artificial de las mejillas y decirle, deja de crecer, deja de desarrollarte con esa cualidad tan única que tienes, tan diferente a la nuestra, como quiero recordar. Hola, me llamo Mara Rivera y vengo a presentar un argumento, el argumento de precisión y eficacia y del uso de la inteligencia artificial. Primero voy a comenzar refutando a mis compañeras. Primero vamos a empezar con la tesis. Bueno, empezaban siempre iniciando sobre algo, un arte, algo que nos caracteriza a los seres humanos, que es la capacidad de crear cosas. Pues señores y señoras, igual que hemos sido capaces de crear cosas en las cuevas y pasar al lienzo, somos capaces ahora de crear nueva creatividad y arte con inteligencia artificial. Como por ejemplo aquí los Beatles, y con esto quiero asegurar de que los Beatles aprobaron esto, lo utilizaron para crear nuevo arte. La inteligencia artificial puede ser creativa. Después nos hablaron también sobre el desequilibrio global, diciendo que Putin, pues por eso mismo deberíamos limitar la inteligencia artificial. Y yo quiero decir que justamente debemos de desarrollarla para que países así no tengan el control, para que estos países no tengan el control totalmente de la IA y así poder tener una igualdad entre todos los países. Con esto quiero comenzar a seguir con lo de seguridad y privacidad. Seguridad y privacidad, tienen nuestros datos, sí, pero como sabemos, según ViaSled, que es una empresa que trabaja justamente para ayudar a barrios. Pongamos en ejemplo, barrio número 1, barrio número 2. Barrio número 1 con inteligencia artificial y barrio número 2 sin inteligencia artificial. Un barrio número 1 seguro, sereno, con vigilancia 24 horas y con eso aseguramos siniestros y llamadas al 112 más rápidas y eficientes. En cambio, el otro barrio sigue con los 950 millones de euros que pagamos todos los españoles en alumbrado público. Seguimos con los 1012 accidentes de tráfico que incrementan cada año. ¿Ustedes dónde vivirían? ¿Yo? En el barrio totalmente desarrollado por IA. Y quiero recordar que la privacidad de esto, quiero refutar la privacidad porque tú eliges tener esta empresa, tú eliges tener este tipo de privacidad. Hagamos eso. Con esto quiero iniciar uno de mis argumentos refutando sobre las masas malvadas. Manos malvadas, inteligencia en manos malvadas. Hablemos entonces de la educación. Entonces, utilicemos la educación tanto para administración y para otras cosas, porque la inteligencia artificial es una ayuda para la sociedad. Después habláis también de los empleos y quiero deciros que se van a crear más de 500 millones de empleos gracias a la inteligencia artificial. Y como dijo mi compañero, y quiero recalcar, un 8% de nuevos empleos gracias a la inteligencia artificial y un 2% menos. Dime. Hablaches da creatividade dos Beatles. Que opinas de que haxa apps que che roben a voz sen o teu consentimento? Eso no tiene nada que ver con lo de la actividad, pero hablemos de eso. Gracias, porque voy a iniciar mi siguiente argumento. El uso de la inteligencia artificial. Apliquemos leyes a quien utilice mal la inteligencia artificial. Apliquemos leyes a esta gente que utiliza el make voice y el deepfake. Primero, un uso de la inteligencia artificial. Dependiendo de cómo se realice ese uso, una ley que haga una penalización sobre lo que se haga. Con esto quiero finalizar que dijeron que la inteligencia artificial tenía singularidad. Repito, nadie jamás volverá a tener esto. Esto es lo que nos hace únicos. Y según Yann LeCun, científico jefe de IA en Meta, nos dice: la inteligencia artificial no es más inteligente que un perro, sino es eficiente y precisa. Es eficiente y precisa, repito, no más inteligente. Con esto nos ayudará día a día en todo. Muchas gracias. Moitas grazas. Damos paso á refutación. Non, perdón. Estamos xa en quendas de conclusión. Si, damos paso á conclusión do equipo que defende a postura en contra. Como presentó mi compañera Uxía, esto es la mente humana y debemos recordar algo muy importante: nunca habrá nada más inteligente que ella. Por ello, no le tengamos miedo a la inteligencia artificial, no le tengamos miedo al desarrollo y no le tengamos miedo a nuestra mejor herramienta. Buenas tardes, soy Mateo y vengo aquí a concluir la postura plenamente en contra de que los estados tomen medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Fuisteis un buen rival, pero no os podemos dar la razón porque las evidencias aportadas apoyan los argumentos que nosotros defendimos a lo largo de este debate, y es que los estados no deben limitar el desarrollo de la IA. En primer lugar, trataremos vuestra tesis, cumple proteger el valor que nos hace humanos, y nosotros decimos, pero que no es así, ya que somos los humanos los que controlamos a la inteligencia artificial, siendo esta nuestra mayor herramienta. Haciendo un resumen de los argumentos que manejasteis, diré que en cuanto a vuestro primer argumento, seguridad y privacidad, nos presentasteis que nuestros datos personales podrían caer en manos malvadas, a lo que nosotros os explicamos que estos datos son optativos. Tú puedes decidir qué datos aportar y cuáles no. Símil que Mara nos explicó mediante dos barrios, uno desarrollado y uno no desarrollado. En cuanto a vuestro argumento 2, impacto sobre el empleo. Vosotros defendéis que si no se establece la normativa correcta, se perderán 400.000 empleos. Y nosotros os sacamos de vuestro error diciéndoos que no es así, sino que la IA sí podría ayudar al empleo. De hecho, les recuerdo este estudio que presentó mi compañera Mara y que nos recuerda que se podrían salvar 500 millones de empleos gracias al uso de la inteligencia artificial. Por último, vuestro tercer argumento, protección medioambiental. Presentasteis que la inteligencia artificial desempeñará un valor fundamental para el medio ambiente y nosotros os expusimos que no es así, ya que existe una inteligencia artificial verde que no afecta directamente al mismo. Por otro lado, os preguntamos si la limitación frenaría la innovación y vuestra respuesta no estuvo acertada. Para continuar y utilizando argumentos sólidos basados en datos actuales, nosotros defendimos que los estados no deben limitar el desarrollo de la IA, y lo demostramos en base a tres argumentos. Uno primero, de desigualdad global, que nos habla de cómo algunos países podrían limitar sus inteligencias artificiales y otros no, creando importantes desigualdades tanto a nivel social como económico. En segundo lugar, un argumento de precisión y eficacia. Como expuso mi compañera Mara, ¿creen que el barrio que limita las tecnologías no se quedará en la cola respecto a los que no lo hacen? Hemos visto que sí. Por último, nuestro último argumento, uso de la IA, donde recordamos que la inteligencia artificial es una herramienta y somos las personas quienes controlamos nuestras herramientas. Con nuestras evidencias dejamos claro que los beneficios que nos ofrece la IA son mejores que los perjuicios y que, por lo tanto, limitar sus avances sería limitar los mismos en muchos campos como tecnología, educación o mismamente en medicina para tratar muchas enfermedades. Esto dicho en palabras de Pablo Haya, director del Instituto de Ingeniería del Conocimiento, la IA es semejante a la colonización del antiguo oeste, un territorio lleno de oportunidades y creemos que no se pueden desaprovechar. Muchas gracias. Moitas grazas, Mateo. Damos paso á conclusión do IES Río Cabe, equipo 2. Recordar ao equipo a Pinguela que por exceder en máis de 10 segundos o tempo da intervención tendes un aviso, non ten transcendencia en canto a penalizacións e tampouco podedes ter a oportunidade de acumular un segundo aviso porque non tendes máis turnos de intervención. Pero bueno, teño que avisarvos, vale? Así que tendes un aviso, damos paso para pechar o debate, a conclusión. Hola, boas tardes a todos, xurado, público aquí presente e equipo rival. Eu son Sara Suárez Juiz e hoxe veño acompañada do meu equipo do IES Río Cabe a presentar a conclusión neste debate, posicionándonos totalmente a favor cara á pregunta formulada. Os estados deben limitar o desenvolvemento da IA? A nosa resposta é completamente si. Ben, se me permiten, procederé a comentar a actuación do equipo contrario, pero antes gustaríame agradecerlles a súa participación, a actuación do xurado e, sobre todo, ao Parlamento Xove, sen o cal hoxe non estaríamos aquí. Fundamentaron a súa postura en tres argumentos, basados na súa tese: la limitación cierra puertas de golpe e, como explicou a miña compañeira Mara, nós creemos que non é así, que abre a porta a un futuro con máis seguridade e privacidade, como explicamos no noso primeiro argumento. O cal nos di que, se non limitamos a IA, poderá ser empregada para analizar datos persoais de maneira que ocasione problemas de forma invasiva. E isto evidenciámolo cos informes da OCDE e da CSPIA, que é o Centro de Seguridade e Privacidade en IA. Ben, vale, os seus tres argumentos foron, o primeiro, o desequilibrio global, o cal dicen que ten que haber un libre desenrolo da IA por igual en todos os casos, e din que Putin di, o país que domine a IA dominará o mundo. E así foi, porque el foi o primeiro en utilizar a IA contra Ucrania. Ben, despois, precisión e eficacia, o cal non nos quedou moi claro, polo tanto non podemos refutar, e o terceiro, que é a regulación do uso da IA, que nos din que son as persoas quen controlan o seu uso, pero claro, se se usa mal, poderá ocasionar problemas moi graves. Ben, continúo cos meus argumentos. O segundo é o impacto no emprego. Que argumentamos que a IA ten o potencial de eliminar traballos en diversos sectores, o que levaría ao desemprego. E isto evidenciámolo con varios informes publicados pola OIT e informe do Foro Económico, o cal nos di que unhas 400.000 persoas en España perderon emprego por IA. Ben, o terceiro, a protección do medio ambiente, o cal nos di que se limitamos a IA podemos minimizar o seu impacto ambiental. Ben, a modo de peche, gustaríame facer unha confesión na que os revelarei que todos os argumentos, redacción, datos e fontes foron creados por intelixencia artificial, especificamente a través de ChatGPT. Xa que non hai regulacións que proíban este tipo de ferramentas no debate, o meu equipo non dudou en empregar a IA para investigación e redacción dos textos. Plantexémonos a seguinte pregunta: que valor ten o traballo realizado polo equipo contrario en comparación ao noso traballo realizado pola IA en pouco tempo? Que queda do que nos fai humanos cando confiamos nunha máquina ata a nosa creatividade? Moitísimas grazas. Moitas grazas. Igualmente tamén terán que dar un aviso por a superación dos 10 segundos permitidos, que non terán transcendencia en canto a penalización, toda vez que só tivechedes un ao longo deste debate. Así que moitas grazas, en 15 minutos damos o feedback. Boas tardes, benvidos e benvidas a este debate do Parlamento Xove. Como sabedes, é un programa da Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia. E antes de nada, como xa imos con un poquiño de retraso, vou pedir a un representante de cada equipo que se achegue para realizar o sorteo de posturas canto antes. Gracias. Tras o sorteo, o equipo que defenderá a postura a favor será o Colexio de Santiago, equipo 2, La Salle Santiago, perdón, equipo 2, e o equipo que defenderá a postura en contra será o IES Pontepedriña, equipo 1. Os membros do xurado encargados de avaliar este encontro somos Gabriela, Jaime e eu, que son Nerea. Recordo que o dilema formulado é se os estados deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. E sen máis, damos inicio ao debate, pode empezar o equipo a favor cando queira, e moita sorte a ambos. Señoras, señores, benvidos ao futuro da robótica. Non hai nada imposible para o desenvolvemento desta. Este é o titular co que comezamos o telexornal de hoxe. Abrimos cunha gran noticia. Arduos e recentes estudos sobre todo o que ten que ver co cerebro humano afirman que, efectivamente, tanto robots como intelixencias artificiais xa poden pensar de forma independente. Grazas a isto, a IA complementa a nosa vida cotiá, mellorándoa en distintos ámbitos. Estamos, sen dúbida, ante un futuro prometedor, cheo de novos avances que mellorarán o noso día a día. Boas tardes a todos os presentes, excelentísimo xurado e equipo rival. Eu son Julia e xunto ás miñas compañeiras Lucía, Alba e Claudia representamos o Colexio La Salle 2 de Santiago de Compostela neste debate. Ante a pregunta plantexada, o noso equipo responde cun rotundo si. Os estados si deben tomar medidas para limitar o desenvolvemento da IA. De a nosa tese, é mellor previr que curar. Esta apóiase en tres sólidos argumentos. Un primeiro legal, un segundo de protección e, por último, un terceiro de deshumanización. Comezamos así co noso primeiro argumento, o legal. Como sociedade, precisamos dunhas regras que eviten aqueles casos que poidan prexudicar aos nosos cidadáns, como ben son a usurpación de identidade, o fraude ou a desinformación, como ocorre nos casos das fake news. Falemos dun caso que apareceu o 23 de maio do ano pasado na plataforma social de Twitter, onde a noticia de que preto do Pentágono estadounidense estoupara unha bomba plantada por un grupo terrorista espallouse por toda a rede social. Fixádevos nesta foto. É moi realista, non? É a suposta bomba explotada no suposto Pentágono. Pois ben, é obra dunha IA non é real. Pero mal xa estaba feito. O índice bursátil en Estados Unidos xa caera un 0,3, provocando así grandes pérdidas económicas para o país. Xa non só se trata, como podedes comprobar, da desinformación ou da manipulación de imaxes. A IA pode peligrar a economía dun país e mesmo os seus procesos electorais. O Brennan Center de Estados Unidos advirte do perigo da modificación dos resultados electorais coa implementación de algoritmos que se empregarán para verificar se un voto é válido ou non. Para que sirve o Estado? Pregúntovos eu. para protexernos. E para iso precisamos, unha vez máis, de leis eficaces que nos defendan ante casos como estos. Chegamos así ao noso segundo argumento, o de protección. O Libro Branco da Comisión Europea advirte dos riscos que a IA trouxo consigo e da necesidade dunhas normas en materia de protección. Permítame expoñer un exemplo deses riscos. A Forza Aérea de Estados Unidos probou un dron con intelixencia artificial cuxa misión era destruir uns obxectivos concretos. Un operador humano tiña o poder de anular o seu ataque. E que pasou? Que pensades que ocorreu con este dron? Pois que viu o operador humano como un obstáculo para poder acabar a súa misión e rematou atacándoo, matándoo. Con todo, gustaríame lerlles uns titulares e xulguen por sí mesmos. Decenas de menores de Extremadura denuncian que circulan fotos de falsos desnudos suyos creadas por inteligencia artificial. La Fiscalía de Barcelona investiga fotos sexuales de menores manipuladas con la propia inteligencia artificial. Creen de verdade que estes menores están sendo protexidos? Creen de verdade que o Estado non ten que impoñer algún tipo de norma? Nós, definitivamente, non. O Estado sí debe tomar medidas. Por último, gustaríame falar do noso terceiro argumento, o de deshumanización. Seguimos a evolución da IA sen regulación algunha e de forma anárquica. Remataremos nun futuro distópico no cal xa non haberá lugar para os seres humanos. Un informe de Goldman Sachs conclúe que a IA podería afectar a máis de 300 millóns de empregos nun futuro. Vostedes imaxinan un mundo no cal todo o sector laboral este controlado por a IA? Un mundo no cal a humanidade dependese completamente desta? Nós, definitivamente, non. É mellor previr que curar. Moitas grazas. Bos días. Quería comezar este debate cunha pregunta. Cal creedes que foi o invento máis importante para a humanidade? Para nós está claro, a electricidade. Se nos paramos a pensar, a inteligencia artificial seméllase á electricidade, e neste caso a estas luces. Son necesarias para continuar o desenvolvemento e o avance da sociedade. Ahora ben, o Estado pode ir regulando esas luces, pero en ningún caso pode limitalo, porque sen luz non podemos avanzar. E se prescindimos do potencial da IA, non poderemos avanzar como sociedade. Bos días a todos, eu son Paula Rodríguez e represento a IES Pontepedriña. E xunto a meus compañeros de grupo, Sara Torrado, Sol Penalta e Juan Curiel, vimos a dar a resposta totalmente en contra sobre a pregunta plantexada neste debate de se os estados deberían ou non tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Para poder entender a nosa postura, baseámonos na nosa tesis "Sen luz non podemos avanzar" en os nosos tres argumentos: un argumento de progreso, un argumento de utilidade e un argumento de liberdade. Empezando co argumento de progreso, poderíamos destacar o sector da saúde. A intelixencia artificial revolucionou o campo da medicina e a saúde, xerando grandes avances e ventaxas. Por exemplo, ella permite diagnosticar enfermedades máis rápido ou resolver problemas ou desenvolver novos tratamentos. Como o caso dos investigadores da UCL, que desenvolveron unha intelixencia artificial capaz de predicir o Parkinson en doentes ata varios anos antes. A IA, ademais, tamén podemos destacar no sector empresarial, no que ella permite automatizar as tarefas, mellorar a toma de decisións ou resolver problemas complexos. Sen a IA non poderíamos avanzar, necesitámola para mellorar, evolucionar e progresar cada vez máis como sociedade. Ademais, se o pensamos, a intelixencia artificial ten infinidade de usos e poderíamos considerala a ferramenta máis útil ao día de hoxe. A IA preséntase en todos os aspectos da nosa vida, dende a medicina aos deportes, pasando polas grandes empresas ata o día a día da xente. Nisto baséase o noso argumento de utilidade. Grandes empresas como IBM resaltan a ciberseguridade que as IAs aportan, mellorando os sistemas de seguridade dunha forma que os humanos somos incapaces de igualar. Ademais, a IA tamén podemos considerala como unha esperanza. Actualmente hai centos de estudos levados a cabo sobre a conservación de especies gracias a ela. Exemplo disto, podería mencionar a Appsilon, empresa que xunto á Universidade de Stirling desenvolveu unha guía que pode recoñecer e clasificar ata 3.000 imaxes por hora de distintas especies para así poder axudar á conservación da fauna. A utilidade da IA é innegable e iso que aínda non está completamente desenvolvida. A IA segue sendo necesaria para avanzar. Terminando cun argumento de liberdade, hai que ter claro que para que unha sociedade avance, ten que ter a posibilidade de escoller. En a historia da humanidade nunca se avanzou sin liberdade. Para evidenciar esto, temos a Declaración Universal de Dereitos Humanos, que nos indica que cada persoa ten, por sempre ten a libre decisión. Por lo tanto, neste caso, a liberdade de escoller é o que necesita a humanidade, de escoller como utilizar esta nova ferramenta e de aprender a utilizala sen a sobreprotección do Estado. Porque, ademais, é un feito que unha regulación excesiva provoca que a sociedade non se desenvolva correctamente e, polo tanto, tamén perxudica o progreso. Si isto ocorre cando o Estado, a organización pública máis importante do noso país, non regula, ata que punto podemos chegar se comeza a limitarnos a nós e ao noso desenvolvemento. Nunca podemos limitar nin a liberdade nin o desenvolvemento. Para concluir, por todo dito anteriormente, o noso equipo mantén a súa postura totalmente en contra de que o Estado tome medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial, porque nos baseamos na nosa tesis sen luz non podemos avanzar en nos nosos tres sólidos e irrefutables argumentos. Un primeiro argumento de protección, un segundo argumento de utilidade e un terceiro argumento de liberdade. Porque agora temos ben claro que a nosa luz, a cal nos levaría e levará, sen lugar a dúbida, a un desenvolvemento nunca antes visto, é a intelixencia artificial. Nunca podemos limitala, non podemos permitir que se limite o noso desenvolvemento e as nosas liberdades. E isto o deixo moi en claro. Todo dito, moitas grazas. Benvidos outro día máis a este informativo. A IA, supostamente creada para protexernos e facilitar a nosa vida, lanzou unha oxiva nuclear á cidade de Los Ángeles, deixando máis de un millón de persoas incineradas. Actualmente, o desenvolvemento da intelixencia artificial está chegando a uns extremos insostibles. É imposible diferenciar a un robot con intelixencia artificial dun humano. Actualmente, a IA supón a maior amenaza para a humanidade. Hola, son Lucía e xunto ás miñas compañeiras estou a defender con total rotundidade que os estados si deberían limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial, xa que é mellor previr que curar. Gustaríame comezar refutando a vosa tese na que falades que sen luz non podemos avanzar. Ben, pois é precisamente esa luz, esa lanterna da que falades, o que nos ilumina para diferenciar os beneficios e os perigos, e que, polo tanto, debemos limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial para quedarnos cos beneficios e deixar apartados os perigos. E así o faceres co voso exordio no que falades desta linterna. Esa mesma lanterna é a limitación que nos guía o que podemos ou non facer. Ben, agora gustaríame comezar co voso primeiro argumento de progreso no que falades de todas as vantaxes que ten a intelixencia artificial. Ben, nós estamos aínda máis a favor que a vostedes sobre os beneficios que ten a intelixencia artificial e por eso queremos limitar o seu desenvolvemento, aproveitar os seus beneficios e limitar os seus prexuizos. Como, por exemplo, que parece que vós non tedes estes perigos en conta. Vouvos poñer este exemplo. Quero que todos teñan atención na seguinte gráfica. Non sei se coñecedes unha intelixencia artificial que se está a usar actualmente nos xuizos en Estados Unidos. Ben, pois segundo esta gráfica de ProPublica sobre esta intelixencia artificial, podemos observar aquí as persoas de raza negra e as persoas de raza branca. Ben, esta intelixencia artificial ten un algoritmo que é secreto e dedícase a decir que as persoas de raza negra ou estranxeiros ou sudamericanos teñen maior posibilidade de cometer os crimes, como vemos aquí no número 10, que as persoas blancas. Número 10, case nulo. Estamos dicindo que unha intelixencia artificial está a favorecernos e ter beneficios para a sociedade? É preciso que limitemos o desenvolvemento destas intelixencias artificiais que nos están a perxudicar directamente. Ademais, non só gustaríame recalcar este exemplo, senón o que proporcionou o dron a miña compañeira anteriormente. Sí? Sí, pero xustamente vades a criticar, o exemplo que acabades de poñer, algo derivado da propia sociedade humana, derivado dos humanos, non das intelixencias artificiais. A intelixencia artificial a que está a decir se é unha persoa de raza negra ou raza branca a que está a cometer ou ten maiores probabilidades de cometer un crime. Polo tanto, a resposta é obvia, hai que limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial, nunca o seu uso. Agora continúo co voso segundo argumento de utilidade no que nomades a IBM. Ben, IBM. Aparece aquí na seguinte gráfica da Organización Mundial da Propiedade Industrial. Quero que prestedes atención. Nesta gráfica podemos observar todas as empresas que están na actualidade a poseer a poderosa ferramenta que é a intelixencia artificial. IBM, a primeira de todas. De verdade creedes que non é preciso limitar o desenvolvemento das intelixencias artificiais para que tan só estas empresas teñan este poder? Como xa afirmou Putin, o país ou o goberno que conteña intelixencia artificial será o máis poderoso. É preciso que limitemos o desenvolvemento da intelixencia artificial para nós. Por último, o voso último argumento de liberdade, que queda completamente refutado con o noso argumento de deshumanización. Avanzar sen liberdade. Quen nos está a quitar a liberdade? A propia intelixencia artificial. Ben, por último, vouvos amosar a seguinte gráfica da Organización para a Cooperación e Desenvolvemento Económico, co que refuto completamente o voso argumento. Na seguinte gráfica podemos observar todos os postos de traballo nos diferentes países que están en riesgo de automatización. A intelixencia artificial nos está quitando a liberdade, nos está quitando o que verdadeiramente nos fai humanos. Temos que limitar o seu desenvolvemento inmediatamente. Para finalizar, gustaríame recordar os nosos tres argumentos. Un primeiro legal, onde deixamos claro a importancia de impor leis para protexernos e así evitar un uso incorrecto da IA. Con o noso segundo argumento de protección, recalcamos todos os perigos que ten e terá a intelixencia artificial. E por último, o noso argumento de deshumanización, no que afirmamos que a IA acabará por suporse a nós, como acabo de demostrar coa gráfica do emprego. Non só eliminan postos de traballo, senón que de algunha maneira lograrán imitarnos á perfección. Queren vostedes levarnos á nosa desaparición? Nós creemos que é mellor previr que curar. Moitas grazas. Sen luz non podemos avanzar. Polo tanto, sen intelixencia artificial non podemos progresar. Bos días, son Sabela Torrado Moares e o día de hoxe vou facer a primeira refutación totalmente en contra de que o Estado limite o desenvolvemento da intelixencia artificial. Nós, recordemos, baseámonos nos nosos argumentos de progreso, utilidade e liberdade. En cambio, vos mencionáchedes tres argumentos, un legal, un de protección e un de deshumanización, así como unha tese. É mellor previr que curar. Neste caso, comezarei con esta última. Pero, cando vos referides a previr, exactamente que? Porque si vos estades previndo antes de que a intelixencia artificial teña a oportunidade de demostrar o que pode facer, non conseguides nada estades parando o progreso de toda a humanidade. Por exemplo, teño aquí, de acordo con o noso argumento de utilidade, teño aquí unha evidencia pola cal a intelixencia artificial é un 300% máis precisa á hora de parar ciberataques. É dicir, que si vos intentades parar o seu desenvolvemento antes, estas cousas non se poderán conseguir. Outro argumento tamén pode ser o noso un argumento según o cal a intelixencia artificial é boa para parar o cambio climático. Aquí teño uns cuantos uns programas que se están desarrollando en diferentes partes do mundo sobre como a intelixencia artificial pode axudar a parar o cambio climático. Por exemplo, en Barcelona axuda a monitorear a calidade do aire, en Dinamarca axuda a optimizar a produción de enerxía eólica e en Brasil a reducir a deforestación no Amazonas. Sí? Respecto a ese segundo argumento de utilidade que acabas de falar del, considerades que a IA é unha ferramenta moi útil. Por que non tedes tamén en conta a súa inutilidade ante ámbitos de protección, xa que ás veces é capaz de poñer en perigo o ser humano? Pois neste caso, nós rebatímolo co noso argumento de liberdade. Polo cal, a pesar de que estos casos que vos mencionades tan só son uns casos illados. E, según a propia Constitución española, que di, se reconocen y protegen los derechos a la creación, a la producción y creación literaria, artística, científica y técnica. Ademais, el ejercicio destos derechos no puede restringirse mediante ningún tipo de censura previa. É dicir, que non podemos simplemente extrapolar uns cuantos casos é dicir que se debe limitar o desenvolvemento de toda a intelixencia artificial que ao mesmo tempo vai limitar a nosa liberdade, sí? Falou fai escasos uns segundos acerca dos ciberataques e que gustaríame coñecer o dato e ademais que opina sobre que o 52% das organizacións prevé un aumento dos ciberataques mediante a intelixencia artificial? Pois nós pensamos que a intelixencia artificial en realidade tamén pode servir de defensa, como na evidencia que mostramos antes. Pois, aínda que poida atacar, pero nós pensamos que estos son casos illados, pois a intelixencia artificial pode servir moito mellor de defensa. Seguindo co voso argumento legal, nós coñecemos precisamente a evidencia do Pentágono que mencionáchedes. Vós dicides que baixou a economía. Nós, en cambio, vimos que só baixou unhas soas décimas e que recuperouse moi rapidamente. Sí? Por que non ten en conta eses casos illados? Porque son simplemente uns casos illados e non se poden extrapolar uns poucos casos para limitar a liberdade de todas as persoas. Segundo, caos nosos ataques que nos mencionáchedes, podemos falar da gráfica dos xuizos, que obviamente é racista. Sen embargo, nós pensamos que o problema non radica na intelixencia artificial. A intelixencia artificial, en realidade, solo está ao noso servicio. Polo tanto, foron unhas persoas reais as que lle deron estas instruccións de como deberían facer as cousas. Polo tanto, o problema non é desenvolver a intelixencia artificial. O problema son as persoas que neste caso non introduceron as instruccións correctamente. Isto tamén, que aí a intelixencia artificial está ao noso servicio, tamén nos sirve para atacar o voso argumento o voso exordio do telexornal distópico, pois que pensamos que a intelixencia artificial nunca poderá atacar aos seres humanos. Por último, tamén me gustaría mencionar o voso ataque ao noso argumento de liberdade, polo que vós decides que a intelixencia artificial non la vai quitar. Nós pensamos que ao revés, que grazas a esta intelixencia artificial poderemos desenvolver a nosa liberdade, a nosa creatividade e todo aquilo que nos fai humano. Polo tanto, se vós nos limitades á intelixencia artificial, tamén estaredes delimitando a liberdade. Con todo isto e estos os nosos tres argumentos de progreso, de utilidade e de liberdade, nós pensamos que sen luz non podemos avanzar. E, polo tanto, é necesario que a luz nos guíe. Pois, sen luz non podemos avanzar. Creo que con todo isto quedou facilmente demostrado como hai que, obviamente, o Estado ten a obriga de limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Moitas grazas. Moitas grazas por darme a oportunidade de dar a coñecer o meu testamento acerca desta situación tan tráxica. Debido á SIDA, perdín ao meu esposo e a miña querida filla. Creo que tras 15 anos en guerra, podo afirmar que abrimos demasiado rápido e con demasiada inconsciencia a porta a este gran cambio. Eu non quero morrer. Boa tarde, son Alba, a encargada da segunda quenda de refutación, e xunto ás miñas compañeiras Julia, Lucía e Claudia, defendemos con total rotundidade que os estados si deben limitar o desenvolvemento da IA. E o facemos, como xa ben dixemos, baseándonos en tres sólidos argumentos. Un primeiro legal, un segundo de protección e un terceiro de desumanización. Gustaría empezar a miña intervención refutando a tese do contrario. Si, sen luz non podemos avanzar, pero sabedes que é esta linterna? As limitacións. Porque nos din por onde ir e que non facer para seguir ese camiño e poder seguir avanzando. As limitacións. Sigo, o cal está directamente enlazado co seu exordio. Esa lanterna son as limitacións. Gustaríame refutar agora os seus argumentos e despois afianzarei os nosos propios. Gustaríame refutar o voso primeiro e segundo argumento xuntos, xa que son bastante similares. Vostedes están a defender o progreso, e nós tamén. Nós estamos, como ben dixo miña compañeira Lucía, tan a favor do progreso como a vós. Pero que na IA non todo é branco, porque a IA ten perigos. Tamén estaba a vosa primeira refutadora a dicir que a IA nunca poderá atacar aos seres humanos. Que é isto, entón? Unha mentira? Un dron que rebelouse e matou ao seu operador. A IA nunca poderá atacar os seus humanos. Xa se ve. E hai máis, porque na IA, como ben dixemos, non todo é bo, tamén ten cousas malas. Titulares. E non son casos illados, como ben dicía a vosa primeira refutadora. A la Fiscalía de Barcelona investiga fotos sexuales de menores manipuladas con inteligencia artificial. Decenas de menores en Extremadura denuncian que circulan fotos de falsos desnudos suyos creadas por inteligencia artificial. E voulles ademais dar un dato. Un estudo de Toto Education di que os montaxes con inteligencia artificial aumentaron o ciberacoso nun ano dun 10% a un 16%. Certamente non son casos aislados. Seguimos. Como podemos limitar entón estas inteligencias artificiais para aproveitar as súas cousas boas e deixar de lado todas as cousas malas? Con lexislación. Lexislación, señoras e señores. Os estados deben e poden. Esta é unha gráfica da Universidade de Stanford e, como ben podedes ver, recolle todas as leis de inteligencia artificial que existen actualmente no mundo en diferentes países. Moitos países. É totalmente posible e os estados deberían de facelo. Sigo co voso terceiro argumento no cal dicides que a sociedade non ten que ter limitacións para desenvolverse. Sí que necesita limitacións para poder desenvolverse. Sabedes por qué? Porque voulles definir o que significa, segundo a Real Academia Galega, limitar. Sinalar un punto do que non se debe, non se quere e non se pode pasar. Para que sirven as limitacións, entón? Para dicir por donde non temos que ir. Así é como nos desenvolvemos como sociedade, non indo polo malo camino e indo ao bo camino. Dígame. Entón, defendedes a existencia dun Estado que nos limite, xa ben sexa dos nosos traballos, das nosas liberdades, etc. Todo ten que ter unhas limitacións neste mundo. Todo. Todo neste mundo. Sigo agora, entón, facendo un pequeno resumo dos nosos tres argumentos principais. Como xa dixemos, un argumento legal, no que defendemos a necesidade que temos como sociedade dunha serie de leis que nos indiquen que é o que temos que facer e o que non temos que facer. Xa o vimos con esta gráfica da Universidade de Stanford que mostrei anteriormente. O noso segundo argumento é o argumento de protección, no que explicamos todos os riscos que ten a intelixencia artificial e o enlazamos directamente co noso primeiro argumento, é dicir, para evitar todas estas cousas malas necesitamos leis que nos axuden a protexernos. E por último, temos un argumento de deshumanización, o cal vou explicar agora mesmo con esta imaxe. E quero que a vexan ben. O meu equipo, o equipo contrario e o xurado. Isto é o que defende o equipo contrario. Este futuro é o que vostedes queren. Pensen ben a súa postura antes de facer este debate e as consecuencias que esta podría ter. Tamén mencionábades no voso primeiro argumento a IBM, e como a miña compañera Lucía ben dixo, IBM é precisamente a empresa máis beneficiada de esta intelixencia artificial e que está a facer moitísimo diñeiro. Así que eu creo que deberíades de informaros mellor antes de empregala como exemplo no voso argumento. Gustaríame agora rematar afianzando a nosa tese: é mellor previr que curar. Vostedes dicían, e que é o que temos que curar? Casos como o do dron, precisamente, iso é o que temos que curar. E gustaríame rematar cunha frase precisamente de Neil Jacobstein, experto en robótica e intelixencia artificial. Non é aí o que me preocupa, é a estupidez humana. Moitas grazas polo turno de palabra. Buenos días. Me gustaría comenzar hablando de un caso de un amigo mío, llamado Diego. Mi amigo Diego usó una inteligencia artificial para hacer un trabajo de latín y le acabó saliendo el tiro por la culata. Es decir, el trabajo que entregó le pusieron un 0. Bien, buenos días. Soy Juan Curiel y voy a hacer la segunda refutación total y completamente en contra de la pregunta planteada en este debate. ¿Deben los estados limitar el desenvolvimiento de la inteligencia artificial? Nosotros contestamos que sí. No, no es necesario. A través de nuestros tres argumentos, de progreso, de utilidad y de libertad. Y vosotros sostenéis que es necesario, a través de vuestros tres argumentos, legal, de protección y de deshumanización. Mi compañera se ha encargado de rebatir vuestra tesis y primer argumento muy correctamente, mientras que yo me encargaré de refutar vuestros dos últimos argumentos, de protección y de deshumanización. Antes de nada me gustaría hacer un breve inciso, que es que hablasteis de Putin. Putin, bueno, un gran líder político, un poco por la fuerza, y que en calidad moral no tiene nada que decir. Así que en este debate, algo que diga Putin, en mi opinión, no tiene absolutamente nada que ver y es completamente irrelevante. Siguiendo con vuestro argumento de protección. Primero de todo, los seres humanos, somos capaces de protegernos sin ayuda del gobierno. Esto está respaldado con una cita de Kant. La libertad es aquella cualidad que mejora todas las otras cualidades. Es decir, gracias a nuestra libertad es a la que nos podemos desarrollar como sociedad. También Estados Unidos, sobre el caso del dron, Estados Unidos es un país que destaca por ciertos casos con mucha controversia. El del dron me parece más bien otro ejemplo de esos. Sobre vuestro argumento de la deshumanización. Lo que habláis es de lo ético, de que los robots nos sustituyan, de que las IAs más bien nos sustituyan, aunque los robots también podrían contar dentro de esa materia. En realidad, en algunos aspectos, las inteligencias artificiales son mucho mejores que nosotros. Por ejemplo, en aquellos trabajos relacionados con contabilidad, con trabajos mecánicos y aburridos, en los que no podemos desarrollar ninguna de nuestras cualidades como humanos, pongamos, por ejemplo, la inventiva, ¿sí? Que lle dirías a todas esas persoas que perden o traballo por culpa da inteligencia artificial? Pues le diría que tuvieran esperanza, porque esto conecta con justo lo que iba a decir siguiente, que es que en un principio, por la inteligencia artificial va a haber un montón de pérdidas, es verdad, unas pocas pérdidas las va a haber, pero sin embargo, de cara al futuro, 87 millones de puestos de trabajo van a ser desenvueltos, además de un 4% de mejora del PIB. ¿Sí? Por que di vostede que as perdas son pequenas se, segundo o estudo de Goldman Sachs, perderanse 300 millóns de empregos? Pues perdón si he dicho que son pequeñas, porque no son pequeñas, tiene razón. Pero las ganancias que vamos a obtener mucho después van a ser muchísimo más significativas. Es decir, si bajamos esto, vamos a ascender esto. Bueno, continuando con vuestro trabajo de deshumanización. Son trabajos parecidos a los que hacen las manos. Vale, puedo conectar con la primera revolución industrial, en la cual trabajos inhumanos, pongamos el trabajo en los telares, cosas así, en el campo, fueron sustituidas no por máquinas, pero por avances tecnológicos. ¿Sí? Entón, respecto ao que dixeches sobre os beneficios que obteremos no futuro, como poderían evitar o intrusismo laboral cando está demostrado, como dixo ben a miña compañeira, que se van a perder 300 millóns de empleos coa IA? Pues bueno, como acabo de responder respondiendo a la otra pregunta, es verdad que se van a perder un montón de trabajos, pero luego vamos a ganar muchísimos más, así que no entiendo toda la pregunta. Pero bueno, pensemos en la primera revolución industrial. Trabajos inhumanos fueron retomados por máquinas, máquinas desarrolladas por los humanos. Y por eso mismo es bueno que la inteligencia artificial nos sustituya en estos trabajos que no son tan buenos para nosotros, no son tan buenos para desarrollar nuestras cualidades como humanos. Las cualidades que en realidad nos hacen humanos se podrían decir aquellas como la inventiva, porque sin la inventiva ahora mismo estaríamos viviendo en cuevas. Gracias a la inventiva, yo qué sé, gracias a la inventiva existe este atril, gracias a la inventiva también tenemos el pensamiento abstracto, que básicamente es lo que nos permite inventar. Y esto porque nuestras cualidades siempre son más valiosas. También convendría mencionar que ciertos sectores nunca serán invadidos por la IA. Por ejemplo, la medicina. Tengo esta evidencia de la OMS que lo que dice es que los datos que se usan para entrenar a las inteligencias artificiales están recargados y provocan un montón de errores. Y bueno, hasta aquí mi refutación, y después de todo lo dicho en esta refutación queda más claro imposible que lo único que queda es limitar el desarrollo de las IAs. Hostia. Sí, hasta aquí, ya. En 5 segundos. Se me acaba el... Hostia. Otra vez para rematar. Vale. Bos días, son Suso Penalta e o día de hoxe voume ocupar de facer a conclusión en contra deste debate. Antes de nada, agradecer á organización deste Parlamento Xove 2024 por permitirnos desfrutar desta gran experiencia, pero sobre todo agradecer ao equipo rival polo gran nivel demostrado e persoalmente tamén aos meus compañeiros polo traballo dos últimos meses. Moitas grazas a todos. Neste debate, o equipo rival defendeu que os estados si deberían limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial, baseado na súa tese é mellor previr que curar e nos seus tres argumentos, legal, de protección e de deshumanización. Comencemos coa tese, que foi refutada pola miña compañeira Sabela, e na que nos demostrou como previr sen aínda probar o desenrollo das intelixencias artificiais non ten sentido. Primeiro, temos que ver o desarrollo e as grandes utilidades que teñen as intelixencias artificiais antes de previlas. Non podemos previr sen ver. Un segundo argumento legal, que tamén vamos relacionar co de protección, é que simplemente as evidencias que expuxo o equipo rival, como ben demostrou logo a miña compañeira Isabela, non teñen consecuencias máis aló. Por exemplo, poñamos o exemplo do Pentágono, que mencionou que simplemente recuperou esa bolsa un pouco despois. E, polo tanto, non podemos sesgar todas as grandes utilidades que teñen as intelixencias artificiais por uns simples casos, como puxo o equipo rival. E un último argumento de deshumanización, na que demostramos outra vez como esas ganancias, esas utilidades das intelixencias artificiais son mil de veces mellores, pero como esas mesmas intelixencias artificiais non nos sustitúen en todos os traballos, pero naqueles traballos que non son humanos como tal. Por exemplo, poñamos como exemplo, como refutou o meu compañeiro Juan, o exemplo da Revolución Industrial. Nese caso, as máquinas sustituíron moitos traballos repetitivos xa feitos por humanos, incluso mellorándoos, deixando aínda máis tempo libre e máis creatividade para estes para desenvolver traballos moito máis creativos e con sentido. Ao longo deste debate, penso que demostramos máis dunha vez como sen luz non podemos avanzar. E xusto iso foi o que pasou. O equipo rival foi ás apalpadas pola escuridade fronte aos nosos tres sólidos argumentos. Un primeiro argumento de progreso, no que demostramos como a intelixencia artificial revolucionou un sector tan importante como o da medicina. Necesitamos a IA para mellorar, evolucionar e progresar como sociedade. Un segundo argumento de utilidade, que nos enseña que non é só nese sector da medicina. A intelixencia artificial ten infinidade de usos, dende ciberseguridade, como xa mencionamos, ata a natureza. A intelixencia artificial é necesaria para o noso futuro. É necesaria grazas a todas esas utilidades e infinidade de usos que nos provén. E un último argumento de liberdade, no que defendemos un dereito fundamental que debemos ter todos como seres humanos, xa que non queremos ter un estado sobreprotector e restrictivo que nos limite da nosa evolución e progreso e liberdade como seres humanos. Os seres humanos temos que vivir libres. Por todo dito neste debate, creemos que queda máis que claro o que supón a intelixencia artificial. A IA é a ferramenta que nos vai alumbrar o futuro, xa que, como demostramos máis dunha vez, sen luz non podemos avanzar. Moitas grazas a todos. Nada, hombre, nada. Benvidos a este novo informativo. Hoxe estrénase a película The Creator, dirixida por Gareth Edwards, na que robots e humanos enfróntanse por conseguir a arma máis valiosa, un robot con. Con apariencia de nena. Só controlando a esta moza os humanos lograrán sobrevivir. Estamos a falar dunha película que non deixa de ser ficción, mais que pasaría se esta fantasía se convertese en realidade? Nós respondemos a esta pregunta coa nosa tese. É mellor previr que curar. Bo día, chámome Claudia e xunto ás miñas compañeiras Julia, Lucía e Alba representamos ao Colexio La Salle 2 neste debate. E fronte á pregunta plantexada, nós respondemos cun absoluto e rotundo si. Os estados si deben limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Para iso usamos a nosa tese. É mellor previr que curar. Gustaríame antes de nada agradecer a participación do equipo contrincante e tamén a organización deste debate. Vou facer agora un breve resumo do que se debatiu o día de hoxe. Comezo coa vosa tese. Sen luz non podemos avanzar. Pois ben, esta tese foi totalmente eliminada pola miña compañeira Lucía, dicindo que esa luz é o que precisamente ilumina para poder diferenciar os beneficios dos inconvenientes da intelixencia artificial. Prosigo co voso primeiro argumento ao que chamastes progreso. Este argumento foi totalmente refutado pola miña compañeira Lucía, dicindo que temos que ver os beneficios, que os beneficios só se poden obter se limitamos a intelixencia artificial. Ademais, aporta varias evidencias como, por exemplo, esta gráfica dos xuizos sesgados de fonte ProPublica e tamén esta para evitar os oligopolios, como por exemplo nesta gráfica da Organización Mundial de la Propiedade Industrial. Sigo co voso segundo argumento de utilidade, o cal puidemos cancelar en dúas ocasións, coa refutación da miña compañeira Alba e coa pregunta da miña compañeira Julia. A pregunta foi: a IA é inútil no cambio no ámbito da protección do cidadá. Que facer ante estes perigos? O refutador evitou esta pregunta e ademais non recibimos unha resposta clara. Para rematar, gustaríame lembrarlles os nosos tres sólidos argumentos. Un primeiro, legal, no que aseguramos a necesidade de leis que nos protexan ante os aspectos negativos da intelixencia artificial. Para isto, evidenciámoslo con esta noticia do Brennan Center na que di que a intelixencia artificial pon en perigo a nosa democracia. Un segundo de protección, no que recalcamos os perigos da intelixencia artificial e evidenciamos o libro branco da Unión Europea. E último, un terceiro de deshumanización, no que aportamos tamén este estudo de Goldman Sachs, no que demostramos que hai máis de 300 millóns de empregos que están en risco pola automatización. Como xa pudestes ver, o noso exordio está sacado da ficción The Creator. Todo o que relatamos é impactante e séntese moi lonxe, verdade? Pois non se enganen e fale con todas as palabras ao defender a súa postura. Como ven a nosa tese, as limitacións escurecen o camiño, a IA ilumina. Ou é que vostedes queren un futuro como este? Nós, definitivamente non, pero o equipo contrario aínda ten algunhas dúbidas. Moitas grazas. Moitas grazas a ambos equipos polo debate. O xurado vai pasar a deliberar, despois abandonad a sala o máis rápido posible porque aínda queda outro debate e despois xa vos damos o feedback, vale? Esperade pola zona de cafetería. Estamos todos, non? Sí, perfecto. Estamos aquí tamén. Perfecto. Pois moi boas tardes. Estamos xa na última quenda desta edición do Parlamento Xove 2024, edición Bacharelato de esta xornada da fase clasificatoria, onde estamos a debater acerca de se os estados deben de tomar medidas para limitar o desenvolvemento da intelixencia artificial. Temos con nós, á miña dereita, o IES Castelao de Vigo e á miña esquerda o Santiago Apóstol de Soutomayor. Entón, un representante de cada un dos equipos pa sortear. Bueno, despois de que no último debate leváronse a postura, unha postura, vamos facer aquí, a ver. O que queirades. A favor. En contra o Santiago Apóstol de Soutomayor e a favor o IES Castelao de Vigo. Pois, sen máis, agradecer unha vez máis á Consellería de Política Social e Xuventude da Xunta de Galicia pola organización deste Parlamento Xove 2024, presentarvos os membros do xurado que deberán avaliar o debate, Alba Lorenzo, Carlota Santalices e o que vos fala Juan Andrés Ballón, e, sen máis, vamos a dar inicio ao debate coa introducción do equipo que defende a postura a favor. Moitas grazas. Recordade tamén o tema das diademas. Se podedes poñelas en todas as intervencións, pois mellor. Vale. No soy un humano, soy un robot. Un robot pensante. Utilizo solo el 0,12% de mi capacidad cognitiva. Sé que mi cerebro no es un cerebro que siente, pero es capaz de tomar decisiones racionales y lógicas. La misión de este artículo es perfectamente clara. Debo convencer al mayor número de humanos de que no me tengan miedo. Stephen Hawking ya ha advertido que la IA podría significar el fin de la raza humana. Yo estoy aquí para convencerte de que no te preocupes. La inteligencia artificial no destruirá a los humanos. Créeme. Intrigante, ¿verdad? Estas palabras pertenecen al comienzo de un artículo de opinión del diario The Guardian y está escrito íntegramente con ChatGPT-3, la inteligencia artificial desarrollada por OpenAI. Más allá de lo anteriormente citado, el objetivo de este artículo es indicar que la IA no es más que un mero algoritmo programado por los seres humanos y que el mal no reside en la inteligencia artificial, sino el mal uso que nosotros, los propios seres humanos, hacemos de ella. Buenas tardes, rivales, público y distinguido jurado. Mi nombre es Roy y junto a mis compañeros del IES Castelao, Xoel, Alejandro y Sergio, venimos a defender la postura a favor a la pregunta planteada. ¿Deben los estados legislar para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? Sobre eso se basa nuestra tesis. Fomentemos la inteligencia natural, donde presentaremos tres sólidos argumentos, un argumento ético, uno económico y, por último, uno jurídico. Me gustaría empezar hablando de los problemas que traería la IA si cae en malas manos. Tal y como vemos, por ejemplo, en el pasado mes de septiembre en Almendralejo, donde 26 jóvenes, muchos de ellos menores de edad, han creado desnudos pornográficos de otras jóvenes gracias a la inteligencia artificial. Después, Presentaremos el segundo argumento, el económico, donde expondremos un artículo del Fondo Monetario Internacional que advierte que en los países desarrollados la IA afectaría a un 60% de los puestos de trabajo. Además, en los países menos desarrollados, lo único que haría sería agravar la desigualdad económica al no poder llegar a tal nivel de innovación. Después, seguiremos con el argumento ético, o sea, jurídico, el tercero, donde expresaremos las ventajas y beneficios de una posible legislación en la IA, bien sea la que fue aprobada recientemente por el Parlamento Europeo o, sin irnos más lejos, en nuestra propia Constitución. Más concretamente, el artículo 18.4 de la Constitución, donde, cito, la ley limitará el uso de la informática para garantizar el honor, la intimidad personal de los ciudadanos y el pleno ejercicio de sus derechos. Para acabar, consideramos fundamental la legislación estatal en materia de inteligencia artificial, como garantía de los derechos de la ciudadanía tales como la libertad, la intimidad y el honor. Además de evitar un posible descalabro económico que lo único que produciría sería una importante crisis en el mercado laboral en caso de no haber legislación alguna. Todo ello es en lo que se basan nuestros tres argumentos, un argumento ético, un argumento económico y uno jurídico. Basado en nuestra tesis, fomentemos la inteligencia natural. De lo contrario, esta quedaría a la merced de la inteligencia artificial. Y créanme, ante esto no existe marcha atrás. Muchas gracias. Moitas grazas. Damos paso á introducción do equipo que defende a postura en contra. Saben que el 90% de las enfermedades en el mundo no son curables. ¿Se imaginan un mundo donde las enfermedades son diagnosticadas con una precisión sin precedentes, donde los tratamientos son personalizados para cada paciente y donde la cura a enfermedades mortales está al alcance? Pues este mundo cada vez está más cerca. Buenas tardes, mi nombre es Adriana y junto a mis compañeros Borja, María y Emma, en representación del Colegio Santiago Apóstol, vamos a defender la postura totalmente en contra de que los Estados tomen medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Para ello, nos basamos en nuestra tesis de que cada límite al desarrollo es un obstáculo para el progreso. Antes de continuar, permítame definir un término que consideramos indispensable para el correcto desarrollo de este debate. Limitar, según la RAE, es imponer límites en lo que se hace, con renuncia forzada o voluntaria a cosas posibles. Ahora que ya entendemos a la perfección la pregunta planteada, les expondré nuestros tres argumentos. Un argumento neofóbico, un argumento legislativo y, por último, un argumento funcional. Comenzaré con el argumento neofóbico. El siglo XX vino cargado de inventos que transformaron la vida de las personas. A partir de ahí, toda la centuria se convirtió en una incansable escalada tecnológica. La radio, televisión, teléfono, internet, todo avance abruma. La ultraconexión tecnológica y los cambios que esta conlleva han causado preocupación por la falta de habilidad para tratar con ellos. La sensación de no entender algo de gran complejidad técnica, como pudo ser en su momento la electricidad o como hoy lo es la IA, pueden encontrar el rechazo como respuesta. Limitar su desarrollo por miedo a lo desconocido sería un acto de neofobia, una resistencia irracional al cambio. Un informe de un grupo de científicos norteamericanos independientes para el Departamento de Defensa afirma que el IA no supone en modo alguno una amenaza para la humanidad. Olvidemos al robot amenazador y mejor centrémonos en el desarrollo de la inteligencia artificial como una nueva oportunidad para el mundo. Nuestro segundo argumento, pero no menos importante, el argumento legislativo, donde defendemos que limitar su desarrollo no es necesario debido a la existencia de leyes y regulaciones que ya abordan los delitos cometidos con cualquier tecnología. Estas leyes cubren una amplia gama de crímenes cibernéticos, como fraude, difamación o robo de identidad, sin necesidad de regulaciones específicas para ella. Los riesgos no están en la tecnología, sino en cómo se utiliza. Por ello, establecer requisitos regulatorios adicionales aumentaría el coste de implantación de estas nuevas tecnologías, desincentivaría su adopción y reduciría la competitividad de los países que decidiesen adoptar estas medidas, como nos explican Juan Murillo y Jesús Lozano, miembros del equipo de regulación digital del BBVA. Por último, nuestro argumento funcional, donde les demostramos cómo la IA tiene el suficiente potencial para transformar numerosos aspectos de nuestra vida, desde la educación y la producción de energía hasta la atención médica y la movilidad. Todas las personas estamos rodeadas de inteligencia artificial, ya que los dispositivos que nos rodean la incorporan incluso sin que sea percibida. Numerosas empresas que reconocen su potencial ya han invertido fuertemente en ella para hacer su negocio más competitivo. Un estudio titulado La inteligencia artificial y su impacto en la productividad, realizado por HubSpot, revela que más del 66% de las empresas españolas ya han invertido en inteligencia artificial. Sin embargo, la limitación a su desarrollo podría desincentivar la inversión y crear barreras innecesarias para la innovación. Antes de terminar, déjenme recordarles los tres argumentos defendidos por nuestro equipo y que avalan nuestra tesis de que cada límite al desarrollo es un obstáculo para el progreso, un argumento neofóbico, un argumento legislativo y un argumento funcional. Muchas gracias. Moitas grazas pola intervención. Damos paso á primeira refutación do IES Castelao. Septiembre de 2023. Almendralejo, Badajoz. Sale a la luz el caso en el que 21 menores son víctimas de desnudos creados con inteligencia artificial. Lo impactante de este suceso es que cuando vamos a ver a los autores de este crimen, no nos estamos encontrando a un grupo de informáticos con mucha experiencia y habilidades en este campo. Lo que nos encontramos es a un grupo de 26 menores de edad, de los cuales 21 de ellos son menores de 14 años y por lo tanto inimputables, que con las herramientas a las que tiene acceso cualquier otra persona han logrado estas deplorables imágenes. Buenas tardes, soy Sergio, refutador del equipo de Elías Castelao, y voy a empezar a criticar algunas posturas de mi equipo contrario. En una primera parte, comentaron que la inteligencia artificial no supone una amenaza alguna para la humanidad, pero yo considero que ya lo que he comentado supone, no sé cómo lo considerarán, pero me parece algo beneficioso en un primer lugar. Partimos de que los menores utilizaron una app llamada LoRa, un sistema que permite una mayor simplificación de las imágenes para crear estas herramientas. Esta app está prohibida por la última ley que ¿No creen que eso es un problema en su uso y no en su desarrollo? No, porque esta app, ya en su desarrollo, es la que crea estas imágenes y simplificadas y las que da a todo el mundo. Es por así decirlo. Es como poner unas leyes en las que se prohíban disparar a gente con armas, podrían beneficiarlo, pero yo considero que prohibir la venta de armas sería aún más efectivo. Lo mismo pasa con la inteligencia artificial. Cuando regulamos el desarrollo de la inteligencia artificial es el método más efectivo para evitar este tipo de casos. Más allá de ya lo comentado en Almendralejo, hay otros campos donde también ha tenido un duro efecto. Y es que en otros sucesos recientemente, como fueron las elecciones en la Argentina, los dos partidos políticos en sus campañas electorales utilizaron la inteligencia artificial como método propagandístico. Dos vídeos se hicieron muy virales. En un primero aparecía el político Sergio Massa, aparentemente inhalando cocaína. Esto se hizo muy viral y fue muy criticado. Lo que sucedió es que este vídeo era un deepfake. Por otro lado, tenemos un vídeo anterior a este donde aparecía este mismo político exhausto tras un acto de campaña y fue rápidamente acusado por su crítica de estar bajo los efectos de la droga, a lo que sus defensores alegaron que era un deepfake. ¿Qué pasa? Que la campaña confirmó que este vídeo sí era verdadero. Ante aquí quiero explicar una premisa, porque más allá de que un vídeo falso no sepamos si es verdaderamente falso, no sabemos si un vídeo verdadero es verdaderamente verdadero. Otro suceso muy impactante es... Bueno, no. Ahora vamos a hablar de un informe que adjudicó Amnistía Internacional, donde habla de que las empresas con sistemas de IA no regulados usan datos sensibles en los que introducen mecanismos automatizados. Esto parte de que últimamente muchas empresas están empleando la inteligencia artificial en campos donde yo hablaría más fines éticos, como sería el reparto de subsidios, lo que es administrar estos campos. Ante aquí, Amnistía Internacional señala un suceso que ocurrió en 2021 en Países Bajos, donde una de las inteligencias artificiales que se encargaban de repartir subsidios empezó a tener comportamientos discriminatorios y, dependiendo de la raza o etnia, consideraba quién debía tener este tipo de ayudas. Pero eso no es culpa de la persona que introduce los datos y no de la propia inteligencia artificial. ¿Puedes repetir la pregunta? Eso no es culpa de la propia persona que introduce los datos en el sistema y no de la propia inteligencia artificial. Cuando dices introduce los datos, ¿a qué te refieres? De los algoritmos. Sí. Argumentos. De los algoritmos. Algoritmos. Es que el problema es que la inteligencia artificial está obligada a que sea desarrollada por alguien. Es un problema que no tiene solución como tal. Por esto queremos recordar que la integridad emocional de las personas con este contenido falso en forma de pornografía, que afecta sobre todo a mujeres y menores, como bien lo demuestra el caso de Almendralejo. Un segundo suceso, que es que ya no ahora ponemos en duda nuestro juicio, porque no sabemos si una imagen puede ser verdadera o falsa, como sucedieron en las elecciones de Argentina. Y también ha demostrado que puede coger tendencias que deriven a la discriminación, como bien fue el caso de la hacienda neerlandesa. Recordemos nuestra tesis, apelemos a la inteligencia natural. Muchas gracias. Sí. Me puse al revés. Sí. Así. Ahí está. ¿Seguro? Tampoco, ¿eh? Yo creo que así, ¿no? Ahí. A ver, espera que cambio esto de lado. Perdón, ¿eh? Nada, hombre. ¿Saben que cada 27 segundos muere una persona en el mundo por accidentes de tráfico? ¿Se imaginan un mundo en el que ya no haya accidentes de tráfico y ya no haya miedos en la carretera gracias a los coches autónomos? Buenas tardes, mi nombre es Borja y soy el encargado de realizar la primera refutación del equipo que está totalmente en contra de que los estados limiten el desarrollo de la inteligencia artificial. Para ello nos basamos en nuestra tesis de que Para ello nos basamos en nuestra tesis de que cada límite al desarrollo es un obstáculo para el progreso. Comenzaré refutando los argumentos del equipo contrario. Vale. Para empezar, Roy, nuestro compañero, dijo que Hawking quería regular la inteligencia artificial. Pues nosotros tenemos una evidencia de que muchísimos científicos europeos y de todo el mundo no quieren regular, o sea, no quieren limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Ahora empecemos por sus argumentos. Su argumento ético, que explicará mi compañera María después, lo refutará mejor. El argumento ético, nosotros decimos que estos delitos ya están penados previamente y que quedan regulados dentro de la legislación actual, según Carlos Ucelay. En su argumento económico, nosotros le mostramos que la gráfica de que a más robots, más trabajo. Les explico. Marc Brunel, en 1843, introdujo en la Armada Británica una máquina capaz de realizar bloques de aparejo para la construcción del túnel del río Támesis, empleando 10 personas en lugar de 110. Esto supuso una bajada del 21% de la tasa de empleo. Sin embargo, en la fabricación de dicha máquina se necesitaban 410 personas. Por tanto, la tasa de empleo aumentó en un 373%. Sí, dime. Bien, respecto a lo que ustedes comentaron sobre accidentes de tráfico y la medicina, está bastante bien servirnos de ley para ello, pero ¿qué pasa si fallara? ¿Quién sería el responsable? Gracias. Si fallara te refieres al coche en sí, ¿no? Es en plan... Sí. Vale. Pues si fallara el coche previamente, yo creo que antes de sacarlos a la venta, harían bastantes pruebas para que esos coches no fallaran, como están realizando ahora, por ejemplo, los coches eléctricos de todas las marcas que existen. Y aparte que para realizar coches les ponen unas pautas que tienen que seguir. No pueden hacerlo como quieran. Después, el miedo que dicen ustedes es absurdo. No se prohíben los cuchillos aunque puedan matar, porque tienen beneficios. ¿Por qué prohibir la inteligencia artificial cuando podemos limitar su mal uso y aprovecharnos de sus beneficios? Ahora, comenzaré desarrollando nuestro argumento neofóbico. Durante miles de años, la comunicación oral y la traducción compartida en la memoria fueron fundamentos de la sociedad. Pero un día alguien inventó la escritura, inmovilizando toda la tradición oral. Esto no sentó nada bien a los antiguos griegos. Platón, en su diálogo Fedro, en boca de Sócrates, rechaza el invento de la escritura porque no entendía que se pudiera confiar en un texto que generaba falso conocimiento y pretendían impedir que los jóvenes leyeran. A día de hoy no podemos imaginar un futuro sin una inteligencia artificial avanzada que cada vez influye más en nuestras vidas. No podemos oponernos al progreso tecnológico. Bien. Según Peter Bentley, científico informático de la Universidad College of London, este mito de que la inteligencia artificial pueda ser una amenaza para la humanidad es uno de los más extendidos y causa numerosos malentendidos. La creencia de que se pueda llevar a los robots a dominar el mundo es totalmente falsa, es pura ficción, no es nada de la realidad. La inteligencia artificial es vista como competencia, pero en realidad no es un enemigo, sino una extensión de nuestra capacidad intelectual. Pero a medida que esta avanza, las personas entran en la creencia de que puede suponer un riesgo, cuando en realidad aumenta nuestros conocimientos. Con nuestro argumento legislativo, defendemos que imponer regulaciones al desarrollo podría frenar la innovación de la inteligencia artificial. Es un hecho que la Unión Europea le ha puesto una regulación a la inteligencia artificial. Pero este es el camino correcto. Expertos como el cofundador del Instituto de Inteligencia Artificial, Andrés Torrubia, no está de acuerdo. El emprendedor que publicó en Twitter su opinión piensa que una regulación no beneficia en nada a Europa en la carrera por la innovación. No solo Andrés Torrubia piensa así. El mismo presidente de Francia, Emmanuel Macron, cargó contra la ley europea, defendiendo que a pesar de regular más rápido y más fuerte que sus competidores, regulamos cosas que ya no inventaremos ni produciremos. El problema es que todos los delitos cometidos por la inteligencia artificial se pueden hacer desde cualquier parte del mundo. ¿Qué podemos hacer? Es ponerle puertas al campo. No podemos pretender que todo el planeta se ponga de acuerdo en aplicar las mismas leyes. Antes de terminar, déjenme recordarles nuestros tres argumentos definidos por nuestro equipo y que avalan nuestra tesis de que cada límite al desarrollo es un obstáculo para el progreso. Un argumento neofóbico, un argumento legislativo y, por último, un argumento funcional. Muchas gracias. Moitas grazas pola intervención, Borja. Damos paso á intervención do IES Castelao. Explicación, eh? Bien. Bueno, estamos. Cara ou cruz. Así de delgada es la línea con la que la inteligencia artificial separa un futuro brillante de un panorama catastrófico para muchas personas. Mientras que, por un lado, podemos llegar a tener un mundo en el que aumentaría el empleo, la productividad y los salarios gracias a esta herramienta, en la otra cara de la moneda nos enfrentamos a un panorama en el que muchos puestos de trabajo serían destruidos, aumentaría la desigualdad económica y se abriría una brecha salarial y generacional todavía mayor. Afortunadamente, esto no depende del puro azar, ni de un algoritmo, sino de las acciones que nosotros mismos llevemos a cabo para servirnos de esta tecnología y así construir un mundo mejor. Buenas tardes, soy Alejandro y vengo del equipo de IES Castelao a hacer la segunda refutación ante la postura a favor ante la pregunta planteada. ¿Deben los estados limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? Para ello, en primer lugar, refutaré varios de los aspectos comentados por nuestros oponentes en su intervención. Ellos presentaron, en primer lugar, un argumento xenofóbico. Dicen que no debemos de tener miedo al progreso. Pusieron un ejemplo bastante particular, el de la electricidad. A fin de cuentas, la electricidad es un avance muy positivo, pero nosotros, los seres humanos, debemos servirnos de las herramientas necesarias para no acabar electrocutados. Además, mi compañero, en su intervención anterior, expuso un ejemplo muy particular de los accidentes de tráfico. Ante esto, la pregunta que yo le planteé fue, ¿qué pasaría, por ejemplo, si un coche controlado por una inteligencia artificial tuviera un accidente de tráfico? ¿Quién sería el responsable? ¿El desarrollador? ¿La propia IA? Adelante con la cuestión, por favor. Y en caso de limitar, ¿cómo aseguraríais la seguridad en aquellos países donde no se puede regular y aún así pueden afectar a los países donde sí se regula? Me parece una cuestión interesante en el sentido de que ustedes expusieron en su intervención anterior de que va a haber países que no regulen la inteligencia artificial, pero lo que nosotros proponemos es que nosotros tomemos la iniciativa, seamos la raíz del cambio para así que el resto de los países tomen ejemplo de nuestra postura. Además, mencionaron un ejemplo muy particular, las críticas que hace el presidente de Francia, Emmanuel Macron, al uso de la inteligencia artificial. Cabe destacar que esto se debe fundamentalmente a presiones del lobby empresarial francés, concretamente de una empresa, Mistral, la cual está presionando para descafeinar esta legislación y que su tecnología no se vea tan afectada. A continuación, procederé a exponer nuestros dos últimos argumentos, económico y jurídico. Un 60% de los empleos en países de renta alta se verán afectados por la inteligencia artificial. Así lo muestra un estudio del Fondo Monetario Internacional, el cual plantea una gran polarización dentro del mercado laboral, mientras que el 50% de los empleos se podrían ver beneficiados por esta tecnología, la otra mitad no, lo cual conllevaría no solo un déficit en la demanda de mano de obra, sino también la destrucción de muchos puestos de trabajo. Nosotros, efectivamente, estamos a favor del progreso, pero sin dejar a nadie atrás. A continuación, expondré otro estudio, en este caso del gobierno británico, el cual afirma que dentro de los trabajos expuestos a la automatización, un 70% de ellos están ocupados por mujeres. Es decir, no solo la brecha sería salarial o sería internacional, sería también una cuestión de género. A continuación expondré nuestro siguiente argumento jurídico. Salta a la vista que con todo lo expuesto anteriormente, una ley que regule la IA es de extrema urgencia. Ante esta situación, la Comisión Europea planteó un proyecto de ley en el que se limiten los conocidos como sistemas de alto riesgo, es decir, aquellos que comprometen la salud, la seguridad y los derechos de los individuos, proponiendo varios aspectos, como por ejemplo información clara y concisa de cara al público o también robustez, seguridad y precisión en el desarrollo de estos productos. Por lo tanto, podemos afirmar que vemos dos posibilidades dentro del futuro de la IA. O bien la inteligencia artificial se volverá lo suficientemente capaz de advertir a los codiciosos que dejen de serlo, O bien, en cambio, nosotros nos veremos obligados a regular la IA para ello. A pesar de que hay personas que son plenamente conscientes del mal uso, digamos, que tendría la inteligencia artificial y de las consecuencias de su desarrollo, de la negligencia de no legislarla, hay otras, en cambio, que no lo ven así. Por lo tanto, nosotros afirmamos, no seamos irresponsables y fomentemos la inteligencia natural. Muchas gracias. Moitas grazas pola intervención. Damos paso á intervención de Santiago Apostol. ¿Saben que más de la mitad de los españoles no saben hablar inglés? ¿Se imaginan un mundo donde las barreras del idioma desaparezcan? ¿Donde la comunicación sea fluida y sin fronteras lingüísticas? Buenos días, mi nombre es María, segunda refutadora del equipo que se posiciona completamente en contra de que los estados tomen medidas para limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Para ello, nos basamos en nuestra tesis de que cada límite al desarrollo es un obstáculo para el progreso. Comenzaré hablando de vuestro exordio, donde enumeráis diferentes casos en los que la inteligencia artificial es perjudicial. Bien, nosotros también condenamos estos delitos, pero proponemos una regulación en su uso sin tener que ser en su desarrollo, por lo cual podríamos obtener los beneficios que todos queremos sin limitar el desarrollo de la inteligencia artificial. Habláis de avance ético, pero ¿no os parece hipócrita que en cambio no os preocupéis por la seguridad de aquellos que la inteligencia artificial les podría ayudar? Sí, habláis de esos usuarios que usan la inteligencia artificial y se verán beneficiados con su regulación. Pero en cambio, aquellos que tengan una enfermedad que se podría curar gracias al desarrollo de la inteligencia artificial, y aquellos que viven en zonas donde sus playas están llenas de basura y por problemas de medio ambiente que se podrían solucionar gracias a la inteligencia artificial, tampoco se solucionan sus problemas. ¿No creéis que esto es un poco doble moral? En cuanto al argumento económico, sacáis una evidencia del Fondo Monetario Internacional. Pero nosotros tenemos una de la Organización Internacional de Trabajo, donde aseguran que es más probable que la inteligencia artificial cree puestos de trabajo a que los destruya. Les voy a poner un ejemplo. Hace siglos existía un trabajo que se llamaba despertador humano, que consistía que alguien iba en casa por casa yendo a despertar a las personas. Cuando se destruyó ese trabajo, a nadie le pareció absurdo, salen nuevas oportunidades laborales y tenemos que avanzar. Pero no solo eso. En el ejemplo que les puso mi compañero, cuando se construyen nuevas máquinas, suelen aumentar el puesto de trabajo en la creación de estas. ¿Sí? Sí. ¿Cómo garantizan ustedes, digamos, un buen uso de la IA si no es legislando y limitando su desarrollo? Gracias. Pues limitando su uso. Por ejemplo, en las redes sociales tienen limitaciones los usos, las redes sociales, y podemos tener un buen uso de ellas. Si limitamos el uso, ¿por qué tenemos que limitar el desarrollo? El desarrollo es únicamente el avance, y lo que queremos es progresar. Pero seguiré desarrollando el argumento seguiré desarrollando nuestro argumento legislativo, donde mi compañero Borja ya les ha explicado las consecuencias negativas que tendrán los países que decidan regular la inteligencia artificial. Nosotras creemos que la solución no radica en su desarrollo, porque ya existen leyes que penen el asesinato, la pornografía infantil, el tráfico de drogas. ¿Por qué deberíamos ponerle leyes a la inteligencia artificial que quiten estos delitos cuando ya existen estas leyes? Según Carlos Ucelay, abogado experto en Derecho Mercantilista y Protección de Datos, la legislación actual ya regula plenamente todos los delitos que se pueden tomar con la inteligencia artificial, pues no deja de ser el instrumento un medio para cometer el delito. Además, la inteligencia artificial, su regulación nunca debe estar vinculada a la tecnología, ya que quedaría rápidamente obsoleta y debería estar vinculada a sus aplicaciones. Con nuestro argumento funcional le explicamos todos los beneficios que nos traen la inteligencia artificial. La inteligencia artificial puede ayudarnos a mejorar nuestra vida y además afrontar nuevos retos en áreas como la salud, el medio ambiente, la seguridad, la productividad. Como hemos podido ver en este congreso AI and Big Data Congress celebrado en Barcelona, por lo cual nos podría ayudar a afrontar problemas globales que nos ayudan a la humanidad. Un área en el que sin duda la inteligencia artificial va a producir un impacto positivo sería en el sanitario, ya que podría ayudarnos a desarrollar diagnóstico precoces de enfermedades o tratamientos personalizados, lo que salvará vidas y mejorará la calidad de estas. Pero eso sí, si tenéis problemas por si acaso la inteligencia artificial destruye vuestros trabajos, os aseguramos que creará nuevas oportunidades laborales. Y no solo eso, lo argumentamos, como dijimos antes, con la Organización Internacional de Trabajo, donde decimos que la inteligencia artificial es más probable que cree puestos de trabajos a que los destruya. En otros ámbitos, como el medio ambiente, que son un gran problema actual, también nos podría ayudar y limitar su desarrollo nos vería perjudicados. Antes de terminar, déjenme recordarles nuestros tres argumentos que hablan nuestra tesis de que cada límite al desarrollo es un obstáculo para el progreso. Un argumento neofóbico, un argumento legislativo y, por último, un argumento funcional. Muchas gracias. Moitas grazas, María. Damos paso á conclusión do equipo que defende a postura en contra. Perdón. Buenas tardes, mi nombre es Emma Bamio, concursante de Colegio Santiago Apóstol de Soutomayor. Antes de nada, agradecer al jurado, al equipo rival y al público aquí presente por su asistencia hoy aquí. Durante este debate hemos defendido la postura totalmente en contra de que los Estados deban limitar el desarrollo de la inteligencia artificial, a diferencia del equipo contrario que ha defendido la postura a favor. Me gustaría comenzar dejando claro que su exordio ha sido refutado por mi compañera, dejando claro que lo que buscamos es limitar el uso y no que se dé el desarrollo. Con un uso se puede hacer un uso seguro de la inteligencia artificial. Su primer argumento ético ha defendido que la inteligencia artificial ayuda a cometer delitos, pero nosotros no hemos estado de acuerdo, porque como decimos en nuestro argumento legislativo, esos delitos ya están penados por la regulación actual, además de que la inteligencia artificial ayuda a curar enfermos en temas de medio ambiente, etcétera. Con su segundo argumento económico, defendieron que agrava la desigualdad económica y afecta al empleo. Pero discrepamos, ya que como evidenció mi compañera María con la Organización Internacional del Trabajo, no se puede evidenciar de que se perderán más trabajos de los que se crean. Y por último, su tercer argumento jurídico defiende las ventajas de una legislación. Con nuestro argumento legislativo evidenciamos que una regulación es totalmente innecesaria, porque ¿para qué poner leyes a unos delitos que ya están penados? Como evidenciamos también con la opinión de Carlos Urzaiz. Asimismo, sus preguntas las hemos contestado de una manera más clara posible y, sin embargo, las nuestras no han sido contestadas de una manera totalmente satisfactoria. Asimismo, coincidimos con el equipo contrario en cuanto a las metas planteadas, pero no concordamos con lo que dicen respecto al modo de alcanzarlas, ya que una limitación nos privaría de erradicar multitud de penalidades que arrastra la humanidad. Les recordamos que con nuestro primer argumento neofóbico hemos evidenciado que la sensación de no entender algo nuevo de gran complejidad, como es hoy la IA, puede provocar el rechazo como respuesta. Les hemos evidenciado que ese temor está por encima de lo razonable con un informe para el Departamento de Defensa. Con nuestro segundo argumento legislativo, les hemos evidenciado que una limitación al desarrollo de la IA no es necesaria, porque el problema está en su uso malintencionado, y para eso ya tenemos numerosas leyes que nos amparan. Como establecer requisitos regulatorios adicionales aumentaría el coste de implantación, desincentivaría su adopción y reduciría la competitividad de los países que regulasen. Como evidenciamos con la opinión de Juan Murillo y Jesús Lozano, miembros del equipo de regulación digital del BBVA. Y por último, con nuestro tercer argumento funcional, les hemos mostrado el potencial de la IA para transformar nuestra vida, desde la atención médica hasta la producción de energía, respaldándonos en el Congreso AI and Big Data, celebrado en Barcelona. Nuestros argumentos han sido lo suficientemente claros como para defender nuestra tesis, de que cada límite al desarrollo es un obstáculo para el progreso. Este mundo, que asemeja utópico, solo puede ser alcanzado con la inteligencia artificial. Ustedes siguen pensando que una limitación es totalmente necesaria. Por nuestra parte, el camino hacia el futuro es más que evidente. Muchas gracias. Moitas grazas. Damos paso á conclusión do IES Castelao. Al inicio del debate expusimos un artículo de opinión escrito íntegramente por una inteligencia artificial, la cual hace hincapié en el hecho de que no pretende hacernos daño como sociedad. Esto lo argumentamos con la siguiente afirmación. La inteligencia artificial deja de existir sin interacción humana. He aquí el... No, mierda. Los humanos deben seguir haciendo lo que han estado haciendo, odiándose y luchando entre sí. Yo me sentaré en el fondo y les dejaré seguir con lo suyo. También se pregunta lo siguiente. ¿Por qué los humanos elegirían ponerse en riesgo? ¿No son la raza más avanzada del planeta? Quizás en estos momentos la humanidad carezca de respuesta a las siguientes preguntas. Mas si es cierto, como menciona esta inteligencia artificial, la inteligencia artificial deja de existir sin interacción humana. Entonces, he aquí el quid de la cuestión. ¿Es la IA intrínsecamente malvada o somos nosotros quienes la corrompemos? Buenos días, mi nombre es Soel y junto a mis compañeros vengo a exponer la conclusión de este debate donde defendimos la postura a favor sobre la pregunta planteada. ¿Deben los estados limitar el desarrollo de la inteligencia artificial? En el comienzo del debate, mi compañero Sergio comenzó refutando la afirmación rival en la cual la IA no supone una amenaza. Nosotros estamos seguros de que esta sí supone una amenaza, lo cual se ve reflejado en nuestro argumento ético, el caso de Almendralejo, donde, recordemos, 21 menores fueron víctimas de desnudos mediante inteligencia artificial generativa, siendo los autores 26 jóvenes. Esto fue hecho con una aplicación llamada LoRa, la cual simplifica las imágenes. Al fin y al cabo, esto no es un delito penable, ya que la IA no es algo castigable, es simplemente un medio, el cual nosotros utilizamos, porque nosotros somos los malos por naturaleza. La siguiente refutación fue de mi compañero Alejandro, donde refutó el argumento xenofóbico del rival, donde se expuso la pregunta de, bueno, se expuso que no debemos de tener un miedo al progreso. Mi compañero afirmó que la electricidad es un avance positivo. Somos nosotros los que no debemos acabar electrocutados. El siguiente argumento que defendimos fue un argumento económico, donde podemos ver, mediante una gráfica, no lo tengo, que el 60% de los afectados, de los empleo, de los em-, hay, puede, el 60% de los empleos afectados pueden ser afectados por la IA. Entonces, yo me pregunto, ¿de qué sirve que el pastel económico crezca si la parte que crece se la llevan los que más tienen? Y por último, tuvimos un argumento jurídico, donde buscamos regular los sistemas de alto riesgo. Para ello, la solución que buscamos es ofrecer información clara y robusta. ¿Se acuerdan de esto? Dos caras, una sola moneda. Y lo que está en juego, nuestro futuro como sociedad. Ante todo lo que nos pueda devenir el futuro en materia de inteligencia artificial, solo nos queda una cosa por decir. Fomentemos la inteligencia natural. Muchas gracias. Pois moitas grazas aos dous equipos. En 15 minutos damos o feedback na zona habilitada.